Bueno, moi bons días a todos. Vamos dar comenzo a este pleno facendo a seguinte reflexión. Como vedes, é un pleno moi extenso e non queremos facelo aínda máis extenso. Por lo tanto, vou facer cumplir o reglamento a todos, tanto os que sodes oposición como os que son goberno, sin un solo minuto ni un solo segundo. Cando falte un minuto para acabar a intervención, avisareinos e cando termine quitarei esa palabra. Por lo tanto, dá tempo de sobra de explicar cada un o que quera nos tempos do que estemos o regulamento. O regulamento di claramente, recórdoyo, o propoñente terá 8 minutos, despois os distintos portavoces que exerzan en cada grupo 5 minutos, a segunda intervención o propoñente terá 5 minutos, as intervencións serán de 3 minutos e a presidencia poderá, se así o desexa, facer uso de 3 minutos para pechar o debate. Iso é o que di o noso regulamento. Por lo tanto, 8 minutos eu creo que chegan para o propoñente de cada cousa, 8 minutos chegan, 5 minutos despois portavoces, 5 minutos propoñente e 3 minutos portavoces. A ver se damos feito un pleno que non se faga moi maratoniano. Dicemos o secretario, con bo criterio, que se ás dúas non terminou o pleno, que, lóxicamente, que hai que facer un parón. Eu estou de acordo, pareceme razonable. Entón, o que vamos facer é, cando cheguen as dúas, se falta unha cousa ou dúas, continuamos, e se falta bastante, pois paramos. Paramos media hora, para ir media hora ou 3/4 de hora, para tomar un bocado se queredes e para dar despexarse un pouco. E se ás dúas, pois o temos, eso, se nos falta un punto, así continuamos, para acabar. Pero se non, paramos ás dúas como propón o secretario, que a mí pareceme razonable, porque, como el di, e con toda a razón do mundo, nós levantámonos, imos ao baño, e podemos ir facer unha chamada, ou que sea, e ele ten que estar aquí, porque así o obliga a lei, sin moverse do asiento. Así que, obviamente, eu non quero... É verdad. Por lo tanto, eu non quero fastidialo, ni moito menos estar aquí desde as 10 sin moverse hasta as 2 é un horario razonable. Así que vamos a ver como discurre o pleno, pero a idea é remitirnos todos os tempos. Eu pido-vos, por favor, que sexades colaboradores e que non haxa que chamar a orden a ninguén para que podamos explicarse. O que non se dé explicado en 8 minutos non se explica en 15. E o que non se dé explicado en 5 non se explica en 10. Sobre todo porque o que hai que dicir dice en 3-4 minutos. O resto é todo palla. Eu sei que, ademais, non lo van a agradecer os medios de comunicación se así o facemos, e moitas veces que, ao mellor, pois, ponse unha hora intempestiva, pois, ás veces xa non hai nin prensa. Por lo tanto, eu creo que deberíamos acatar todos os tempos e procurar, obviamente, ao mellor podo ter algún fallo, porque vaime controlar os tempos Maripaz, porque na nova megafonía que se vai, bueno, o novo sistema de videoacta que se vai poñer en marcha, eu confío que ao mellor, pois, nun par de plenos, e que vai estar homologado, obviamente, xa leva uns micrófonos, un para cada un tedes un número asignado, eu, en teoría, controlos desde aquí, un pouco como fai a Diputación. Co cal, vai haber unhas pantallas onde vai estar o tempo, e, polo tanto, o que está falando vai estar vendo o tempo, eu estou vendo o tempo, e vos todos vai estar vendo o tempo. Que eu ten a Diputación e é bastante efectivo. Aí xa ves o tempo que che queda, etc. Aquí non o podemos fazer así porque non hai un dispositivo que o permita. Entón, eu avisaremos cando falta un minuto e, ao mellor tamén me despisto, porque son tantos puntos que ao mellor pásase a Maripaz, e se non me avisa Maripaz, eu non dou manexado todo. Así que vamos alá co primeiro punto no orden do día. Sí. El se quere... Non sei cantas horas pode durar un pleno, pero, por exemplo, no Senado, creo que eran 8 horas, pero durante 8 horas había que estar ali a pé do cañón. Pero podía salir, claro. E o secretario tamén podía salir, porque quedaba un secretario auxiliar. Bueno, vamos alá. O punto primeiro é a aprobación se procede das actas número 14 do pleno ordinario do 26 do 7, do pleno ordinario do 30 do 8 e do pleno extraordinario urxente do 16 do 9. Algúnha intervención para o mesmo?
Vamos a votalo. Sí, señor Vilariño, ten a palabra. Sí, bueno, vamos a ver. Eu xa sei que vai haber un novo sistema. O que me parece, bueno, un despropósito é que unha acta, como é a de xullo, poda ter 247 páxinas. Con transcripcións literais, vamos, que se pasa alguén e o saudamos tamén pon ola nese momento cando decimos, non? A mí, vamos, ter unha persoa desta casa que cobra dos cartos de todos os veciños todo un mes para facer un acto me parece un auténtico despropósito, pero un auténtico despropósito. Por lo tanto, entendo que ante a carencia de traballadores estarán bastante mellor empregados noutras prioridades que nesta. Eu creo que as actas teremos que facer bastante máis resumidas de acordo, se en todo caso se lle pode anexar, mentras non haxa o novo sistema, pois o que é o vídeo, bueno, o sonido, obviamente, non? Eso vais a acabar que ha habido acta, Paco. Sí, pero digo, mentras, eu, de verdade, onte cando imprimín a acta, con 247 páxinas. Moito papel gastaches. No, o problema é que non a ledes ninguén, ou prácticamente, por si a ledes é un bochorno, porque é transcripción literal. Perdóname, nós lémola, nós temos un concelleiro do goberno que lee todas as actas. Claro, pero dos 21 que hai aquí, entende? Entón, o que quero dicir é que haber un acta que recolla a filosofía do debate, que recolla obviamente a votación. Eu creo que iso é mellor non debatilo. Mire, cada secretario fai a acta como lle peta, porque é a súa obligación. Facela como lle peta. Hai unha cousa, cando falta o secretario titular, naide quere ser secretario nesta casa, vale? Naide, sabe o que significa naide? Búsqueme usted, se quere puña usted de secretario, que non me importa. Cando falte César, veña usted de secretario. O debate non é entón, faga acta que queira. O mellor está, ya aprobamos. Moi mal, pois vai ser un... Home, é que é certo, é que, vamos a ver, agora vaste meter ti, é que tes un morro que te pisas. Vamos a ver, un secretario fai a acta como el estimo oportuno, está facendo de secretario. Queres cuestionar ti aquí o que fixo Salvador? Tes que cuestionarlo. Pero non é Salvador, que fixo de Xullo? Non estou falando de Salvador, pero xa estás tomando pola tremenda. Pois logo non sei. Ves, pero é que eu alucino, pero que falou de Salvador aquí? Cal é o problema de que poña o que queira poñer o secretario? Pero é que ese non é o problema. Eu o que digo é que sentido ten un acta de 247 páxinas tendo unha persoa todo un mes para ela. Digo que será. E isto, joder, non debía levantar ningún mosqueo nesta corporación que fora moito máis resumida e que un traballador municipal se dedicara a outras cousas. Eu estou de acordo con vostede, pero o secretario é o que ten a palabra para facela. Eu non me podo meter no seu traballo, el non se pode meter no meu. Por lo tanto, usted é o responsable de persoal da casa e ten que organizar o persoal desta casa. Entón teño que ordenar ao secretario como ten que facer as actas ou que reduzca. El diráme, pois non me apetece. Pois moi ben. Sí, hombre, claro, vamos a ver, o problema ven do mandato anterior, 2015-2019, donde non se aprobaban as actas porque non se recollían literalmente todas as expresiones, manifestaciones, todas as frases que dicían os concelleiros, moitas delas descalificación. Que tiña ese problema? Bueno, concelleiro, eu non vou poñer nomes. Entón, fixos así para evitar que nos aprobaron as actas e que sempre tuviéramos problemas. Eu estou facendo unha proposta que é moito máis doado. Non é por gusto meu, non é por gusto meu. Claro, pero eu fago unha proposta que xa se interpretou que era digo que é moito máis doada para os traballadores desta casa, pero bueno, xa, vai ser un pleno bonito. Tens que coller o micrófono, collo outro que xa está máis cerca, ten máis rabo. As actas lle poñer reparos se non contemplan o que aquí se dixo, pero porque contemplen todo o que aquí se dixo, os socialistas non lle vamos a poñer ningún reparo. Bueno, pareceme unha boa intervención. Nada que decir. Bueno, asuntos dispares, señor secretario. Faga acta como lle parezca a vostede que é a súa obligación. Eu non lle vou dar ninguna indicación. Faltaría máis. Vamos a votar estas tres actas. Votos en contra, non hai. Abstencións, non hai. A favor, apróbase por unanimidade. Imos co punto 2. Si, por unanimidade as tres. O expediente decretos da alcaldía. Dar conta. Señor secretario, ten a palabra. Señor alcalde, dictou unha serie de resoluciones dende a data da anterior convocatoria da sesión ordinaria, que foi a de setembro, hasta a data da convocatoria desta. Entón, consta no expediente, envióselle, se quedan enterados e, se non, poder obter copias. Moitas gracias. Imos co punto 3. Punto 3, relación de facturas ao pleno recoñecemento extraoficial de crédito. Ten a palabra a concelleira de Facenda. Ben, bos días. Este expediente de recoñecemento extrajudicial de crédito, bueno, é o número 34, supón a aprobación de medio cento de facturas que totalizan 711.000 euros. A maior parte destas facturas pois son facturas de enerxía eléctrica, que algunhas son deste ano
e outras do ano pasado que se facturaron neste ano porque houve aí un período de facturación que a empresa non fixo, entonces por iso veñen agora tanto volumen de importe. Bueno, veñen aquí, como saben, de acordo á base 15, e algunhas destas facturas veñen porque corresponden a exercicios pechados e outras que non levan os requisitos esenciais para aprobalas. Moitas gracias. Intervencións? Non hai, vamos a votar. Votos en contra? Sí. Teresa Varela ten a palabra. A ver, estamos de acordo que veñen facturas da enerxía eléctrica por eso montante, porque a empresa tardou moitísimo en colgalas, eso nada que decir. Sí que me sorprende ver facturas asinadas solos por un concejal, porque basicamente cando nos éramos goberno e vos oposición e vos explicábamos que algunhas ni siquiera tiñamos personal para firmalas, facíades un casus belli desto, entonces o mínimo que vos pedimos é seriedade, entonces que todas as facturas veñan firmadas por concejal e personal, porque nestes casos sí que hai persoal. Entonces votamos en falta a firma dese técnico. E a min gustaríame tamén saber que cronograma de contratos tedes, porque cada vez aumentan os casos de facturas reparadas en pleno. Entonces, o cronograma, porque dado que o pedimos e nos van hasta... Sí, e nos van a dar hasta decembro para... Non nos van a dar un cronograma nin de como van a facer ni nada, pois sí que voto de menos eso pola reparación de facturas sucesivas e que se van incrementando. Moi ben, moitas gracias. Votos en contra? Non hai. Abstencións? Só bloque. A favor? O grupo do goberno. O punto 4, modificación de crédito, contrato SAF. Ten a palabra a concelleira, a concelleira tenente alcalde. Ola, bos días. Ben, esta modificación de crédito que traemos hoxe a este pleno, como xa se vos explicou na xunta de portavoces do pasado luns, pois é unha modificación que servirá para cubrir o incremento do precio solicitado pola empresa que está prestando o servicio. Con eso o que queremos é dar continuidade na prestación do servicio e que se presten as mellores condicións aos usuarios que son neste momento os beneficiados do mesmo e, igualmente, o que queremos tamén é que as traballadoras poidan cobrar un soldo acordo ao traballo que realizan. Isto xa se lles explicou, como digo, na xunta de portavoces. Esta é unha modificación que dará cobertura para seguir prestando o servicio nas mesmas condicións de calidade hasta o 31 de decembro deste ano. E, pola miña parte, nada máis nesta intervención. Intervencións? Bloque Nacionalista Galego. Bueno, eu de verdad que... Bueno, temos unha comparecencia neste pleno, entón vou guardar cousas para a comparecencia, pero falamos de 64.000 euros, non, Paz? Efectivamente. Digo, porque... 64.013,40. Exacto. Non o vi nos medios, na nota que enviache, dixo se tamén se che esqueceu de decir a cantidade. Ben, bueno, vamos a ver. Aquí estamos ante unha negligencia tremenda. Eu agardaba, e se tiveras unha intervención real, non se vamos retirar a túa comparecencia, pero vemos que cada vez aquí arroxas máis sombras sobre este tema. Por que? Porque pola nefasta xestión deste goberno temos que pagar os veciños e veciñas de Lalín a unha empresa 64.000 euros máis, única e exclusivamente por culpa vosa. Unha nefasta xestión que reside este aumento co que decides, non? Unha previsión. Agardemos que quede nesos 3 meses de previsión que supoñen esos 64.000 euros, en que, como vimos no anterior pleno, onde vostede ocultou bastante información como un recurso, información que a ninguén lle cadra,
que cando o contrato máis importante desta casa, non, que supera os 600.000 euros, o contrato máis sensible desta casa, seguramente non, seguro, pola xente que se dirixe, pois collan vostedes e isto foi un venres o pleno e o luns caducaba. Polo tanto, un día antes traigan a pleno o que era precisamente a continuidade dese servizo. Un servizo, insisto, que na acta que se acorda o secretario deixa moi claro, e así é o acordo plenario que aquí se vota, de que non se pode facer dita prórroga, porque obviamente xa está fora do plazo, por máis que vostedes digan, e o que se vota evidentemente é a vostede pois dalle a potestade non con unha empresa concreta, senón aberto a calquera empresa, a que este servicio continúe como máximo 2 anos. Resulta que isto un venres, debimos rematar ese pleno, non me lembro, pero ás 2, ás 3 da tarde, e vostedes ese mesmo día pola tarde xa lle poñen en contacto coa empresa para que continúe co servizo, non? É curioso. Eu non me creo nada, miro o que lles digo, que a empresa teñan vostedes problemas con ela. Eu creo que realmente isto, senón non ten ningún tipo de sentido. Continúe, por favor. A toda silla que teño. Non ten ningún problema, César. Continúe, por favor. Despois por unha acta que houve un problema de sillas. Ben, a cuestión é a seguinte, non? E se vemos o que fixo a empresa, vostedes... Mire, isto estou convencido que tiñan acordado, porque senón é imposible que lle deran todas as ferramentas a unha empresa privada e fixeran todas as xestións para que o Concello, para que a Administración Pública, para que os intereses xerais dos veciños e veciñas estivesen totalmente indefensos. Totalmente indefensos. Mire o que lle digo. E por que digo isto? Porque o epicentro do problema, máis alá da ocultación de información que falaremos na súa comparecencia, está pois nese, na renovación, que eran 2 anos este servicio máis 2, non? E vostedes é evidente que non se lles pasa, verdad? E se non diga se algún funcionario ou funcionaria non lle advertiron deste servizo e da súa caducidade. Non nos lo queremos en absoluto. Vostedes lle están subindo máis dun 25% o precio a esta empresa, pola porta de atrás. Pola porta de atrás. E vostedes, ademais, non din a verdade, porque ademais este 25%, miren o segundo punto do escrito da empresa, o que di a empresa, que al non haberse acordado la prórroga del contrato de servicio de atención domiciliaria, según o disposto no plego de cláusulas administrativas particulares, dicho contrato finalizou su vigencia o 30 de setembro do 2019. Vaya terminando, quedalle medio minuto. Mima. Vostedes deixaron caducar precisamente o contrato. Me aumentará o tempo que perderon interrumpíndome. E no punto 3, o contido do acordo do pleno 27 de setembro coleva que nos encontremos entre unha imposición unilateral de la continuidade das prestacións. Si ben se trata dun contrato novo adoptado... Terminou o tempo, continúe na segunda exposición. Ten a palabra o Partido Socialista. Bueno, bons días a todos. A ver, neste tema, o importante é o mantemento do emprego e tamén do servizo. De todos xeitos, temos moitas dúbidas. Como di Paco, cada vez vemos máis sombras. Non temos informe de secretario, non temos informe de contratación, e do interventor só entra na modificación de crédito. O que está claro é que agora estamos á merced das decisións da empresa. É ela quen marca os prezos e creemos que o Concello que non debería entrar aí. Gustaríanos saber tamén que tipo de contrato se vai facer, se se van a facer contratos menores, se o interventor vai aprobar sen reparos estas facturas con un aumento considerable do prezo. Creemos tamén
que deberían pedir desculpas ao anterior goberno por poñer en dúbida a súa xestión cando eles sí que foron capaces de chegar a un acordo e, polo visto, este goberno non é capaz de chegar a un acordo, non foi capaz. Como dicimos, o importante é o mantemento do emprego dos traballadores e do servizo. Esperamos que saquen o prego xa que a consulta de mercados e os pregos quedaron feitos do anterior goberno. Nada máis. Moitas gracias. Ten palabra compromiso. Vale, isto é unha modificación de crédito na que eu voto en falta, porque se nos dan os importes, pero non se nos di en que se basa ese precio da hora. É dicir, hai un informe que con esta subida supón tantos cartos, entonces hai que consignar na partida orzamentaria eses cartos. Nos, cando trouxeramos este expediente de modificación de crédito, que tamén o tivemos que facer para dotar de máis cartos estas partidas, sí que viñera un informe incluso da técnica de nóminas deste Concello que informaba o porqué viña esa subida de precio e de que traía a súa causa. Entonces, aínda que isto se pode facer así, que podes facer unha modificación de crédito para inyectar cartos nas partidas, sí que votaríamos en falta saber en base a que se fixo ese criterio de precio que se trae aquí. E se responde a unha chantaxe ou se responde a ese sondeo de mercado e este vai ser o precio que vai a ter no novo prego, é dicir, ter esas respostas. Son libres, se faltaría máis de traer esta modificación. O que non sei é que se son conscientes de que como aquí non se está seguindo ningún tipo de contratación porque non se fixo a prórroga na debida forma, estas facturas van a vir reparadas, é dicir, van a traer a pleno reparadas. Entonces, se esta é a solución e a súa gestión, pois deixa bastante que desear. Moitas gracias. Ten a palabra a Tenente Alcalde. Pois efectivamente, sí que van a vir reparadas as facturas, pero a situación ante este contrato estamos na mesma situación que estiveron vostedes hai uns meses e na que estamos ahora mesmo, con dous contratos importantes como este e como é o contrato da agua. Efectivamente, temos vontade política en que, como dixen anteriormente, que o servicio que se preste nas mellores calidades, tanto para os usuarios como respetando as condicións laborais das traballadoras. Pero a xestión intentamos que sexa a mellor. Por suposto que está refrendado cos informes técnicos desta casa e incluso con informes externos. Informes técnicos da casa, o informe do señor interventor, donde dice que se informa favorablemente a proposta ao pleno. Por outro lado, está refrendado tamén este precio nun informe que vostedes, nas súas responsabilidades de goberno, solicitaron a unha asesoría externa. Ese informe é do 14 de maio. Este informe vostedes aceptárono. Neste informe consta que era un precio hora total de 16,96. Ese precio é o que está como referencia para o cálculo que se fixo. E, por suposto, que esta proposta desta modificación tamén está avalada polo informe técnico das dúas responsables do programa aquí no Concello. Por un lado, da asesora xurídica e por un lado, da traballadora social responsable deste programa. Non sei vostedes que máis necesitan. Por suposto, o precio, incluso, hai unha proposta da empresa dun precio hora e é o que se atende. O cálculo si está feito por este informe da asesoría externa que é de 14 de maio, data na que vostedes eran responsables. Están obviando que é un servicio dirixido a familias en unha situación vulnerable e de necesidade. Vostedes que tanto pregonaban que as políticas sociais eran o seu buque insignia, parece que non lles están dando demasiada importancia. Xa que vostedes así o consideran, así o estiman, trasládenllo vostedes á cidadanía o interés que mostran, porque semella que vostedes o que querían e o que pretendían era que este servicio se paralizase.
Moi ben, O ten a morro é o que palabra. demostran ustedes olvidando o que ustedes deixaron, as herencias que ustedes que vostedes. Mire, eu na miña etapa deixei un servicio da axuda no fogar saneado. Señor Cuíña, non ten a palabra, despois doulla. Sin ninguna lista No, de que espera. ten 3 minutos e vai 2.56, se non interrompe a vostede. Suficiente, 2.56. non necesito máis. Moi ben, tiña 2.33 minutos e a segunda intervención é de 3 minutos. Perdón, para o oponente, a segunda intervención é de 5 minutos e tardou 3. Polo tanto, pois logo non proteste, está no dereito da súa intervención. Señor Vilarín, ten a palabra. 3 minutos, recordo. Sí, hai que ser sinvergüenza para decir o que vostede dixo. Hai que ser Non lle sinvergüenza. permito que vostede, non lle permito, Bueno, e chamo a orden por primeira vez. Moi Non lle ben, permito que lle chama a teniente alcalde sin vergüenza. Bueno, pero Chamo a orden por primeira vez. descóntame- As 3 voto fora. Pero descontame o Por tempo, primeira que me vez. está quitando. Por primeira vez chamo a orden. Empezo outra vez. Hai que ser sinvergüenza para decir o que vostede está... Señor dicindo. Vilariño, non ten a palabra. Partido Socialista? Bueno, isto é o colmo, como non vou Sí, ter a claro que é o palabra? colmo. Xa verán, pensa que aquí non vale todo, hombre, por favor. Venga, señor Partido Socialista, ten a palabra. A teniente alcalde non é ninguna sinvergüenza. Oye, eu teño dereito á miña palabra e A vostede non me teniente pode alcalde quitar. non No, insulta no. vostede a ninguén aquí. Non insulta ni vostede aquí. Oye, Non, que non nos lle vou a insultou, permitir. mire, aquí o insulto é dela dicindo que nós non nos preocupamos deste servicio nin desa xente. Eso sí que é un insulto. A ver se aquí vostedes son campeones, non ten a son palabra. campeones. Partido Socialista Oye, ten pero a como palabra. non vou ter a palabra? No. Pero este pleno Non que ten a vai palabra ser? porque- De mordaza. Señor, Eu estou falando que en termos... Eu a palabra porque Eu insultou a un estou concelleiro. falando... Perdón, señor Vilariño, non ten a palabra. Chamei na orde por primeira vez, chamo a orden se quere por segunda vez e a terceira expulso. Bueno. Vale? Perfecto. Partido Socialista, ten a palabra. Partido Socialista, ten a palabra. Non queren? Moi ben, vamos a votalo. Non queren a palabra, non teñen a palabra? Por fale. Fale. Señora concelleira, fale. A ver, señora conselleira, deberá ser usted un poquinho máis moderada, sobre todo na última parte que dixo. É dicir, usted non pode acusar ao socialista nin a oposición de non querer os servicios sociales para a xente, porque nós, eu creo que para ben deste país e para ben deste Concello, fomos que os puñamos en marcha. E os que ustedes, bueno, pues, fan a política que poden, pero non, desde logo non parecida a nosa. Mire, vou dicir unha cousa. Nós vamos a abstenernos porque está claro que queremos que isto salga para adiante. Pero se vostede estuvera, e o señor Crespo, nunha empresa privada, co que acaban de facer non duraban 5 minutos. Saben por qué? Porque ustedes, desde que están no goberno, tuveron moito tempo para falar ca empresa e renegociar o contrato. Porque o contrato, efectivamente, terminaba o 30 de setembro, pero o contrato era absolutamente prorrogable. E mire, usted o que tiña que empezar dicindo é que valoraba a xestión do anterior goberno e particularmente a do teniente de alcalde, porque o teniente de alcalde, cos problemas e ca presión que mantuvo o señor Crespo durante o seu tempo de oposición, que me acordo perfectamente, e non era concelleiro, pero me acordo perfectamente, e eu dicía, como pode manter esta presión nun tema de políticas sociales tan importantes para a nosa xente, como dice vostede, para a xente que ten dependencia, etc. Pois el, ca súa irresponsabilidade, pois si o fixo. Por lo tanto, mire, como nos pode vir aquí a justificar que vostede lle vai subir un 50% á empresa cando, perdón, un 25% á empresa cando o anterior goberno fixo negociación tras negociación e asumeu efectivamente a subida salarial que fixemos os socialistas subindo o salario mínimo interprofesional e que, por certo, se ha dito de paso que vamos a seguir subindo o salario mínimo interprofesional, pero o que sí está claro é que non se justifica a subida que usted está planteando. En todo caso, nós vamos a justificala por dúas cuestións. A primeira, a necesidade de que se siga dando servicio á xente e mellorando o servicio. E a segunda, que os traballadores tamén se vexan afectados positivamente por esta subida salarial. Non esta empresa que afortunadamente ou desafortunadamente a conocemos ben. Ben, remato eu porque pasaron os turnos de intervención. Efectivamente, ten razón nunha cousa que di, e é que é un problema, pero o que non é de recibo é que naquel momento, cando Nicolás, concelleiro
teniente alcalde e concelleiro de Servicios Sociales tivo problema, pideuselle a unha xestoría de fora que fixera un informe. Ese informe dou ese precio e ese precio foi aceptado polo anterior goberno. E é o que propoñemos nós agora. Señor alcalde, os informes, mire, vou poñer un exemplo, os informes do precio do leite tamén din que ten que valer a 40 céntimos, e non estamos a 40, 30 ou 30. No, pero non me estás entendendo. É que o anterior goberno, que foron vostedes, pediron un informe exterior, saleu a 16 euros, e unha vez que saleu a 16 euros, o goberno aceptoullo, e non sabreu o que ímos pagar hasta que saquemos o pliego. O informe non é vinculante, o informe non é vinculante. Ah, claro que non é vinculante. Efectivamente, é un informe non vinculante que... Pero claro que non é vinculante, pero para ustedes valía. E hai que sacarlle o sombreiro ao anterior goberno, particularmente ao tenente alcalde, por saber facer unha negociación a 13 euros. Moito menos que a que se está facendo agora. Pero nós insistímolle. Ustedes, afortunadamente, quedaron as alforxas cheas. Poden facelo así, porque teñen diñeiro de remanente de sobra para facelo. Pero xa lle digo, nunha empresa privada, isto non pode ser así. Hai que traballar, señor alcalde, hai que traballar e hai que facer as cousas con antelación, porque ustedes xa saben con que empresa están tratando. En todo caso, volvo a repetir, que os traballadores e as traballadoras desta empresa se vexan afectadas por este forte incremento que vai a cobrar a empresa. Moi ben, vamos a votalo. Votos en contra. Abstencións. Abstención o PSOE. A favor o grupo do goberno. Queda aprobado por maioría. Punto 5, modificación de crédito de desbroce da rede viaria municipal. Pepe Primo ten a palabra. No, yo non aviso nada, eu que non vou avisar a ninguén. Pepe Primo ten a palabra. Si salen sin permiso, para entrar teñen que pedir permiso. Se queren entrar, que entren, eu non vou ir chamar. Ten a palabra, señor Pepe Primo. Isto era para o tema de que vamos robar 65.340 euros para desbrozar 244 kilómetros de pistas da parcelaria nas parroquias de Losón, Busto, Anzo, Noceda, Bendoira e Vilatuxe. Pois isto era para o que queda, porque as pistas municipais asfaltadas están casi o 90%, o 100%, por así dicilo, todas desbrozadas. Entón quedan unhas pistas aí das parcelarias onde tamén temos unha subvención do distrito de 130 euros por hectárea para poder desbrozar esas pistas. E no cal se van a levar a cabo nestas parroquias como levamos facendo, que para este goberno o máis primordial é ter o rural desbrozado e cuidado. Gracias, señor Cuñarro. Ten a palabra o Bloque Nacionalista Galego. Non fai uso dela. Ten a palabra o Partido Socialista. Ten a palabra o Compromiso por la LIN. Sí, simplemente para deixar claro que estamos fondamente preocupados pola involución democrática que hai en este Concello e que se repasamos as actas do mandato anterior, ciñase o punto que estamos tratando, que é o punto dos desbroces. E gravísimos insultos. Ciñase o punto que é o dos desbroces. Señor Crespo, venceréis, ciñase o punto. Venceréis, pero non convenceréis. Que che quede claro. Sí. Votos en contra? Non hai. Abstencións? Partido Socialista, a favor. Grupo de Goberno, Compromiso. Non vota, abstención. Con un voto de abstención. Ou digo mal, señor secretario? Vale. Moi ben. Así me gusta. Punto 6. Suplemento de crédito, facturas en crédito. Pleno de outubro. Ten a palabra a concelleira de Facenda. Ben, esta modificación de crédito ven derivada para dotar cartos a partidas que non conta con eles no orzamento, pero son gastos que é necesario e improrrogable que dispoñan desa consignación económica para facer frente ás facturas que foron entrando. Trátase de consignar 52.749,94 euros de 46 facturas, que son, basicamente, de reparacións, mantemento, combustibles, tributos, etc. Ben, o señor secretario ten unha dúbida sobre a votación do punto anterior. Eu dixenlle que o resultado da votación foi a seguinte. Votos en contra non houbo, abstencións as 3 do Partido Socialista, o señor Vilariño non votou, e a favor o Grupo de Goberno e Compromiso. Foi así ou non? Por tiña dúdas o Compromiso. Ben, entón era correcto o que eu lle dicía, señor secretario. Continuamos. Intervencións. Bloque Nacionalista, non intervén. Partido Socialista, tampouco. Compromiso. Ten a palabra a señora Varela. Nada, eu neste punto, como vai relacionado con facturas, sí que boto en falta a resposta ás preguntas que lle fixen antes á concejala, de que viñeran facturas solo conformadas por un concejal, cando neses
colegios onde se fixeron reparacións sí que hai traballadores municipales, co cal deberían susanarse. Moi ben. Señora Concelleira de Facenda? Pois, nada, pasámoslles para que as conformen tamén. Se así quedan máis tranquilos. Ben, vamos a votar. Non é cuestión de tranquilidade, é cuestión de formas. E se as toroixeran revisadas, xa virían firmadas e conformadas por técnico e Vostede sabe que hai concejal. moitas máis facturas que só van firmadas por usted, por exemplo, ou por min. E van só firmadas por nós. Porque a enerxía eléctrica solo pero tamén a acordouse podía aquí firmar algunha no, persona máis. A enerxía eléctrica acordouse en pleno e se non revise a hemeroteca que non tiñamos nada. Non é só enerxía eléctrica. Entonces son as que están conformadas directamente e as do gas, é dicir, pero a do gas sí que están conformadas en moitos casos por os técnicos deses departamentos, salvo a das garderías que non, como non son funcionarios municipales, non podían asinar. Entonces, se o encargo viña por medio dun técnico, sí, se o facía directamente o concejal de Servicios Sociales, porque yo habían dito, era cando viña firmado solo polo concejal. Entonces, pero nos departamentos que sí que hai técnicos, sí que deben vir firmadas por técnicos. Moi ben, moitas gracias. Vamos a votalo. Votos en contra? Non hai. Abstencións? Partido Socialista, Compromiso por Galicia é a favor? Grupo Municipal do Goberno. Punto 7. Relación das facturas do anterior punto. Relación de facturas en crédito ao pleno e ao reconhecemento extrajudicial. Señora Concelleira de Facenda? Sí, este simplemente é aprobar as facturas do punto anterior, nada máis. Moi ben. Votos en contra? Non hai. Abstencións? Partido Socialista e Partido Socialista e Compromiso. A favor, Grupo de Goberno, queda aprobado por maioría. Imos co punto 8. Adhesión ao protocolo xeral de actuación entre a Xunta de Galicia e a FEGAN para fomentar a implantación e fixación de empresas de Galicia mediante a creación de iniciativa dos Concellos do Inbusiness de Galicia. Ben, xa era manifestamente claro que o Grupo de Goberno íbamos a entrar no Doing Business da Xunta. No seu momento, cando éramos a oposición, presentamos unha moción que foi aprobada e que nin siquiera se fixo absolutamente nada para cumplila. Aprobouse a moción por maioría, creo recordar, non sei se maioría, non sei se unanimidade ou maioría, pero creo que maioría, aprobouse esa moción, pero nin caso lle fixo o Goberno como era habitual en moitas outras. Aprobamos unha serie, se facemos unha relación das mocións que se aprobaron presentadas polo Partido Popular e que se aprobaron incluso votando en contra, votando a favor o Goberno en algunha delas e non se executou nada delas, pois poderíamos ter unha relación razonablemente cuantiosa. Nós o que pretendemos é que con esta moción adherirnos ao protocolo xeral de actuación que ten a Xunta para este plan, que xa sabemos que non é a panacea. Vostedes non fixeron absolutamente nada, pero resulta que os que facemos algo, aínda que sea pouco, é criticable. Pois mire, facer algo é infinitamente menos criticable que a non facer nada. E claro, vostedes probablemente, ou a mellor, pois non se dan conta de que Doing Business non é só unha adhesión e punto. É rebaixar tasas como IBI, rebaixar tasas como IAE, rebaixar tasas como ICIO, etcétera, etcétera, etcétera. Pero hai unha cousa máis importante que iso que vostedes ao mellor non caeron. E é que entrar no Doing Business significa ter prioridade á hora das subvencións todas que saca a Xunta de Galicia en materia de que teña que ver con emprego, que teña que ver que a Consellería de Economía e Emprego, pero tamén con algunhas como, por exemplo, Medio Ambiente, que é a que se ocupa dos polígonos. Por exemplo, poñolle un exemplo moi significativo. No ano que ven, a Xunta de Galicia aprobou 1.500.000 euros para expropiar os terreos que faltan da cuarta fase do Lalín 2000, excepto un recuncho que vai quedar fora. Ben, pois ese 1.500.000 euros para acabar de comprar os terreos e para poder elaborar o proxecto definitivo e proceder á ampliación do polígono Lalín 2000, eso, se non estivemos no Doing Business, non temos prioridade. E, polo tanto, eu comprometínme ca Xunta de Galicia a que nós o 1 de xaneiro estábamos no Doing Business. É dicir,
que os concellos que non estén no Doing Business que se olviden de pedirlle inversións importantes á Xunta de Galicia en materia de emprego e en materia de industria, porque non van ter moitas posibilidades. Eso é o que quero que saiban vostedes. Por lo tanto, Doing Business non é só dicir, non é que vamos baixar unha serie de impostos para as empresas que se instalen ali e que queren postos de traballo. Sí, tamén. É que tes prioridade sobre os outros concellos, non sei cantos hai, creo que hai 63, se mal non recordo, tes prioridade sobre o resto dos concellos a hora de dar subvencións que den varias consellerías, entre elas as xestures, entre elas a de Economía e Emprego, que é a autora desto. Ben, moitas gracias. Turno de palabra para grupos municipais. Bloque Nacionalista, ten a palabra. É curioso ver a Xunta facer algo que trate os concellos distintos, como se a Xunta xa non tivera que actuar cos mesmos criterios en todos os concellos. Nos, en todo caso, como parece un tema desde logo menor, imoslle votar a favor desto se nos inclúen unha emenda que lle paso a decir, que sería demandar máis recursos e medidas para que os concellos podan facer un desenvolvemento local real. 2, que evidentemente isto é clave, concretar o apoio económico da Xunta de Galiza aos concellos que se comprometan nas obrigas fiscais establecidas no protocolo, porque non o sabemos. E tamén 3, porque é terrible que a Xunta funcione neste esquema, garantir a non discriminación con aqueles concellos que non asinen, non? Faltaría máis. Ben, dito isto, insistindo que nos, se isto se acepta, imos votar a favor. Isto é vivir nos mundos de Yupi, como vostedes viven, e no mundo do engano, non? Porque falar deste tipo de, bueno, de rebaixas, que isto implica o seguinte punto, non? Que é precisamente o das reformas das ordenanzas, e que nos vemos ben, se se produce algún caso que se contemplen, non sei, van ter o noso apoio, pero, vamos a ver, mentre aquí non haxa chan para que distintas empresas se instalen, eso é o problema fundamental e eso o que hai que atender. Vostedes son vendedores de fume e, desde logo, o tema do polígono, digan hoxe a verdade e digan o que vai tardar a ampliación. Pero non empecemos o contador hoxe de cero. Digan cantos anos levan castigando a este concello de que non haxa a cuarta fase do polígono Lalín 2000 porque vostedes non gobernaban en Lalín. E, polo tanto, como sempre, castigando os veciños cando vostedes non teñen o goberno e facendo esa utilización perversa, non? E para rematar, decirlle, como di o dicionario, que vostedes, coas súas accións, faltan o respeto ou pudor no modo de faltar ou de actuar. O que quere dicir definición de sinvergonza. Siga que a súa temática, que é interesante. Partido Socialista, ten a palabra? Non hai? Sí. Perdón. Pois, gracias, señor alcalde. Bueno, nos, en este tema, a verdade é que tamén sí que nos gustaría complementar o planteamento que vostede nos fai, que non é outro, máis que trasladar unha resolución ou un acordo da FEGAN coa Xunta de Galicia, concretamente, incluso leva a firma do propio presidente da Xunta de Galicia. Pero a efectos prácticos para o noso Concello, eu creo que vai a ter, creo que vai a servir de pouco. Non vou dicir que non vai a ter beneficios, porque nós, calquer cuestión que beneficie ao noso empresariado, desde logo vamos a apoiala. Non a vamos a apoiar a cualquier precio, lógicamente, pero que sí que ya hai que dicir á xente, e sobre todo aos empresarios, de que este planteamiento vai a ter moi pouco valor real para os seus intereses. Moi pouco. Porque logo despois hai que ler a letra pequena, e a letra pequena é moi complicada. Inmediatamente a letra pequena fai unha serie de exixencias que non é só montar unha empresa, nin ter unha empresa montada, senón que despois é cando ven a complicación. Pero sí, señor alcalde, usted deberános plantear, e eu concordo con o señor Vilariño, deberános plantexar unha proposta onde este pleno unanimemente dixera que ese 1,5 millón de euros para poñer ao día a cuarta fase do polígono industrial, o do polígono de Lalín,
é absolutamente insuficiente. Por lo tanto, deberamos acompañalo con unha resolución deste pleno con un incremento claro para que efectivamente teñamos terreno industrial en Lalín. Porque, senón, vostede ten boa voluntade, e nós tamén a temos boa vontade, pero ao final resulta que estamos sin terreno industrial en Lalín. É 1,5 millóns de euros, benvidos sean, pero, lóxicamente, é unha cantidad absolutamente insuficiente para os 7 millóns de euros que precisamos aproximadamente para desenvolver o polígono industrial de Lalín. E despois, mire, cada vez que oímos a vostede falar de impostos, todo o mundo se bota a temblar, señor Crespo. É dicir, xa empezan a caer as chamadas dos empresarios, xa empezan a caer as chamadas dos comerciantes, oi, que pasa aí cos impostos? Xa van volver a subir os impostos. É dicir, a usted, cando fala destas cousas, a xente tenlle medo e interpreta ao revés. Entonces, a nós nos gustaría que as empresas, o comercio, as pequenas empresas das que usted non fai mención, e nós queríamos tamén mencionar que as pequenas empresas que creen emprego tamén poderán ter acceso a ese 95% de bonificación que poden ter as empresas máis poderosas, que ojalá se sentasen en Lalín, pero é posible que sin terreno industrial non sea o caso. Quero dicir que é moi bo acordarse das que veñen, pero ainda é mellor acordarse das que están e rebeixarlle os impostos todo o que sea posible cando, efectivamente, sigan xenerando emprego. Así que, nós, por iso lle planteamos, con planteamento que compartimos co bloque, que se somos capaces de aprobar unha resolución que implique o que usted propón, pero ao mesmo tempo que a Xunta de Galicia se implique e se molle máis para poñer ao día o polígono industrial de Lalín, pois nós, desde logo, vamos a apoiarlle a súa moción, porque, xa digo, non vai ter efectos prácticos, yo aseguro, e podemos facer usted e nós unha aposta, a un ano vista non vai ter prácticamente ningún efecto, a 2 anos vista non vai ter prácticamente ningún efecto, al menos hasta que teñamos polígono industrial suficiente non vai ter efecto. Pero se vostede non fai caso e reduce os impuestos ás pequenas empresas de Lalín, reduce os impuestos ao comercio de Lalín e os apoia cando xeneren emprego, pois, eso sí que vai ter efecto. Moitas gracias. Turno de palabra para compromiso. – 5 de agosto do ano 2006, periódico Xornal Faro de Vigo. El gerente de Xestur en Pontevedra, Emiliano Quintillán, se reunió ayer con la directiva de la Asociación de Empresarios de Deza para explicar la situación de la ampliación del Parque Empresarial Lalín 2000 y anunció que esta cuarta fase del complejo será efectiva en el año 2008. Estamos no ano 2019, despois de anos de parálise, unha vez botándolle as culpas, que é certo en parte, ou en grande parte, a unha crise como nunca se coñeceu, e outras, sen dúbida, a desidia e a traición política, traición en termos políticos, da Xunta de Galicia, unha vez máis con Lalín. Claro que sorprende gratamente que haxa unha partida nos próximos orzamentos da Xunta destinada á ampliación do Lalín 2000, a cuarta fase. Eu tiña solicitado durante o anterior mandato, cando menos 3 reunións co Conselleiro de Industria, con Francisco Conde, unha persoa que, por certo, merece toda a miña consideración e respeto, non ten que ver unha cousa coa outra, despois de décadas de que non se fixese absolutamente nada. Aquí todos sabemos, ou polo menos os que estamos relacionados coa xestión municipal durante anos e tamén co mundo da empresa, que é un investimento absolutamente insuficiente e que condena a Lalín, sen dúbida, por desgraza, a non ter unha cuarta fase ampliada e perfectamente preparada para que as empresas se asenten en Lalín cuestión de anos. E vou dicir unha cousa, eu non entendo a política como o galla non haxa dentro de 4 anos chan industrial en Lalín e así nas próximas eleccións poderemos decir que non hai chan industrial en Lalín, porque eu si quero, incluso por cuestións egoístas que vostedes todos poden entender, que haxa chan industrial en Lalín cando antes. Hai unha estimación
de que farían falta aproximadamente uns 7 millóns de euros en total para que Lalín tivese esta ampliación da cuarta fase. E o que sí é certo é que en Lalín, a día de hoxe, calquera empresa de un determinado volumen que se queira asentar non ten onde facelo. Este grupo, pasados días, formulou unha pregunta para contestar no pleno, antes do pleno, a ser formulada 48 horas antes, ao Goberno, na que se di literalmente en estos momentos en que parcelas do polígono Lalín 2000 podería asentarse unha empresa que necesitase máis de 1000 metros cuadrados. A resposta do Goberno é unha resposta moi do tenor do que vimos aquí anteriormente na cuestión do SAF, impropia dun goberno democrático. Os datos de disponibilidade actual de parcelas é a mesma que fai 5 meses, co cal este dato xa debería ter o grupo solicitante. Estoulles dicindo claramente aos que nos están escoitando, porque aquí decirlo á presidencia do pleno ou ao resto de vostedes sería como perder, refírome ao goberno, sería como perder o tempo, que en Lalín hai empresas que se quixeron asentar que non tiveron onde facelo e marcharon. Pero non o di esta persoa que en un momento dado pode ter algún tipo de interés político en reflectir esta situación, é que o dixo o propio presidente da ED, que é máis de reunións co actual alcalde que coa anterior, para moitas cousas, ademais, algunha máis que da política. Entón, que lle decimos a un empresario que veña a Lalín e que diga: oiga, necesito chan industrial, quero montar unha empresa siderúrxica, unha empresa de plásticos, unha empresa do que sexa. É dicir, non, mire, en este momento non hai disponibilidade de chan industrial, pero vostede agarde que a Xunta de Galicia acaba de meter 1,5 millóns de euros que non chega a nada, e nos próximos anos seguramente teremos máis investimentos despois de ano electoral, haberá que velo. E o empresario, claro, calquera que sexa empresario, que non estivese... Vaya terminando, que despois ten un segundo turno de palabra, faltalle medio minuto. Dixo que me iba a avisar con un minuto. Dígolle que vai faltar medio minuto. Vale. O que quero decir, ten un segundo turno despois. O que quero decir claramente é que nós imos votar a favor do plan Doing Business, pero que non imos consentir baixo ningún concepto é que a Xunta de Galicia e o actual goberno de Lalín se ría das posibilidades de creación de emprego e de empresas, tanto de veciños de Lalín como os que queiran vir de fora a investir para crear emprego. Ben, hombre, é que desde logo é de risa, perdóneme, pero é de chiste. É de chiste o que se escoita neste pleno, por parte dos que foron goberno. Un goberno que actuou cero, absolutamente cero, con respecto ao solo industrial. Cero, que nos deixou este concello feito unha calamidade. Pero é certo que ten máis que dicir quen ensucia a cama que a quen a limpia. Iso é un refrán dos nosos vellos, un pouco máis fuerte, non dicen ensuciar, senón que é outra versión, pero xa me entenden vostedes. E aquí dá a sensación de que é iso. A ver, vamos a ver. Vou ir por turnos. Señor do Bloque Nacionalista Galego, señor Vilariño, eu non vou cambiar o acordo, sabes por qué? Porque é un acordo marco que está da FEGAN. Entón, se vostede quere, eu non teño inconveniente en fora deste punto, aceptarlle, é dicir, cando o secretario remita á Xunta este punto, non quero que leve ninguna coletilla para que nos poña ninguna pega polo Doing Business, así de sinxelo. Por lo tanto, se vostede quere, ao final, nun acordo conxunto, tomamos un acordo aparte, sin problema ningún. Iso que vostede dixo, tomamos un acordo, eu non lle poño pega ninguna. Pero aquí quero que vai ao acordo que se acordou entre o goberno e a FEGAN. Eu xa sei que non é a panacea, o de Doing Business, xo sei. Pero mire, será mellor facer algo que non facer nada. O membro do Partido Socialista. Mire, señor Santalla, eu non sei se me escoitou. Creo que non me escoitou ou non me quixo escoitar. Eu xa lle dixen con 1,5 millóns. Como van chegar eso para a segunda fase? É para comprar os terreos, xa lle dixen. Só para comprar os terreos. Só. Non é nin siquiera para o proxecto. O proxecto mete nun outro capítulo. Van a facer. O proxecto está se facendo. Por certo, chamoume hoxe o director xeral, creo que teño unha reunión o luns a unha con el, porque fixemos unha modificación, porque hai aprobado un plan parcial, non? Ese plan parcial non vale porque a lei era outra, ese plan parcial ten unhas dotacións ao Concello que encarecen o suelo. O 10% de aproveitamento, as zonas verdes, moitos máis aparcamentos. Entón, como cambia a norma, o proxecto houve que refacelo totalmente. Entón, xa foi unha 3 reunións
e xa hai unha proposta de reforma. Entón, xa os técnicos de Xestur teñen a feita e van nos enseñar o luns. E iso é a parte deso. 1,5 millóns de euros é para aprobar o proxecto que se faga, que é unha remodelación do anterior, e unha vez aprobado o proxecto, a Xunta pode expropiar os terreos. Os terreos da cuarta fase están adquiridos en propiedade por parte de Xestur, calculemos que nun 50 e pico por cento, e o resto faltan por obter. Por tanto, os que faltan por obter, podense obter mediante mutuo acuerdo, que non é doado, porque xa non quixeron vender cando se pagaban moi ben, porque se pagaron a 20 euros, que era unha auténtica barbaridade, porque agora a lei xa non o permite así. Agora a lei, inda que a Xunta quixera pagalo, xa non o permite así. E, probablemente, ou de mutuo acuerdo ou expropiándos, e, por tanto, ese 1,5 millón de euros é só para iso, señor Santalla. Fundamentalmente. Pode haber alguna partida por outra cosa, pero fundamentalmente é para iso. E, despois, sí que haberá que dotalo, unha vez que se acaben de expropiar os terreos, e se teña o proxecto feito de expropiación, e o proxecto de urbanización, despois hai que andar a licitar o proxecto de urbanización. É claro que hai que poñer cartos para os proxectos de urbanización, pero é que Xestur ten partidas globales tamén, destinadas a unhas cousas e a outras que pódese perfectamente facer. É máis, eu aspiro a que no ano 20 se expropien os terreos e, se é posible, xa se lle dé pa diante o avance de urbanización. Por tanto, mire, eu creo a reducción de impostos, vostede dice que non é o noso fuerte. Mire, Lalín sempre tuvo uns impostos razonablemente baixos en comparación con outros concellos similares. A mí non me pode poñer en comparación con outros distintos, pero en similares sí. Como teño que cumplir eu primeiro e levo 4 minutos 17 e no segundo turno tiña 5 minutos, ustedes teñen 3, paro a intervención e deixo para o remate. Quedoume por contestarlle a compromiso por Lalín, contestolle despois. Ten a palabra o Bloque Nacionalista Galego. É que se non paso me da palabra. Eu non me quero pasar da palabra. A ver, eu interveño como quero e como estimo oportuno. Por lo tanto, se non lle gusta, eu non lle teño que facer. Señor Vilariño, ten a palabra. Señor Vilariño, estálle contando o tempo, señor Vilariño, ten 3 minutos. Que jeta ten? Bueno, é increíble. É increíble. Señor Vilariño, ten a palabra. Lalín ten os impostos e taxas e prezos públicos baixos grazas única e exclusivamente ao anterior goberno. E isto non é opinable, e así foi algo que nos volcamos no anterior goberno con rebaixas históricas ou conxelación noutros casos que ninguén nin vostedes poden discutir. E se abrimos un debate aquí de 3 minutos, pois no próximo pleno podemos ter unha moción para poder ter un debate, desde logo, de cal era a presión fiscal con vostedes ou con nós. Eu acepto o que di, que vaya como un anexo ao protocolo e, pois, home, a ver, eu entendo que calquera dos 21 que estamos aquí, que teña o mínimo de luces, efectivamente, coincido con vostede, sabe que 1,5 millón é pos terreos. Iso está clarísimo, non ten debate, e nese sentido, que quero dicir con isto? Que, claro, podemos falar tamén de como se conseguiron parte desos terreos con unha especulación brutal, verdade? Pero igual agora non é o momento. E se isto tiver outro tipo de xestión, cambiaría. Eu, en todo caso, o tema do polígono, e isto sabía moi ben o anterior teniente alcalde tamén, porque o levaba, Nico, no sentido de que os prazos que require, e decir a verdad é decir que en Lalín imos seguir sin que se instalen empresas no polígono, porque isto non vai ser unha realidade neste mandato. Por tanto, eu creo que, insisto, todas as que vayan nesa dirección de rebaixar, de bonificar, de xerar emprego, que eu creo que é o gran problema que este Concello ten, a falta de capacidade económica no día a día dos nosos veciños, agás os que teñen adicacións deste goberno, que esos obviamente con esas superdedicacións non teñen ningún problema no día a día, pero quitando o resto da poboación sí que vemos que Lalín ten un serio problema
e que desde logo cada día é peor. Por lo tanto, todo este tipo de apostas, por pouco que influan, pero non desviándonos de cal é o foco verdadeiro e cal é o problema Quedalle verdadeiro. medio minuto, señor Vilariño. Xa rematei. Partido Socialista, ten a palabra. Bueno, pues, señor alcalde, si usted está dispuesto a aceptar o reto de que efectivamente la LIN e sobre todo o empresariado de la LIN precisa máis dotación presupuestaria para... Alguén ten un teléfono cerca do... Máis dotación presupuestaria para... que este chamando. Do xeito que se acaba de decir, é dicir que podenos valer que efectivamente agora empuxemos esta proposta que ven de arriba e que, como digo, vai ter pouco efecto práctico porque ten bastante letra pequena que baixo o noso punto de vista non debera tela, porque despois é moi exixente a hora da xeneración do empleo, que tipo de empleo ten que ser, etcétera, etcétera, e, polo tanto, nos parece complicado e, polo tanto, nós tamén lle tomamos a súa palabra de que está disposto a vostede a coller os planteamentos que nós lle facemos, pero sí que é verdade unha cousa, señor Crespo, mire, usted o que non pode decir aquí neste pleno, nin lle pode decir aos de la LIN, é que la LIN tiña uns impuestos baixos. La LIN tiña uns impuestos moi altos, sobre todo para o mundo do empresariado, para todos, para as veciñas, para os veciños, para as jubiladas, etc., pero sobre todo para o empresariado de la LIN, que é un empresariado que efectivamente pasou moi mal en momentos moi difíciles, desde o comercio hasta a restauración, os empresarios, etc., etc. E permítame, por último, nós sabemos moi ben da súa relación ca Asociación de Empresarios de la LIN. É pública e absolutamente normal. Iso nos parece normal de calquer goberno, incluído cando o goberno anterior tiña unha relación, creo que tamén, con altos ou baixos, pero unha relación normalizada. Pero mire, o que si votamos de menos de todo isto, por iso desconfiamos tanto, é que o empresariado e vostede teñen que dedicarse a traer empresas para este concello, a xestionar que veñan empresas, que veña comercio, porque nós vemos que o empresariado aquí, a Asociación de Empresarios, perdón, o único que se dedica é a facer cursillos, cursillo tras cursillo. Digo isto, e sei que ao mellor se pode mal interpretar en este pleno, pero que é necesario dicilo, é dicir, a Asociación de Empresarios é que ainda non lle vimos traer unha sola empresa, crear emprego a través de, efectivamente, de traer empresas con este mesmo plan para o noso concello. Así que onte tuveron reunidos, creo que usted lle dou unha subvención importante, pero, señor Crespo, compartirá con nós que esa subvención que usted lle dá tamén tiña que vir supeditada a traer algo de emprego para este concello, a traer algo de empresas para este concello. Termine, por favor. Sí, xa termino. Gracias. Compromiso? Como hai que escoitar aquí que ninguén, o sea, que non se facía nada por traer chan industrial a LIN, eu decirlle que solicitou en varias ocasións, e insisto, reunións con Francisco Conde, conselleiro de Industria, e que cando estaba un día de camiño a Compostela para reunirme con el, chámame e dime que se queda suspendida a reunión porque o conselleiro ten que entrar en unha entrevista na Radio Galega e que xa nos darían nova data para reunirnos co conselleiro. Eu iba con dous temas, ampliación da cuarta fase e, en aquel momento, a situación da empresa Guerral. Eu critiquei por isto o conselleiro en seu momento, chamoume días despois, díxome, oye, estás enfadado conmigo? Digo, oye, non é unha cuestión de estar enfadado, é unha cuestión de que necesitamos falar para ampliar este tipo de cousas. Quero decir que a Xunta de Galicia, con respecto a la LIN en esta cuestión, pouco hai que decir. Ainda estiven repasando a hemeroteca outro día, cando se creou o polígono La LIN 2000, había destacados ministros en aquel momento que deixaron caer que só iba a servir para toxos e flores. O empresariado de La LIN e os emprendedores de La LIN demostraron todo o contrario. Demostraron afortunadamente todo o contrario. E eu que digo que en La LIN está condenado os próximos anos, por desgraza, a non ter chan industrial, o cal é grave. E tamén gustaríame saber como se vai crear emprego en La LIN despois destes anos de descenso do paro que vostedes deixaron no punto máis álxido da súa historia.
só vivindo de un sector respetabilísimo e importantísimo que é na LIN como é o comercio, que seguirán, por desgracia, pechando comercios, ante unha evidente desaceleración da economía que ven nos próximos meses e nos próximos anos, e como se vai facer política económica e industrial sustitutiva de todo eso para o Concello de Lalín. Complicado, pero insisto, as hemerotecas non fallan, aquí lévase prometido... Queda un minuto. Lévase, si, teño o propio reloxo tamén, moitas gracias. Lévase prometendo chan industrial en Lalín e ampliación da cuarta fase dende o ano 2008, pasaron 11 anos e durante este mandato, o gallá me equivoque, incluso, insisto, por intereses persoais, pero non imos ter chan industrial para crear emprego de determinadas dimensións. E iso é condenar o futuro dos veciños e veciñas de Lalín e, sobre todo, dos seus desempregados e dos seus emprendedores. Ben, que vostedes teñan a desfachatez de decir que en 4 anos non vai haber solo industrial. Por que non ofende? Por favor. Pero por que non lle ofende desfachatez? Claro, digo, cal é a diferencia? Desfachatez non é un insulto. No, e claro, aquí vamos a ter... Claro, señor Vilariño, vostede vai a ser defensor, non? Desfachatez ven de facha. Desfachatez non é ningún insulto. Insulto é o que lle chamou vostede a teniente alcalde. Sí, ese é un insulto. Pero asegúrolle que dicir desfachatez, a ver se agora nos vamos poñer estupendos, eso é un insulto. No, estupendo ponse o que lle chamei a teniente alcalde e a vostedes no seu conxunto de ter falta de respeto, pudor, no modo de falar ou de actuar. Sí, sí. Así o pon o dicionario, Sí, sí. Que ter desvergonza. Ben, mire, chamarlle a unha persona sin vergüenza é un insulto. Dicirlle a unha persona que ten desfachatez non é ningún insulto. Por lo menos, ao mellor estou equivocado. Eu se cada estou equivocado, non o sei. Pero tócame a min interpretalo, ao mellor interpreto mal, ao mellor terei que facer unha reflexión neso. Estáme pasando o tempo e quero rematar. Porque ademais quero ser exigente con meu tempo, tanto como a cobo de vostedes. Mire, señor Cuíña, é de chiste o que vostede afirma. Vostede pensa que por darlle unha solemnidade, así, é un boato, que as cousas se fan solas, Mire, vostede non fixo absolutamente nada. Foron 4 anos aciagos para Lalín, totalmente aciagos. Foron os peores 4 anos da historia da democracia. Unha involución a todos os niveles, pero especialmente a nivel empresarial. Mire, vostedes non fixeron, non é que fixeran pouco, fixeron nada en casi todos os departamentos. Non fixeron nada en deportes, non me interrumpa que eu escoite, non fixeron nada en deportes, non fixeron... Mire, vostede... Mire, eu non sei se a vostede lle din, pero se non lle din, digo eu. Mire, fun máis veces eu a Xunta de Galicia, non no que levou de mandato. No primeiro mes, fun máis veces eu a Diputación e a Xunta, fíxese ben, Diputación e Xunta, fun máis veces eu no primeiro mes que a vostede nos 4 anos. Iso xa lle di todo. Podo arreglar cousas ou non, pero mire, se sei que vostedes den o que den nunca lle é suficiente, pero 5 millóns de euros, como mínimo, pero que a maiores hai partidas globales que se van meter na Lalín, e se faremos o reconto cando pasen os 4 anos, non caeron dun guindo. Podeme falar do chan industrial, por favor. Non caeron dun guindo. Se me pode falar do chan industrial e non dos seus rollos habituais. Non me interrumpa que vostede non ten a palabra, e a palabra dou eu. Non me interrumpa, que me queda medio minuto. Señor Cuíña, nós por pouco que fagamos imos facer infinitamente máis que a vostede, que non fixo nada. Foi unha rémora total po empresariado desta comarca, especialmente de Lalín, durante 4 anos. Unha rémora. Sabe que significa rémora? Non é insulto ningún, Porque mire unha cousa, vostede limitouse a ir en 4 anos, preguntou 2 veces o que había que facer. Pero mire, sabe que lle digo? Que aquí vai haber suelo industrial feito pola Xunta de Galicia e probablemente tamén feito por nós. Pero, vamos a ver, pero xa se verá. Vostede dice que en 4 anos, mire, déixeme traballar, porque vostede non fixo nada. Eu, polo menos, estou facendo algo. Polo menos... Pasaron os 3 minutos, moitas gracias. Por o polígono... Pasaron os 3 minutos, moitas gracias. Retírolle a palabra, que non a ten. Déixeme falar. Estuvo-me interrumpindo constantemente. Mire, se me volve a interrumpir, non yo permito. Vale? No, eso é propio de vostedes. Ese é propio. Ahora se me vas a pegar. Como dice vostede? Me vas a pegar. Me vas a pegar. Non lle vou a pegar, home, non. Pero dígamo en galego, galeguista falante. Dígamo, me vas a pegar. Non le vou a pegar, non le vou a pegar. Le pego políticamente porque é vostede
vostede o que non fixo non lle pode pedir que o fagan os demais. Nós, por pouco que fagamos, vamos facer infinitamente máis, e ímolo demostrar, que a fixo vostede. Sabe por qué? Porque vostede non fixo nada. É un gran coñecedor do mundo da empresa. E a vostede, máis que a vostede, eu creo que bastante máis que a vostede. Só lle teño 400 traballadores, nada máis. 400, 400 traballadores. Máis que a señora Fernández Lamela. Con que dependeran, como sempre, co seu balbordo con que dependeran de vostede, como iban sempre ben. que é o seu balbordo habitual. Con que eses 400 dependeran de vostede, non lle rendo a ganancia. Pois dependenlle, asegúrollo. Administrativamente, sí. Operativamente, creo que non. Vamos a votar o Doing Business, que xa sei, é que acabouse os debates. Pero como temos temos 2 puntos máis, porque agora hai que aprobar a ordenanza, e aproveiteos. Temos 2 puntos máis porque hai que aprobar a ordenanza relacionados con isto. Entón, ten ainda 2 intervencións, 2 puntos máis, vale? Votos en contra? Perdón, quero aclarar que o que dixo o señor Vilariño, que o metemos, pero fora deste punto, Xa, ao final, sería o final, non? Sería o final. Vale. A ver, o Partido Socialista pregunta, non dixo non nada. sei, se vostede se quere sumar ao señor Vilariño non hai ningún problema, Vamos a ver, eu de verdade... É que eu que non quero que este acordo vaya con outras cousas, digo para aclarar. A ver, unha cuestión de orden, cada un que defenda o seu traballo. O señor Vilariño fixo unha proposta que a expuxo e a propuxo. O Partido Socialista que faga a súa proposta, pero non digas que o Partido Socialista a fixo. É unha proposta, ademais de partido, que supoño que non vos encaixa. Entón, bueno, mentre vostedes se aclaran nos seguintes puntos. Non, eu fixen unha proposta que unha proposta eu dixen que fora deste punto que non me importaba, que non me importaba aceptala fora deste punto. Por iso eu pillei a palabra, que falou o señor Vilariño, non pudo falar. Bueno, pero hai agora 2 puntos, porque agora temos que aprobar a modificación das ordenanzas, e interveña, digo aí, porque as ordenanzas que se van a modificar, a ordenanza que se vai a modificar son precisamente para este asunto do Doing Business. É que nós o que queríamos é complementar esta propuesta que, bueno, vamos a votar. Sí, pero eu digolle que fora do punto, sí, este punto vai como acordou a FEGAN co goberno. Vai limpo, non quero que leve mácula para que me poña unha pega na Xunta. Por eso digo que o señor Vilariño, que falou antes que a nós, pois, bueno, compartimos o sentido da segunda proposta que queríamos engadir, que seguramente eu vou plantexar que debería ser de todo este pleno, no próximo pleno. Non se preocupen, vamos a votalo. Pero vos non tedes proposta aquí. Como bueno? Vos tedes proposta. Eu creo que o que procede, Román, é que cando o bloque faga a proposta, vostede se quere apoiar, listo. Claro, pero se queres apoias a proposta nosa, pero non digas que vos tedes esa proposta porque non a tedes. Eu pasei o traballo de facela e por iso a defendo. A ver, póñanse de acordo que na oposición é máis fácil poñerse de acordo que no goberno. Vamos a votalo. Votos en contra, non hai. Abstencións, non hai. A favor, apróbase por unanimidade. Moitas gracias. Vamos co punto seguinte. O punto seguinte é expediente de modificación de ordenanzas fiscais para o exercicio 2009. Ten a palabra a concelleira de Facenda. Ben, con este expediente o que imos a reducir son varias tasas e impostos, facer un axuste de condicións en outros 2 e un reaxuste de prezos no que xa estaba marcado por contrato. As modificacións de ordenanzas que se fan son as seguintes: as necesarias para que Lalín sexa un concello Doing Business que permitirá obter bonificacións ás empresas de novo asentamento ou aquelas de vello que aumenten as instalacións ou as súas plantillas. As condicións que deberán cumprir as empresas que poden acceder a estas bonificacións serían que o titular da actividade e o receptor da bonificación sexan a mesma persoa. Deberán acreditar antes do 31 de xaneiro do ano en que pretendan facer a bonificación a condición de creadoras de emprego e o número de empregos creados. Isto sería no caso do IBI e do IAE, porque no caso do ICIO teñen que solicitar a bonificación no momento en que soliciten a licencia. Que as empresas estén ao corrente da Seguridade Social nas súas obrigas, que os contratos que se utilicen para acceder á bonificación o sexan indefinidos a tempo completo. Esta opción ben dada porque o que intentamos facer é que se fomente o emprego de calidade. Os tramos de bonificación para o IBI, IAE e ICIO serían do 95% de bonificación para as empresas que creen máis de 20 postos de traballo, hasta o 75% para as empresas que creen entre 11 e 20 postos
e ata o 50% para empresas que creen polo menos 10 postos de traballo. E aquí sempre cando a ampliación de emprego se supoña un 50% de aumento da plantilla existente. Outras condicións que xa estamos cumplindo, unha sería a taxa de prestación de servicios urbanísticos ou equivalente, que no Concello xa está suprimida porque xa non existe, e a outra sería a supresión da taxa de apertura de establecementos, porque esta xa se derogou cando se fixo o plan EMTA. Estas medidas teñen que manterse durante 3 exercicios. E no que respecta ao IBI, a maiores tamén se recolle unha exención nestas ordenanzas a favor dos centros sanitarios de titularidade da Comunidade Autónoma de Galicia, porque no convenio que se asinou co Sergas para a construción do CIS aparece reflexado este acordo, entón así xa o cumpliríamos. No que se refira á taxa polos servicios de distribución de agua e de sumidoiros, aplícase o reaxuste do 0,3% de IPC, que ven marcado pola anualidade de agosto de 2018 a agosto de 2019. E no prezo público pola prestación de servicios nas instalacións deportivas, o que se fai é unha puntualización no abono de discapacitados. Propónse que pase a recoñecer a bonificación aos supuestos de discapacidade igual ou superior ao 33%, porque ata agora o que se estaba facendo era que só se podía bonificar os superiores ao 33%. Nada máis, son as modificacións. Moitas gracias. Ten a palabra o Bloque Nacionalista Galego. Sí, vimos do anterior punto que é o mesmo, é a concreción deso. En todo caso, temos concreción do que isto lle vai supoñer o Concello das axudas? Non está cuantificado. Señora concelleira, despois ten un segundo turno de intervención, vai tomando notiñas, aunque sea manuscrita, toma nota e responde. Hoxe está intratable, de verdade, é unha cuestión de cordialidade que responde a unha pregunta sin ninguna malicia. Quero abaratar os plenos de tempo, abaratalos de tempo. A resposta dela... Non é infumable que estemos aquí hasta as 5 da tarde, e quero abaratalos de tempo. A resposta dela vai no meu tempo. Era unha pregunta que eu agredo máis que contesta, que non ten máis ciencia, e que no punto e na emenda que fixe no anterior punto vai eso. O problema desto é que os concellos súmanse porque casi non che queda outra, pero non sabes realmente os beneficios, non? Nós imos votar a favor, todo o que sexa poder axudar. Nos duvidamos moito que isto vai a ter moitos resultados reais, o galla me equivoque, porque sería que se vai crear emprego. Evidentemente o emprego, se non se poñen as condicións, por exemplo, para que as plantillas aumenten, pois teñen que ter chan para facelo, non? É volver ao debate anterior, pero é auténtica realidade. E Lalín estáse permitindo un luxo que nos levamos moitos anos dicindo, un luxo asiático que non nos lo podemos permitir, que é non ter chan industrial, perder que se instalen no noso Concello empresas, e desde logo vamos a estar condenados a que esta situación, independentemente que aprobemos modificacións ás ordenanzas deste tipo, Lalín nos vindeiros anos vai seguir sin poder ofertar chan para que veñan empresas, e o único xeito de que mellora a situación económica do noso Concello é xerar emprego, e as condicións que a Xunta de Galicia nos condenou a ter ao longo destes anos pasados, castigando a Lalín sistemáticamente, negando a ampliación da cuarta fase do Polígono Lalín 2000, e desde logo esas consecuencias son, ainda que agora se active dun forma sectario, cando se cambia o goberno, vai custar moitos anos que sexa unha realidade. Por lo tanto, o galla isto teña influencia, pero entendemos que o seu impacto vai ser ínfimo. E, por certo, se me permite, ainda teño tempo, non? Sí. Digo yo na seguinte. Gracias. Partido Socialista? Pois, un pouco, como dicíamos ao principio, eu creo que este pleno comparte, efectivamente, e se non o comparte unha parte que pode ser o goberno, eu creo que está claro que hai un déficit estrutural de terreno para fixar empresas, e efectivamente eu creo que tamén neste, se me permite, protocolo ou acordo, tampouco podemos perder moito tempo porque a efectos prácticos vai a ter moi pouco efecto. Sobre todo porque, bueno, a
A señora concelleira acabanos de ler todo o que conleva consigo e a efectos prácticos é difícil de que teña efecto. Nós compartimos o emprego de calidade, ustedes teñen que compartilo tamén, despois os dos salarios que se poñen, imagínense, xa lle dixen 50.000 veces que o salario medio dos traballadores de la LIN está na mitade ou incluso por baixo, o cual é lógico que compartan todo eso. Pero volvemos a insistir que, aínda apoiando este tema, que xa digo, efectos prácticos non vai ter, e senón xa non veremos, señor Crespo, dentro dun ano ou dous, e recordaremos este tema. Nós queremos que se traballe, e era a proposta que nós queríamos facer, que se traballe tamén para as empresas existentes, para esas que xeneren traballo, para ese comercio que doble o seu puesto de traballo, para esa empresa local que tamén aumente o seu puesto de traballo. Queremos que se traballe tamén para esas, é dicir, este protocolo vamos a apoiar. Mire, xa lle chamamos protocolo, porque non vai a ser outra cousa, vamos a apoiar. Estamos falando do protocolo foi no punto anterior, estas son as rebaixas, Sí, pero quero dicir que son as cláusulas que hai que cumprir, a letra pequena que me refería eu antes. Xa digo, vamos a apoiar, pero a proposta nosa está tamén nas empresas e no comercio e nos traballadores existentes. Aí temos que xerar empleo de calidad, temos que bonificar todas as empresas que se creen aquí no Concello, incluído o comercio, e que seguramente non han entrado neste tema. E permítame, por último, apoiando, non nos gusta nada en que os de máis de 20 teñen o 95% de bonificación e resulta que os pequenos teñen o 50%. Mire, isto vamos a apoiar, insisto, pero tapando as narices, porque nós gustaríanos que fose ao revés. Moitas gracias. Compromiso, ten a palabra. Claro que nós, como fomos goberno, non imos admitir, imos a votar a favor, evidentemente, deste tipo de medidas, faltaría máis, pero non imos admitir absolutamente ninguna lección en materia industrial de quen deixou o récord de paro histórico en la LIN. Ningún. Peches masivos de comercios e empresas. Fronte ao período 2015-2019 de evidente recuperación no emprego indiscutible, irrefutable, e tamén no ámbito da industria. E tampouco imos escoitar absolutamente ningún tipo de lección de xente pertencendo a un partido que condenou a la LIN durante máis de 10 anos a non ampliar as posibilidades para que haxa máis emprego e máis empresas. E despois decir que, aínda que a veces aí utilizan expresións coloquiais, é moito peor os déficits democráticos de retirar a palabra a xente, ou como fixo a teniente alcalde no anterior pleno, non deixar respostar por alusións. Isto sí que me preocupa, esta involución absolutamente democrática e máis propia de xente que fixo exhumacións onte que dunha democracia, e que nós, na medida das nosas posibilidades, non imos permitir. Como dice, xente que fixo exhumacións onte. Xente que fixo exhumacións onte. Non sei a quen se refire. A mí. Fai esa comparativa. Debo estar un pouco espeso, porque non... Se teño que coller neste pueblo... Non vayas agora de campeona cando non te atreves a abrir a boca e ora sin turno vas de campeona insultando a un compañeiro. Hombre, menuda... É que aquí sodes máis campeones hoxe, hombre. Señor Vilariño, vamos a ver, mire... Pero tiña a palabra. No. Digo, porque senón... A mí porque me vai a broncar a min que non tiña a palabra e a ela non. Agora tócame a min. Agora tócame falar a min. Eu estou facendo uso do meu punto. Por favor, Maripaz, dalle a cero a eso. Non me deixes a min o tempo que interviron eles. No, pero pon o meu tempo. Señor secretario, compre un reloj dunha vez. E poña aquí un reloj para ver... E manexo vostede. Porque senón... Mire, vístano como queiran. Vostedes non fixeron absolutamente nada. E señor Cuña sí que ten que aceptar leccións. Mire, eu por pouco que fixen infinitamente máis que a vostede. Porque vostede non fixo nada. Pero como lle teño que dicir que non fixo nada, nin demostrou nada? Vostede nin fixo nada, nin demostrou absolutamente nada. Por lo tanto, leccións, vostede... Pero, por favor, mire,
mire, vostede non se dá conta de que vostede pensa que falando para o público arregla os problemas. Vostede foi un señor que gobernou a través das redes sociales 4 anos este Concello e así nos foi. E así nos foi. Por tanto, pero non ten a palabra, non me interrumpa, retiro a palabra. Que non ten vostede a palabra. Vostede non ten absolutamente ningún récord, salvo o de non facer nada. Aí é o gran campeón do mundo mundial. Se houbera algo que me dise a incapacidade de xestión, sin duda, algo que me dirá a incapacidade de xestión, sin duda, tiría vostede. Non me interrumpa vostede, fago a favor. Escoíteme, respete o uso da palabra. Fago a favor, porque senón eu non lle vou a respetar o seu. Así que non queira terxiversar o que eu digo. Mire, vostede é un incapaz de facer as cousas como ve di que as fai, pero vostede cree que sí, pois ala usted. Se usted é feliz así, eu deixo que sea feliz. Non se preocupe. O movimento demóstrase andando e a intención máis grande vale máis que a acción máis pequena. Eu son de acción, non de intención. Vostede é só de intención. Así lle foi. Ala vostede. Faga como queira. Sí, pero perdeu as eleccións. Como queire. Sí, 600 parados menos gracias ao Concello de Lalín. Mire, 600 parados menos pola coyuntura do país e da autonomía. Mire, aquí cando hai que falar de parados, vostedes se ten recoñecido en máis dunha ocasión que o Concello pouco ten que pintar aí. Mire, os parados haillos por se o goberno da nación vai ben. En segundo lugar, por se o goberno da Xunta vai ben. En terceiro lugar, é cando entran en danza os concellos. Que foi culpa de Mariano Rajoy. Vostede gobernou. Que foi culpa de... Eu gobernei baixo Mariano Rajoy. Non me interrumpa. A culpa de Mariano Rajoy. Retiro a palabra. Estou de acordo. A culpa de Mariano Rajoy. Retiro a palabra. Cando fale, para o tempo. Cando queira parar de falar, falo eu. Mentres esperamos. Pois me temo que non vai dar máis remedio que botalo fora, se vostede siga así. Mire, por favor, respéteme, non ten o uso da palabra. E se fala sin que eu lle dé a palabra, como pleno vostede ben o di, dirixo eu, apercibo unha vez, dúas, tres, e voto fora. Vale? Pois se coñece o sistema, respéteo. Entón, déxame dicir o que eu quero. Volvo a activar o tempo, por favor. Dicíalle que, inda que non lle guste, que claro que non lle gusta, porque estou lle dando na ferida, mire, que se fixo en 4 anos por recuperar emprego en Lalín por parte municipal? Nada. Desde o meu punto de vista, claro. Desde o meu punto de vista non é o mesmo co seu. Pero sabe cal é a realidade? A realidade é que a vostedes foilles máis ou menos ben mentres gobernou en Madrid Mariano Rajoy e Feijóo na Xunta, e por iso iba baixando o paro. Xa verá como agora, se continúa o PSOE, volve subir o paro. Non teña ninguna dúbida. Porque, mire, aquí panaceas non hai. Aquí non hai ninguna pedra filosofal que descubrir. Así que, mire, agora estamos nunhas eleccións. Bueno, España vaise xogar moito. O día 10. Podemos escoller entre andar cos osos de Franco de aquí para ali ou preocuparnos da economía. Bueno, cada un escolle o que mellor lle parece. E o PSOE escolle o seu modo de facelo e nós escollemos o noso. E as dúas posicións son respetables. Pero miren, señor Santalla, vostede está sempre ca matraca porque como non estaba aquí, non se enteraba moito do que facíamos aquí. Eu creo que tiña que repasar un pouco a hemeroteca, entón podía darse conta que o mellor no anterior mandato 300.000 euros que se cobraban de plusvalías nesta casa foron deixados de cobrar por proposta do Partido Popular. Por certo, que a abstención de vostedes. E dicíndonos aquí o tenente alcalde que iso podía ser peligroso para o Concello. Dicíndonos aquí o tenente alcalde. Por lo tanto, mire, non vai de gran campeón. Aquí o IBI está ao mínimo que marca a lei e as plusvalías retiráronse a proposta do Partido Popular.
retiraronse a proposta do Partido Popular. Así que, mire, digan o que queiran, pero facer da necesidade a virtude probablemente non sexa unha fórmula que lles permita meter o seu con día. O que lles permitiría facer o seu con día é quitar o bagaxe que teñen. E o bagaxe que teñen, como pesa pouco, pois non o queren quitar. Mire, están doentes políticamente falando, porque estamos facendo cousas, a pesar de que nos deixaron un contubernio impresentable nesta casa. Mire, por primeira vez conseguiron enfrentar un montón de cousas neste pobo que antes non estaban enfrentadas. Conseguiron enfrentar a xente, pero o pleno dirixo eu. Levo 2 minutos 35 segundos, vale? Porque empezou a hacer. E tranquilícese, reláxese, toma unha tila, quere que lle dé un Valium? Bueno, eu non creo que lle montaran. Reláxese, por logo non lle ofrezco un Valium, ofrezco unha manzanilla ou algo, eu que sei. Algo. Pois, bueno, si queren ser sensatos, sexano, senón, nós seguiremos facendo o noso programa. Temos un obxectivo, señor Santalla, e a creación de emprego por encima de todo. Nós vamos a actuar en dúas vertientes, cando vostedes non actuaron en ninguna. No Lalín 2000 en Catasós. E vamos a traballar simultaneamente, porque o que pretendemos facer en Catasós é, se temos empresas que queiran ir para ali, que algunhas xa temos, vamos a pretender facer un chao industrial barato. Obviamente, se Xestur está traballando na cuarta fase do Lalín 2000, que é un polígono de outra dimensión, é totalmente distinto, pois non vamos interrumpilo para dicirlle, non, é que tamén queremos facer en Catasós. Xa verán vostedes, mire, cando pasen estes 4 anos, vostedes poderemos falar todos, vostedes a máis nós, e poderemos decir o que nos gustaría decir, e é que Lalín está en condicións de albergar empresas, cousa que vostedes non foron capaces de facelo en 4 anos. Así que, moitas grazas, nós vamos a votar este expediente de modificación de ordenanzas fiscais. Está no segundo turno. Ben, pois 3 minutos para o segundo turno, ten a palabra o señor Vilariño. Estaba pensando que o bo da situación actual do polígono que se poden facer magostos nel, pero non hai outra millora nos vindeiros anos por culpa do castigo que vostedes tiveron, non con este goberno anterior, senón co pobo e os veciños e veciñas de Lalín. Mire, eu voulle decir rebaixando moitísimo o tono, porque vostede retirou unha palabra nun tema tan importante como o do SAF. Mire, eu chamelle que tiña desvergonza, e desvergonza significa falta de respeto ou de pudor, e usted, por iso digo, cuidado coas palabras, se eu sou unha persoa de fondo e non de formas, desfachatez sabe o que significa desvergüenza, así lle pon o seu dicionario español. O sea, vostede utilizou o mesmo calificativo que fixen eu. A min negoume o uso da palabra nun escándalo padre como é o do SAF, e vostede se pode permitir o luxo de insultar no mesmo. E eu sei que vostede non quería decir eso, pero cuidado coas palabras e utilícese o mesmo que lle digo eu. E se desde logo vostedes hoxe veñen nun plan que nin tan siquiera nos van deixar aquí falar, pois desde logo, polo menos, eu non lle vou permitir, e mire as palabras se son traicioneras tamén. A mí nesta política que eu sempre digo que, desgraciadamente, parece que as formas son máis importantes co fondo. Nada, nos vamos a votar a favor desto, pero insisto, é unha medida que está ben, pero que non vai solucionar nada, O Gallá me equivoque nestas palabras, estaría feliz, pero como non sexamos capaces de aplicar medidas reais, algo que non temos competencias, vale? Como o tema do emprego, pero que fagamos unha aposta incisiva nesa línea, os vindeiros anos van ser moi difíciles para os veciños e veciñas de Lalín. Seguro, e seguro tamén por decisións políticas como é negarlle que a día de hoxe dispuxéramos de chan para que empresas se instalaran aquí. Moitas grazas. Ten a palabra o Partido Socialista. Bueno, al menos vostede tamén podía reconocer de que
o déficit que temos de Chan ten moito que ver con 25 anos que usted gobernou aquí a súas anchas. Mire, antes non lle puden dicir, pero agora sí que podo dicir. A democracia veu alín para quedarse, señor Crespo. E vostede, mire, inda que sacara 17, non iba a ser capaz de voltar atrás. Xo saquei unha vez, cousa que vostede non pode dicilo. Sí, xo sei. Pero quero dicir que eso non hai maneira de volverlo atrás. Vostede fago lle alusión ao que dixo do anterior goberno. É dicir, se algo fixo o anterior goberno foron dúas cousas. Que la LIN teña un sistema, eu creo que absolutamente libre, transparente, como se está vendo agora mesmo, que la LIN sexa o concello da súa categoría, señor Crespo, donde máis se reduciran os impuestos comparativamente con outros concellos, e por iso eu creo que usted non quere reconocelo e por iso fai alusión ao tema das plusvalías. É dicir, todo iso, usted me parece que non, permítame decirlle que non é políticamente legal, se non o reconoce comigo, que eu venho desde fora, usted tamén o tiña que ver, é iso que usted sempre tuvo en contra, incluso de reducir os impostos aos ciudadanos, ás veciñas e os veciños de Lalín, que moitos deles, como viron, votaron, non o votaron mayoritariamente, que mayoritariamente votaron a oposición, pero sí que moitos deles sí que o votaron. Votaron a vostede. Así que, mire, nós tamén vamos a apoiar a proposta, pero mire, eu que non estuve antes no anterior goberno, e vostede é que deixáronme un contubernio. Mire, usted non dá salido do agobio de todo o que lle deixou feito o anterior goberno. E eu estou no vendo, que eu, insisto, estou no vendo agora porque, lóxicamente, nós, pois non eso. Pero de todo o que lle deixou feito, vemos que está vostede agobiado. Xa lle despois direi, creo que na próxima intervención, que por aí algo falaremos, xa lle direi a vostede por qué. E moitas cousas, incluso, que se están facendo... Quedalle medio minuto, señor Santalla. Que vemos que é absolutamente con remanentes. A usted quedoulle todo feito, incluso as inversións do ano 19 que usted está facendo, quedaronlle feitas. E o máis importante, señor Crespo, quedaronlle os queixós cheos con un remanente importante. Ese é moi importante. Así que usted deberá estar máis agradecido ao anterior goberno e non falar permanentemente mal del. Moitas gracias, señor Santalla. Palabra agora para compromiso. Bueno, polo que respecta a modificación destas ordenanzas ao que a adhesión ao Doing Business, só buscabades un titular de domingo dicindo que baixabades os impostos, e así se vos encargastes de facelo porque os impostos xa quedaban no mínimo que podía ser. Referíase antes ao das plusvalías. Si, é moi fácil ser campeóns estando na oposición. Cando eu mesma fun a que falei persoalmente con vostede dicirlle que as plusvalías, por responsabilidade, porque así nos lo recomendaban os técnicos, era baixalas o 50% un ano e o 50% o seguinte ano. No resto, como non tiñan nada que facer, entonces por eso buscaban isto. E esta adhesión de baixada de impostos só le buscaba eso, un titular de domingo. Ojalá teña repercusión, porque eso sería bo para la LIN, pero desgraciadamente creo que pouca repercusión vai a ter, entonces os beneficiados van a ser poucos. Entonces, cando antes Paco Vilariño lle preguntaba á concejala de Facenda era se tiña estudiado canto iba a supoñer nas arcas municipales, que non o deixou responder, non o pode ter porque ela mesma no informe pon que non hai chan industrial, co cal as empresas desta categoría que se poidan beneficiar desto non teñen donde asentarse. Moi ben. Ten a palabra a concelleira de Facenda. A ver, eu creo que fun bastante clara a hora de que novo asentamento é a ampliación das existentes. É dicir, non é só o novo asentamento. As existentes poden facer unha ampliación e beneficiaránse destes... Vale, entonces, novo asentamento... Como onde amplían? Deixen falar a concelleira. Non poden contratar máis xente? Señor Cuña, retiro a palabra, por favor, deixe falar a concelleira de Facenda, faga o favor. Eu queríalle contestar ao señor Vilariño, que antes decidiu de cuantificar. Obviamente, todo depende das solicitudes que se presenten no Concello. O que queremos, creo eu, o que nós queremos
que se isto vai a servir para favorecer o emprego en Lalín, pois estamos, vamos, creo que sería beneficioso para todos, e que as empresas non se manchen para o norte de Portugal, porque parece que están sendo todas para esa zona. Algunhas medidas terán para implantarse ali, entonces o que intentamos é captar empresas, captar e as de agora... E por que será que se van? Pois o que intentamos facer é que as bonificacións sexan o mellores posibles. Pero ti non das apliado se non tes pa onde? Orden. E despois o señor Santalla, que, como xa lle dixen antes, sirve para as empresas asentadas en Lalín. E o das bonificacións non inventamos nós. No protocolo de actuación entre a Xunta e a FEGAN vañen indicadas o tipo de bonificacións que temos que facer. É dicir, ata o 95% de 20 postos van aí relacionadas. Nós non cuantificamos esa bonificación. Vale? Moitas grazas. Nada máis. Ben, as vasixas sempre son medio cheas ou medio baleiras, depende de como se miren. Señor Vilariño, que vou ir por orden, dice, é unha medida, voulle coller as súas palabras, é unha medida que está ben, pero que vai solucionar pouco ou nada. Ou seja, que según vostede, como está ben, pero vai solucionar pouco ou nada, é mellor non a facer. Por nós, inda que solucione pouco ou nada, inda que sexa pouco, queremos facela. Dixo así, palabras textuales, non teñas ego. Pois, como vou votar a favor, porque non vai ter apenas impacto, e o pouco que teña, xa veremos, pero non se apito niso, xa veremos, ao mellor non ten impacto, ao mellor dentro de 4 anos non ten impacto. O Gallá me equivoque, insisto. Vale, pois entonces dice, pero é unha medida positiva. Señor Santalla, a ver, eu recordei o das pluralías porque foi unha proposta nosa, que significaron 300.000 euros de aforro de impostos dos veciños e veciñas de Lalín. Por tanto, iso foi gracias ao Partido Popular, vale? Que vostedes non o propuxeron, propuxémolo nós, e votaron armados a cabeza porque saben que nós tiñamos votos para aprobar eso. Entón, pois, se non baixaban as pluralías, non as houberan baixada. E se non, pregúntello a Nicolás, vale? Pregúntello a Nicolás se quere. Non as houberan baixado. Por lo tanto, se el Lalín paga hoxe 300.000 euros de impostos menos, que é unha cantidade respetable, é gracias ao Partido Popular. E mire, vostede pode vender o que queira de que nós somos os que máis impostos poñemos, pero é totalmente mentira. Vostede sigo dicindo, ao mellor convéncese usted, chegas a convencer vostede, hasta me convenza a min, pero dudolle que eso sexa así. E mira, señora Varela, unha mentira non é. Vostedes dixeron aquí que en Lalín, cando vostedes mancharon, non se podía baixar un imposto máis. Xa ve que sí. Por lo tanto, mentían. Porque xa ve que sí. Perdóneme, xa ve que sí, sí, pero vostedes tiñan un acuerdo plenario a proposta do Partido Popular con maioría absoluta de votos e ca abstención de vostedes. E ese acordo decía que tiñamos que entrar no Doing Business. Como o Doing Business é un protocolo que firmou a FEGAN e máis a Xunta de Galicia, nese momento vostedes teñen que reconocer que é unha baixada de impostos ou tasas, vale? Por tanto, sigan dicindo as súas monsergas que non teñen razón. Sí que baixamos os impostos cando vostedes dixeron que era imposible baixar máis. E tiñanos que haber baixado. Vamos a votar. Votos en contra, non hai. Abstencións, non hai. A favor, apróbase por unanimidade. Moitas gracias. Imos co punto 10. Ningún problema, concelleira. Ten todo o dereito do mundo, faltaría máis. Imos co punto 10, modificación puntual do plan parcial. Río Pontiñas, SRD. Río Pontiñas, área de reparto 10. A zona de desarrollo, sí. Veña, ten a palabra a concelleira de urbanismo e tenente alcalde. Sí, este expediente que ven a pleno para aprobación definitiva iniciouse no mandato anterior e consiste en facer unha modificación puntual do plan parcial en suelo rústico de desenrolo Río Pontiñas. Isto foi promovido por iniciativa particular polo Pontiñas Centro Comercial e de Ocio Gadis. A intención para que se solicita a modificación é para que se modifiquen os usos do plan parcial onde está asentado este centro comercial e para que así entonces se permitan novas demandas da poboación como poden ser usos asistenciais, deportivos ou similares a maiores dos que están ahora mismo recollidos que é o uso comercial.
Esta tramitación comenzou en maio do 2018 a instancia da empresa e que a aprobación en pleno quedarían admitidos estes usos. Polo tanto, un cambio destes usos que tamén se aprobará en breve para o centro comercial Deza, que tramitou tamén unha solicitude similar. Iniciaron vostedes a tramitación e nós estamos de acordo en que este centro comercial poida ter maior actividade en breve. O que sí, aclarar tamén que dentro deste cambio de uso asistencial e deportivo o que non contempla é actividades de hospitalización nin de cirurxías maiores ambulatorias. Moitas gracias. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Bueno, eu teño unha dúbida. Como é posible que teña licencia algún que está ali situado con este uso? Sí, eu tamén o pregunto porque eran goberno vostedes. Non se cole. Hoxe se está colando. Non sei a que se refire. Xa a terceira colada de hoxe. Quen hai dese uso? De uso sanitario ou de... Sí. Non hai. E ten unha licencia de 2012. Eu creo que no 2012 non gobernábamos, pero é distinto. Pero non estou preguntando, pero es que vostede coa acta xa pensou que era por Salvador, que Salvador non era. Me retirou a palabra con un criterio totalmente distinto e tal. E agora, a ver, de verdad, reláxese, é unha pregunta, se quixera non a faría noutro tal, é unha pregunta, digo, habería por qué? Fíxena nas comisións como non contan, se quixera ocultala non a faría nas comisións. Se non lle contan, pois é un problema de tal, pero me choca eso, sin máis. Non sei, haberá, non estou acusando de nada, haberá, pero chócame, digo, estamos aprobando unha... Non, digo, non será tanto... Seguro que está ben, pero quero... Chócame. Moitas grazas. Partido Socialista? Nos con respecto a isto vamos a votar a favor porque damos por feito que os trámites que nos presenta a teniente de alcalde están en condicións como manda o reglamento e, polo tanto, todo o que sea facilitar o asentamento e a creación de emprego, nós vamos a apoialo. Si que é verdade que, e sempre o diremos, que nós ca sanidade preferimos, lóxicamente, que unha aposta que non ten nunca o PP, que é a sanidade pública. Pero, bueno, en todo caso, xa digo, o Partido Socialista vai a votar a favor desta proposta. Ben, gracias. Turno para Compromiso. Igualmente votaremos a favor dunha modificación que efectivamente empezou a traballar o goberno anterior. O que sí me sorprende é o que di a tenente alcalde sobre que non poderán ir cuestións clínicas, porque si nos constaba que había interese por parte de algunha empresa de asentarse primeiro no Pontiñas e despois posteriormente no Centro Comercial Deza para esta cuestión con un investimento bastante importante. Entón, sorpréndeme isto que me di. Non sei a que se corresponde, nin vexo nada escuro. Claro, simplemente me sorprende porque sei que había unha clínica que está sentada en Lalín na calle D, que tiña interese, pero bueno, se me pode aclarar, eu agradezco. Na calle C. Sí. Tanto a pregunta que fai o señor Vilariño como o matiz que vostede dice, señor Cuña, como vostedes saben, igual que nós, as licencias se otorgan previamente informadas técnicamente. Con esta advertencia que eu fago aquí mención, radica así no informe do técnico correspondente. A licencia que fai referencia señor Vilariño, pois, sin dúbida, os usos que tivo naquel momento para conceder a licencia son diferentes aos que se poden plantear con esta modificación. Calquer cousa, pois xa saben que analizamos e a vemos, pero, de feito, os usos van a ser diferentes.
Non significa que antes estuvera de un xeito e agora vai a estar de outro. Moitas gracias. Vamos a votalo. Votos en contra? Non hai. Abstencións? Non hai. Apróbase por unanimidade. Imos co punto 11. Proposta de acordo para solicitar... Non, unha cuestión de formas que non houve o segundo turno. Tampouco había... Porque eu quería comentar algo, pero, bueno, quero decir que obviouse o segundo turno neste punto. Sí, porque ninguén quixo intervir. Quero abaratar o tempo, como yo teño que decir? Non é de recibo que estemos aquí estas 4 da tarde. Pode intervir 30 segundos con este tema? Digo, porque Sí, pode, sin problema. Interveña, fora xa da vota... Ahora xa votamos, non vamos a votar a votación atrás, pero interveña. Digo que me gustaría co actual goberno, se é posible que se dirixixe a propiedade desta clínica, creo que Begoña os coñece ademais, igual que eu, para ver como está ese tema, porque eu creo que é un investimento importante, nada máis. E non, insisto que estou convencido que non hai ningún tipo de... Esa clínica, digo eu, esa clínica quixo asentarse en primeiro lugar no centro comercial Pontiñas, non había posibilidade, e logo foi outro centro comercial, e os dous están tramitando a mínima modificación. E a clínica irá para un ou para outro. Non, sí, é que entendeu no mal. Pois entón prego desculpas porque entendi. Os dous centros van ter, vamos a ver, cando se fixo o plan parcial, no, perfecto, os dous plans parciales non se meteu que o uso sanitario podría estar aí, entón iso foi o problema que tiveron. Entón, cando unha clínica se quixo poñer no Pontiñas, pois pasou eso, estaban vostedes aquí gobernando. Entón, iniciaron a modificación puntual e outro centro, que parece ser que chegou a un preacordo ca clínica onde estaba antes ali o Zapatazo, non, ao lado do líder, onde estaba o Miró, parece ser que al sitio lle interesa, están modificando tamén para iso. É dicir, pero ese é un problema de empresas, é dicir, a idea é que se poida poñer, pero non sabemos. Sí, en breve está... Eu prefiero que se poña ali, porque, respondendo ao señor Vilariño, non é o mesmo a clínica de dental que hai ali, non ten nada que ver, porque estes pretendían ter, non hospital, pero si pretendían ter cirurxía ambulatoria, pretendían ter outra dimensión, o que pretende facer clínica deza é outra dimensión, por iso aquí lle informaron en contra. No, a ver, eu nun acta 2012 vostedes lle dan licencia e acaba de decir a concelleira que tiña... Supoñemos que terán os informes pertinentes. E nos pedir, porque no 2012 tiña uso comercial como hasta agora. Eu asegúrolle que se demos licencia foi porque tiña os informes favorables. E máis, eu recordo cando falaron comigo por primeira vez do centro comercial para ir á clínica Pali, eu dixen que a min que me parecía ben, sempre cando se pudera dar a licencia. Pediron a licencia, o de aquí informou en contra, logo viñeron vostedes, saben do problema, e, por lo tanto, pois houve que facer, a solución era facer unha modificación puntual de plan, punto. Eu non estou dicindo que este en contra ou a favor, estou dicindo que me choca que traíamos unha modificación de uso, que a concelleira diga, e que diga ben, que até hoxe que se aprobe isto, bueno, até hoxe non, que ten que estar exposto, vale? Só poden ter nese centro uso comercial, home, e un rollo de dentista uso comercial, eu entendo que cero. Entón, depende como se vestira. Chócame, poderei facer esta reflexión, pero non digo que este en contra, todo o contrario, pero digo que me choco que traeos aquí. Moi ben, pois moitas grazas. Punto 11. Proposta de acordo para solicitar a Xunta Rectora do Consorcio Asociado da UNED a posta en marcha de novo da aula asociada da UNED. Ben, novembro de 2007 ponse en marcha a aula da UNED en Lalín. Daquela será delegado provincial o señor Cristóbal Fernández Vázquez. Pode atestiguar se foi certo ou non, que é unha pena que non este aquí. En principio pareceulle ben, porque eu falara con el. Pareceulle ben. Gobernaba en Madrid o Partido Socialista, por lo tanto, non é sospeitosa de que non estuveramos ali ningún tipo de cousa rara para intentar que a UNED autorizara o centro asociado de Lalín. Bueno, a aula, mellor dito. En outubro de 2012, implantas o grado de ADE, Administración de Empresas. En xullo de 2015, o goberno anterior rescinde o contrato, o acordo ca UNED, perdón. En xullo de 2015, o goberno rexeita unha moción do PP para evitar que se peche a UNED. O BNG abstense co que a moción non sae adiante. En xullo do 2017,
Moción do PP, aprobada pola Corporación para reabrir a aula da UNED. Agosto do 2017, é dicir, un mes despois, Rafael Cuña reúnese coa directora da UNED de Pontevedra, do centro asociado, para cumplir o acordo plenario cando xa non había tempo para poñer en marcha o curso ese ano prácticamente, e non nos constan novas reunións, que ao mellor pudo habelas, pero non nos consta. En agosto de 2018, nova moción do PP, aprobada en pleno, para recuperar a aula. Nada se fixo para cumplir ese acordo plenario. 18 de setembro de 2019, reunión miña ca directora da UNED de Pontevedra para iniciar o proceso para reabrir a aula e vamos facer os pasos todos que se nos dixeron. Por certo, eu teño claro que é mellor ter a aula da UNED que a non a ter. Xa sei que non é unha panacea, en absoluto, pero se concellos máis pequenos que a Norde do punto de vista presupostario como Tui, como Ribadeo ou Viveiro, ou Portas, por poñer un caso xa máis exagerado, teñen forza para manter unha aula da UNED, creo que tamén a podemos manter nós. Desde logo, creo que foi unha involución no que toca a educación e cultura, xusto o contrario do que presumían vostedes, e que nós queremos a volver poñer en marcha. Non temos ninguna dúbida. Sí, costará uns cartos ao Concello, pero sí a queremos poñer en marcha, porque, ademais, estamos convencidos de que as novas tecnoloxías a UNED vai a cobrar un protagonismo importante nos vindeiros anos, sin dúbida. Habrá cousas que hasta agora eran moi difíciles de facer, que se poderán facer cunha facilidade enorme. Algúnas cousas que se facían xa cando estaba a aula aberta e que eran importantes que puderan ter ali clases presenciais daquela maneira, ou sea, virtuais, onde a través dunha pantalla e máis dunha cámara pois se podía interactuar con algún profesor que daba clases desde Madrid ou desde calquer outro centro asociado, pois agora, cando se instale o 5G, que é unha realidade, a partir de agora, a conectividade pasa a multiplicarse por centos. Total, que aquilo que era unha cousa que parecía boa, pois aquilo vai ser casi como estar cun profesor na aula, prácticamente. Obviamente, tecnolóxicamente, haberá que fazer unha inversión, pero eu creo que a UNED vai terminar estudiando moito máis xente nela do que estudia agora. E como se podrá facer xa nin siquiera indo ao centro asociado, senón incluso parte desde a casa, pero que se o centro asociado, se a aula do centro asociado dá a unha cobertura a unha área determinada, creo que será tremendamente positivo. Ahora mesmo, as aulas activas que hai en Pontevedra, está a central en Pontevedra, está Vigo, Tui e Portas. Eu creo que se está Tui e Portas, nós tamén podemos estar. Obviamente non vamos a compararnos con Vigo, ni moito menos, pero se está Tui e Portas, creo que tamén podemos estarlo. Por certo, tamén houve discusións a nivel deses concellos se o mantiñan ou non e optaron por que sí. Por lo tanto, este é o primeiro paso para solicitar a apertura de novamente da aula da UNED. E eu teño que dicir aquí, que me consta, porque así mo dixo, o apoio da presidenta da Diputación. Porque na reunión que tuve con ela, falei con ela deste tema. Non o dixen porque eran outros temas que levaba a tratar, pero falei con ela neste tema porque, como sabedes, a Diputación está totalmente involucrada no Centro Asociado de Pontevedra. A financiación máis importante do Centro Asociado de Pontevedra é da Diputación. E cando lle dixen que me gustaría, non que nos dera ninguna subvención, ni moito menos, senón que nos apoyase na recuperación da aula, díxome que lle parecía ben. E máis, díxome que non entendía porque o goberno anterior a pechou. Porque, máis ben, é xusto o contrario. Queren abrir moitos concellos e non lles dan apertura. Probablemente algún destes que mencionei, se houbera de la língua, mellor non estaría aberta, pero bueno, agora está aberta, non creo que a pechen, pero la LIN ten entidade suficiente en Pontevedra, igual que a calqueras outras que hai en Galicia, salvo das capitales, para poder ter unha aula da UNED funcionando. Así que, por a nosa parte, vamos a tratar de que xa cunha experiencia contrastada temos unhas instalacións xa moi avanzadas, porque unha das cousas difíciles era auditar polos arquitectos do centro
as instalacións. Aquí xa están auditadas. Por tanto, temos andado o 50% do camiño. A nosa idea sería no curso que ven, no curso 20-21, que pudera estar en marcha. Vamos con tempo. No ano deste ano foi-nos imposible porque eu teño que decir que nada máis tomar posesión chamei a directora do centro asociado e non me recibeu porque non podería, ou porque estaría de vacacións tamén, estaba de vacacións, tiña moito chollo, non me podía recibir, entón, pois, cando me recibeu, pois xa non había tempo, humanamente falando, de poñelo en marcha para este curso. Era imposible, xa estaba empezando a funcionar o curso, polo tanto, xa era imposible. Quedamos en que se puñería po ano que ven, e esperemos non ter ningún tipo de trabas e as que teñamos superalas. Que quede claro que hai dificultades para abrir a nova aula, porque pechar é fácil, abrir é difícil, así mo dixo. De todas maneiras, ela non o vía mal, pero eu sei que tendo o apoio da presidenta da Diputación nesta materia nos vai ser moito máis doado, porque a Diputación é a que máis peso ten nese padroado da UNED. Así que as instalacións xa perfectamente auditadas son 8 minutos. Por eso, pero levas desde os 5 minutos facéndome así. E pon aquí ben claro 8. Toma, lee eso mentres falo eu. Bueno, remato que me falta medio minuto. Abrir as novas instalacións da aula da UNED para nós é unha prioridade e vamos a intentar, cos atrancos que teñamos, facelo. Que, como digo, non nos vai ser fácil de todo, pero máis fácil que se empezaramos de cero. Moitas gracias. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Eu estou recuperando unha... Interveño no segundo, estou recuperando unha documentación que me negaron dicindo que non existía. Entón direi ya no segundo turno cando acabe de xuntala. Vale. Turno para o Partido Socialista. Alba, ten a palabra. Bueno, pois nós non imos votar en contra, simplemente veremos daqui a un tempo a rentabilidade que ten, non económica, senón social, e tamén o custo de recuperar a aula a UNED, que recordemos que sae do bolsillo de todos. O anterior goberno decidiu prescindir da UNED logo de unha análise económica que demostraba que era deficitario polo custo, pero tamén polos poucos alumnos e poucas titulacións que ofertaba. Nada máis. Moitas gracias. Ten a palabra o Compromiso por Galicia. Ben, esta moción que presentan hoxe, que non ten, non ben redactada como unha moción, ben sendo a fusión da que se presentou no pleno do 27 de agosto do 2015 e do 24 de febreiro do 2017. Está ben, xa naquelas atas ben recollido, que vostede recoñecía que os beneficiados con esta aula eran moi poucos, eran só 13 alumnos. Hoxe, na súa exposición, volve a dicirnos que cas novas tecnoloxías e que a evolución que isto ten, que non fai falta ter unha aula con estes custes. Dixo usted na súa intervención que non vai ser unha aula moi usada polas novas tecnoloxías e por a aplicación do 5G. A aula, cando se decideu cerrala, foi moi meditado, houve moitos informes, preguntouselle a moitos funcionarios desta casa, levaba esa concejalía e esa área Katia. Neses debates quedou reflectido xa deste peche da UNED que non tiña repercusión social. Os cursos formativos que se diron, ustedes extractanos no propio corpo da moción e xa os trataban, non son cursos achegados á realidade empresarial, nin que teñan beneficios para nin moitos usuarios. Esta aula só permitía ir a titorías, sin embargo, estes alumnos tiñan que desplazarse para ir a exámenes, co cual, onde está o beneficio de ter esta aula aberta? Hai que gobernar responsablemente e usar os cartos de todo para algo que si teña repercusión. Despois, temos que non tiña rentabilidade ningunha social, entonces, nós o que fixemos pola contra é que estes custes que abaratamos, pois metelos en axudas a transporte. Poderíanse incluso facer outro tipo de axudas para que estes cartos sí que teñan repercusión social e que esta xente que queira formarse vaya. Actualmente, durante todos estes anos,
por convenios se veu facendo cursos aquí da Universidade de Santiago que se poderían firmar convenios con outras universidades e traer aquí cursos, co cual non habería que asumir estes custos para realmente darlle unha formación á xente de Lalín ou á xente das proximidades que queira asistir a este concello. Entonces, eu creo que da súa exposición ven máis a abrir a aula da UNED a pagar favores políticos que a repercusión social que esta aula vai ter nos lalinenses. Bueno, permítame extrañarme polo que pagar favores políticos que a apertura da aula da UNED. Home, eu non sei a que vostede se refire, pero non sei a que vostede se refire, pero a ver, que teño rouquea, home. No, sin voz non quedei. Xa, xa. Mas teño, no, teño Rasca. teño problemas de ronquea. Xa, xa. Pois eu creo que non, pero se vostede o di, eu sí que non o sei. Se vostede o sabe, eu creo que vostede non o sabe. E se non, pois facemos unha cousa. Como son tan dados a apostar o Partido Socialista, como son tan dados a apostar o Partido Socialista, aposte vostede comigo. Por lo menos, ainda que pelexemos aquí no pleno, ao acabar, imos comer a conta súa ou a miña. Ben, eu quero dicirlle que, a ver, se se ve a acta que temos aquí, se conta que, mire, dixeron nese pleno, dixeron o BNG, por certo que non estaba o Paco Vilariño, apuntou que hai que pelexar con uñas e dentes polos servicios públicos. Dixo así, hai que pelexar con uñas e dentes polos servicios públicos para logo decir que se estiña, vale? Se o BNG houbera votado a favor, tiñamos a UNED, pero dicen que hai que pelexar polos servicios públicos e pois estivose eso foi o que dixo o bloque. Pero a PAC, Lara Rodríguez, xustificou a desaparición da aula da UNED porque non é rentable. Manda truco, manda a Concelleira de Cultura, porque non é rentable. É dicir, as cousas teñen que ser rentables. Te deixo lugar de guardia. Sei o que dixo Lara, non é rentable. Mas foi categórica. Esta é a acta que fixo o secretario e, por tanto, non creo que haxa dúbida ninguna. Indicando que non foi unha decisión fácil de tomar. Bueno, ainda boa. Non é rentable. O PSOE, Casares, dixo que a realidade social dos servicios públicos non a vemos na UNED. É un desembolso elevado que non se rentabiliza socialmente. Claro que a UNED é política social, pero temos outras prioridades. A ver, vostedes que a UNED teñen un marrón no seu currículo. Non o querrán reconocer, pero é un marrón. Nós xa sei que non é ningunha panacea, nin vamos a arreglar moitos problemas. Pero eu creo que o que vai gastar o Concello de Lalín, os cartos que vai gastar o Concello de Lalín, a min pareceme ben invertidos. E non teño ninguna dúbida. Xa sei que ao mellor poucos licenciados salen a maiores gracias a UNED en Lalín. Pero no futuro, non se sabe o que pode pasar no futuro. Dense conta que o futuro que coñecemos, o futuro non se coñece, perdón, pola expresión. Dense conta que o que vai a ocurrir en 10 anos é unha entelequia. O que vai a ocurrir en 20 anos non o sabe ninguén. Inde máis con a entelequia. Se que pode haber algo máis con a entelequia. Entón, vamos a ter as ferramentas diante de nós para que pase o que pase. Porque aquí gustalle moito desperdigarse. Pero, veredes, as cousas no mundo teñen sempre unha forma, un modus operandi que funcionan case sempre. Expándense e contráense, expándense e contráense. Por lo tanto, fan un efecto acordeón. E algún día, asegúrolle que certas cousas de carácter estatal terán moita repercusión, moito máis da que pensan, no que ten nos temas educativos e sociais. Non teño ninguna dúbida. Nós, en todo caso, apostamos por respetar a aula da UNED, nós apostamos por defender o que aquí se faga ca UNED e queremos que ese gasto vai ben invertido, que é un gasto, pero queremos que vai ben invertido. E como digo, por parte
do Partido Socialista dicen non imos votar en contra. Alba, dices que non ia votar en contra. Por que non o fixestes? Por que non o fixestes o mesmo partido hai 4 anos? E xa non se quitaba a UNED. Se votarades o mesmo que ides votar agora, xa non había problema. E o Bloque, porque así eran, non empatábamos a 10, porque así o Bloque estuvo, se empatamos a 10 e o voto de calidad do alcalde votou na baixo. Son 5 minutos. Estou controlando os tempos ben. 4.47, 4.51. Tedes trucado ese económetro. No. Por lo tanto, ainda me quedan 3 minutos despois. Así que remato. Alguna intervención máis? Sí, eu a miña que espero que se me permita un pouco máis. Unha pregunta, como se chamaba o coordinador da UNED? Non sei, mire uns datos aí da prensa, non sei. E o coordinador da UNED, pregunto. Chamábase Luís de Cadrón, que é como teño no teléfono, Luís de Cadrón. Quen era o profesor que se pagaba a docencia de curso de acceso ao curso mensual? Sí, non era o que vostede pensa. Non, pregunto, a ver, de verdade, que un pleno servirá tamén para isto. E quen era o, e que o pedín por escrito, vou explicar agora, e quen era o que se lle pagaba polo custe de docencia a de mensual? Como se chamaba? Pero vostede que pretende con eso? Bueno, faga a súa intervención que eu fago a miña despois. Mire, usted pregunta o que pretendo? Que eu vou responder. Sabe o que pretendo? Que pedín por escrito os costes que lle tiña os veciños e veciñas de Lalín o tema do UNED. Pediron por escrito desglosados, porque nun primeiro caso se me aportan para poder ver a documentación que vin, pero se me aportan en xenérico, o que se pagaba esos 9.000 euros trimestrais. Pero claro, como eso non era o que pedira, pedín agora desglosado, vale, por profesorado e por coordinación. A contestación, espere que vou utilizar o termo para que non me volva a percibir unha falta de respeto, de pudor, é a seguinte: a aportación municipal fixábase en torno a 9.000 euros trimestrais no concepto de aportación municipal a profesora de coordinación do centro, sin que se especificase quen as percibía, unha cantidad que foi semellante ao longo do funcionamento da aula. Mire se minten, porque eu cando estaba no goberno acordábame que pedira precisamente estes datos, e acabo de atopalos. Como ir? Primeiro vostedes negan que eu tivera acceso a esta documentación dicindo que vostedes nesta casa non había, está por escrito, e lle pasarei aos medios copia do que estou dicindo, para que non superamos o que lle gastaban a un coordinador que exerceu o papel que exerceu ao longo destes 4 anos. Como mínimo eso. E con un gasto que vexo aquí mensual de coordinación de 400 euros e demais. Quedalle medio minuto. Hombre, non intervino primeiro, non intervino primeiro. Segundo, vostedes, outra vez, claro, póñanlle ustedes o adxetivo a como se chama mentir e ocultar información. O teño por escrito a súa contestación, que me parece o colmo que están facendo vostedes de opacidade cos datos que son de todos os veciños e veciñas de Lalín. Mira, UNED tivo un gasto nesos 7 anos que tivo o curso completo e en 7 meses, do último que durou 7 meses, de 187.000 euros, casi... Terminou o tempo, señor Vilariño. Outra vez me vai... Non, que terminou o tempo, digo que terminou o tempo, eu como queira, intervira no primeiro punto, non quixo intervir, e logo hai que... Non intervino no primeiro punto, porque estaba buscando uns datos que vostedes, mentindo, me negaron. Pero será posible. Como que será posible? Pero teño aquí, acabo de lerlo. O din ustedes, mire, no concepto de aportación municipal a profesora de coordinación sen que se especificase quen as percibía. Falso, vostede teñen estes datos, porque eu xa os busquei nesta casa cando éramos goberno, porque quería saber a que respondía a sinvergüencería de certa xente, que non está aquí ninguén sentado da que me refiro. Segundo, a UNED o que ten que cumplir é formar a xente, e Lalín terá. A educación non se mide en ganancia ou en perda, faltaría máis, non lle vamos a admitir leccións da dereita nese sentido, pero mire vostede, o que Lalín ten que ter son as competencias propias que xa ben nos chegan, e a educación, insisto, a educación hai que saber que imos impartir. Se a educación que buscamos a INEF para impartir temas relacionados con as nosas potencialidades no sector agrogandeiro, pois eu lle digo que sí. Se é para ter
5 ou 6 alumnos a un coste en 7 anos de casi 190.000 euros, lle digo que non. E iso é o que vostedes ten aquí, algo sin pechar, sin saber o que se vai impartir, sin saber os costes. Eso é polo que nós decimos que non. Vostedes o queren decir o tema da UNED para contentar a quen queremos que contentar, a alguén que se lle pagou moi ben e a alguén que se lle descubre tamén cal foi o seu papel. Pero insisto, o que buscaremos a UNED o impartir educación para formar, non desde logo para ter. Canta xente había no último curso da UNED cando se impartiu? Canta era de Lalín? Non é unha competencia impropia o tema da educación. Por lo tanto, busquemos, saibamos o que queremos. Eu creo que vostedes o queren decir que teñen a UNED en Lalín. Porque non teñen? Señor Vilariño, leva 5 minutos. Ten razón, agradezo a intervención. Partido Socialista, Alba, ten a palabra. Ben, eu antes non falei de rentabilidade económica, senón de rentabilidade social. Falando de rentabilidade económica, non sabemos o que vai costar, bueno, ahora temos un poquinho máis de idea. Con este gasto case lle podemos pagar as matrículas en calquer cidade, pouco menos, tendo en conta os alumnos que había no seu momento, o último curso que estaban activo a UNED. E, como dixen antes, nós o noso sentido de voto non vamos votar en contra. Eu podo dicir o noso sentido de voto agora, non podo dicir o sentido de voto de fai 4 anos, creo que era, ou 3 anos. Por suposto. E veremoslo daqui a un tempo. Veremos se isto funciona, se isto ten sentido, se dá unha rentabilidade social ou se non, ou se é un gasto, ou se é un pago dun favor político, ou veremoslo daqui a un tempo. Compromiso, ten a palabra. Bueno, é ben certo que hai xente que pasa pola universidade, pero a universidade non pasa por el. E isto foi o que aconteceu durante estes anos coa cantidade de improperios cara aos veciños e veciñas de Lalín, non só do anterior goberno que estivemos tendo que aturar por parte desta persoa que coordinaba a Alodone de Lalín. Algo absolutamente impensable en unha persona que se dedica á educación. Nos tomamos esa decisión en aquel momento, unha decisión que a min en primeiro termo non me parecía a caída. Despois tiven que reflexionar e ver que era absolutamente a caída, e despois de ver incluso numerosos testimonios de xente que utilizaba, de veciños e veciñas que utilizaban os servicios da UNED, dicindo que aquelo non servía absolutamente para nada. Eu non sei se cualificalo de, como fixo a miña compañeira, que se o diela eu suscribo, de favores políticos, que tamén. Pero, dende logo, que a aula da UNED non supuxo absolutamente ningún progreso para Lalín, e que veremos no futuro en que consiste. Nós, por unha cuestión de coherencia, anunciamos o voto en contra de que volvan a impartir clases en Lalín persoas da catadura moral do que o señor rexedor chamou Luís de Cadrón, dedicado a pedir exclusivamente por diferentes medios a xente que marche de Lalín. Negámonos a que persoas ou persoeiros dese talante teñen algo que ver no futuro da educación dos veciños e veciñas de Lalín. Nada máis, moitas gracias. Ben, teño 3 minutos para rematar e chéganme de sobra. Señor Vilariño, eu sei que o PSOE non tanto, por eso se abstén, supoño. Sei que vostedes pecharon a UNED porque lles pareceu un chiste. E aquí está Luís, que nin o conocía, está un concelleiro do PP que era concelleiro, que estaba de profesor antes. Sabe vostede ben que fixo alusión a él? Sí. Pero antes de ser concelleiro xa daba clase na UNED. Sí. Antes de ser concelleiro daba clase na UNED. De feito, eu ficheino na miña lista porque era profesor da UNED e conocino a través da UNED. Non o conocía de nada. Eu non me referín a José Antonio de momento, do que teño moi boa relación. Por logo non sei aquí di, porque di, pero estou yo explicando. Directamente o coordinador, non me utilice o que eu non me referín. Pero o coordinador non tiña nada que ver con esta casa. O de José Antonio é completamente falso. Non me dirixen a él porque teño a mellor estima dele. Interpretaría o mal. Interpretaría o mal porque eu, a interpretación, polo que vexo máis membros do grupo de goberno interpretaron o mesmo camín. Entón, eu acepto que non van por aí os tiros. José Antonio era profesor da UNED, cando un bon día eu fun ali a UNED, pois
conocino de tal, pois fixeino para vir na nosa lista, veu na nosa lista, e foi concelleiro. Mira, vamos a ver, eu entendo a postura do PSOE, porque o PSOE levou menos caña, pero, obviamente, pois, o ex-coordinador da aula da UNED, pois, obviamente, sentoulle moi mal, como me sentou a min, que se pechara a aula da UNED. Pero asegurolle que o señor Luís, ou don Luís, como se quere chamar, non viña a Lalín polo que cobrara da UNED, asegurollo. Viña porque no seu momento, eu lle pedín que me botase un amao co vicerrector de centros para ter a centro aquí. Eu pedínlle ese favor a Luís, porque era amigo del. E xe, poderme botar un amao en Madrid, que ali non teño ningún brazo, para ver se nos autorizan isto. Falo cheu co seu director, creo que era o seu director de centros ou algo así, ou director de centros, non me facas caso. O nombre non sei. E Luís, que coñecía a ese vicerrector, creo que era un vicerrector, efectivamente, conseguiu unha entrevista en Madrid, a la FUN, ese é onde eu xa coñecía a Luís, de vello. Oye, pois para non acordarte do nome, Perdón, pero non me interrumpa, por favor. Pero, obviamente, cando se nos dá a UNED, el que me había axudado a facer xestións, obviamente, eu parecía unha persoa axeitada para coordinar o centro, ni máis ni menos. Pero por esa coyuntura de que foi o que me abreu as portas co vicerrectorado para facer eso, ni máis ni menos. Que ocorre? Usted cerna, e ao cerrala, despois, el cabréase, e entonces zurralles tamén. Sí. No, os veciños de Lalín non vayan por aí os tiros. Entón, señor Vilariño, eu podo entender que vostede, pois, bueno, que teña as reticencias que teña. Pero non ten nada que ver ca aula da UNED. Aquí propoñemos outra cosa. Propoñemos volver a abrir a aula da UNED porque entendemos que, inda que lle coste cartos, é un servizo rentable para a Lalín, socialmente. Por lo tanto, é o que propoñemos. O resto, ala ustedes. Si vostede, ese é como así eu me poño agora a discutir aquí nun punto porque hai un tipo que me dá caña nas redes sociais, que é de non sei donde, e que claro, como está ali ao lado do polígono, a ver se vai facer o polígono, pois íbamos a afectar unha finca. Son contubernios desos que non veñen ao caso ni mencionar. Mire, o que vostede lle pasara co ex-coordinador da UNED, eu sinto moito, pero é un problema que non ten que salir a relucir aquí. E ao señor Cuña digo yo mismo. Por lo tanto, mire, el cabreuse cos argumentos que o goberno dou para cerrar a UNED, porque lle parecían de perogullo, porque eran de perogullo. E o PSOE, si naquela moción nosa que o bloque, obviamente non tiña o mesmo posicionamento que agora, se estuveran, a aula seguía aberta. Sabe por qué? Porque houbera sido votos en contra menos do empate dos 10. Por lo tanto, empatamos a 10 e o voto de calidad do alcalde decideuno. E da outra maneira non huberamos empatado a 10. Así que, benvidos, Partido Socialista Obrero Español, benvidos á realidade de que se absteñen, que para mí é un símbolo de agradecemento, e remato dándolle as gracias á presidenta da Diputación, porque nos apoia nesto. Moitas grazas. Vamos a votar. É unha cuestión para explicar o voto, porque usted non me pode explicar o sentido do meu voto, como acaba de facer. Nós vamos votar en contra, porque aquí en ningún momento se dixo canto vai costar o que estamos aprobando, que se vai impartir. Porque non o sabemos, sencillamente, que quere. Pois por eso, entón, que obxectivos temos? 60.000, digo yo, para impartir a UNED? 60.000 euros. Cero. Este goberno aproba algo por revanchismo, pero con cero obxectivos. Mire, a UNED vai costar a Lalín o mismo que lle costa a UNED a Tui, ou o mismo que lle costa a Portas, vale? Vai lle costar o mesmo, ni máis, ni menos. O Arribadeo vai lle costar exactamente igual. Se non o queren ver, é un problema. Se non o queren ver, é un problema de vostedes. Mire, por exemplo, Portas soporta eses gastos e Portas ten un presuposto que non o sei, pero seguro que é menos da mitad de Lalín, vale? E soporta a UNED. Por lo tanto, se soporta Portas, poderemos soportala nós. Vamos a votalo. Acorde usted da persona, Dixemos, a persona vai ser dixo, non é esa. Non, eu non dixen non é ese. Eu dixen que se vostedes saben máis que podíamos apostar. Pero eu non lle dixen non é ese, nin deixa de ser. Vostede non trae consenso. Vostede non se preocupe. Eu aposto con Crespo. Non se preocupe. Vamos a votalo. Votos en contra.
Bloque Nacionalista e Compromiso. Moitas grazas. Abstencións? Partido Socialista, moitas gracias. A favor? Grupo Municipal, queda aprobado por maioría. Punto 12. Moción do PP sobre a atención a mulleres con endometriose e divulgación desta doenza no Concello de Lalín. Ten a palabra a Concelleira de Sanidade, Eva. Hola, bos días. Nada, o que traemos esta moción é unha moción tipo que nos plantexan dentro dunha asociación que se chama Querendo Mulleres con Endometriose, que é a que temos actualmente en Galicia, que representa as mulleres que sufren esta doenza. É unha patoloxía que a verdade é que é bastante descoñecida entre as mulleres, pero, sin embargo, os datos din que un 10% a padecen. Deste 10%, un 15% son en formas severas e a enfermedade consiste en que o tecido que temos dentro do útero, que é o tecido endometrial, crece fora deste. Como todos sabedes, cando unha muller ten a menstruación, ese tecido endometrial sufre un sangrado e esa é a menstruación, e cando isto acontece fora do útero, ese sangrado prodúcese en sitios nos que normalmente non debería e co cal produce unha importante inflamación e dolor. Como elas nos transmitían, e eu a verdad que tamén coñezo un pouco esta situación, a día de hoxe seguimos entendendo e lle explicamos ás nosas fillas que ter a regla é doloroso. Entón asociamos a que é algo que temos que soportar con analgesia e punto. A realidade é que sí, podeche doer o abdomen cando tes a menstruación, pero iso non quita que cando é un dolor que é incapacitante, hai que miralo. Que pasa? Que como temos esta asociación, a sociedade asocia xa directamente con que é o habitual, pois isto non se mira e suélese diagnosticar na maior parte dos casos cando a muller intenta ter fillos e non se queda embarazada. Nestes casos xa é difícil o tratamento, a día de hoxe non ten cura como tal, ni se conoce cal é a causa. Entón, dende aquí, damos o noso apoio a esta asociación e o que queremos é instar a Sergas, Consellería, Ministerio e incluso institutos de investigación para que se siga avanzando tanto na formación do persoal como en aumentar o tema de consultas específicas e que se investigue no tema de tratamento. Nós, como Concello, comprometémonos a facer unha campaña informativa entre as mozas de 12 a 18 anos e dende aquí facer un chamamento tanto a nenas como a nais de que a regra pode doer, pero se te incapacita hai que miralo. Entón, nada, pedirvos simplemente o apoio, que creo que quero pensar que non haberá ningún problema. Gracias. Turno para o BNG. Turno para o Partido Socialista. Ben, pois nós nada, o noso sentido de voto tamén vai ser a favor. Imos apoiala, entre outras cousas, para que estes temas deixen de ser tabús na sociedade, que as mulleres podamos falar de menstruación sen que os nosos ointes se poñan colorados ou lle parezca pouco decoroso, e tamén para visibilizar esta doenza, xa que entre un 10 e un 15, como ben dixeches, % das mulleres a sofren. Pouco máis que decir, non sabemos moi ben, eso sí, porque ven a pleno, porque tedes potestade para sacar adiante igual, pero nós vamos a votar a favor. Moitas gracias. Turno para Compromiso. Sí, hola, bons días. Dende a nosa formación, por suposto que tamén vamos a votar a favor deste tipo de medidas e de outras de a mesma índole que sempre supoñan mellora na calidade de vida das persoas. Como ben decía a concelleira, pois é unha patoloxía descoñecida para unha gran parte das persoas, afecta as mulleres e, como decías, pois tamén están a padecer actualmente un 10% das mulleres do noso país. Polo tanto, aí, pois, o noso apoio a esta e outro tipo de medidas que poidan ir sempre, como dixen antes, na mellora da calidade de vida das persoas. Agora ben, no que tamén nos queremos pedir que desde o goberno local que se inste a administración competente para que non se olvide e que creo que tamén é moi preocupante do actual ambulatorio de Lalín, as condicións nas que está. Actualmente o ambulatorio de Lalín está a atender en torno a unhas 700 persoas diarias
e o estado lamentable no que se atopa tanto en prestación de servicios como en mantemento, conservación, limpeza, desinfección das instalacións, pois a verdade que é bastante penoso, deixa bastante que desear. Os que o visitamos non con moita frecuencia, pero si de vez en cando vemos, pois eso, goteiras, avispeiros, a verdade que a condición é bastante pésima, non? Vemos tamén reivindicacións semanais do propio persoal do centro, poñendo de manifesto a precariedade do servizo, así como queixas diarias dos usuarios e usuarias que o frecuentan. Polo tanto, o que nos preguntamos é, atacando esta situación e incluso si se teñen que dar casos como os que estes últimos días estuvemos vendo, é que realmente cando se van a tomar medidas para poñer freo a todo isto. Como decía cando iniciei a miña exposición, instamos ao goberno local a que exixa a Administración Central que tome cartas no asunto, e que mentras non dispoñamos dun centro de saúde novo, pois que o centro actual que este nas condicións que os veciños e veciñas de Lalín demandan para atender as súas necesidades. Grazas. Moitas grazas. Ten a palabra a concelleira de Sanidade. Vale. Eu, contestarlle a Alba que traémolo a pleno por varios motivos. Un deles porque a asociación así non lo pideu e xa se fixo en outros concellos e co cal pois non temos ningún problema en traelo. Nos comprometémonos igualmente, ainda que non se trouxera a pleno, a facer esta campaña informativa, pero tamén pensamos que o feito de traelo a pleno e a nota de prensa que se deu e demais tamén axuda un pouco a esa divulgación da patoloxía e a que todos sexamos conscientes do que temos. Con respecto ao que apuntan desde o Partido de Compromiso por Lalín, nós estamos totalmente de acordo en que a sanidade é importante. Creo que vamos a ter outro punto no que seguramente se fale con máis profundidade. Eu só decir que se hai algún problema desa índole, eu agradecería que se faga a transmisión correcta da información. Non me consta que haxa ningún tipo de, porque facía bastante hincapié na limpeza e desinfección, que houbera ningún tipo de baixada na atención a este punto. E de ser así, nós seríamos os primeiros en poñernos en contacto coa xerencia para estas e outras cousas como estamos facendo, para dicirlle que se teñan as condicións idóneas, que, como repito, creo que falaremos con máis profundidade noutro punto, pero tamén entendo que se están poñendo solucións a grande nivel, aínda que ao mellor non sexan para mañá ou pasado, se están poñendo os medios necesarios para ter unha calidade asistencial o mellor posible. Como digo tamén que facías hincapié nas especialidades, tampouco me consta que houbera ningunha reducción no tipo de asistencia sanitaria que se estaba prestando nos últimos tempos e, polo tanto, tampouco transmitimos esa necesidade. No caso de que houbera, o Partido Popular de Lalín vai estar sempre a carón dos veciños de Lalín e defendendo a sanidade. Non teñan problema por eso. Moitas grazas. Podemos votar ou queredes segundo turno? Podemos votar ou queredes segundo turno? Queredes segundo turno? Paco, ti? Alba? Sí, Eva, nada, gracias pola túa aportación. Tomamos nota, dende logo, nada do que se está dicindo, pois non está sustentado na realidade que están a vivir os veciños e veciñas de Lalín. Creo que mesmo onte os traballadores do propio centro sanitario volvían a facer reivindicacións da precariedade do servicio no que están todos os días a prestar, na calidade, na limpeza, desinfección, que ti me decías que non se constataba, pois sí, porque goteiras, incluso avispeiros que se teñen visto en salas médicas. Entón, pois, bueno, me parece ben que desde o goberno que se este pendente, pero sí, volvo a recalcar, instar a administración competente para que canto antes tome cartas no asunto. Grazas. Moitas gracias. Avispeiros, cando haxa unha avispeira avisada que temos uns expertos en velutinas polo tanto, sí, algunha anécdota pode ser, pero non creo que sea a tónica dominante.
porque aparecerá ali unha vespa tamén aparecer na miña casa, e máis por eso non a teño como algo habitual. Vamos a votalo. Votos en contra, non hai, abstencións, non hai, a favor, apróbase por unanimidade. Imos co punto 13, moción do PP para instar a Xunta de Galicia a través de Retegal para dar cobertura na nosa zona. Bueno, aquí pon o acordo plenario, perdón, o punto pon nesta zona, pero non é nesta zona. Agora o explica César. Ten a palabra César. Bon día a todos. O que queremos conseguir con esta moción é que Retegal, a través do César, que suplemente polo medio que estimen oportuno a cobertura televisiva en zonas, pois sería todo o Concello, pero, bueno, máis importantes hoxe en día sería en Moa, na zona de Vilanova Sexta, nas orillas do Asneiro toda, no Espiño e en zonas de Vilatuxe, no entorno de Parada e Veiga, é dicir, casi todo o Concello, que representan unhas deficiencias importantes na recepción de televisión. Eu vou facer unha pequena resumen da situación, que dende que existe a televisión, pois, lógicamente, aquí no Concello de Lalín sempre houve problemas ca recepción televisiva, tanto na analóxica antigua como na televisión digital actual. A partir de 2010, que se fixo a televisión digital, pois entendíamos que se iba a mellorar, que todos os lugares e aldeas do Concello de Lalín pois iban a ter unha recepción boa, pero mellorou moito a señal, si houve un porcentaxe moi alto, un 70-80%, pero a raíz do dividendo digital, que foi o 4G, entón volveron outra vez problemas, había ecos, pixelacións, é dicir, que había moitísimos problemas con a recepción televisiva. A implementación que se foi coller a banda de TT con mellor propagación, é dicir, é unha banda que estaba un pouco saturada, entón esa banda o que fixo foi que tuvo que correr todos os canles para outra cobertura e iso afectou o sistema. Hoxe en día o problema vai volverse a acuciar porque ven o 5G, entón habrá moitísimos máis problemas, había moitos máis ecos, moitas pixelacións, hai xente que non ve nin o canle autonómico, é dicir, que non ve a Galloso, están preocupados por ese tema, tampouco o canle nacional, non como, por exemplo, aquí no Pobo, aquí en Lalín, normalmente disfrutamos de todo o paquete, e isto require que, eu entendo que haxa cidadáns de primeira e de segunda, e non pode ser. Hoxe en día hai medios para poder sustituir eso, inda que a Xunta nos facilitou a señal do satélite, pero é unha acción boa, pero é moi cara, non? Porque, lógicamente, unha antena parabólica instalada anda sobre 400 euros, e pois cada decodificador que se queira poñer andará sobre uns 200 euros cada un. Iso significa que un cidadán que teña o canle por parabólica ten que triplicar e cuatriplicar o custe que lle costa a un cidadán normal. Entón, as vivendas aquí recibimos de moitos de repetidores, no Carrio, Santiago, Zobra, Rodeiro, Dozón, pero non rechean a necesidades, non? Entón hai uns reemisores que se chaman galfillers, eu rechea ocos, que sería unha cousa correcta para unha aldea, para un sitio onde a recepción de señal non entra nada, eu creo que sería a solución ao respecto. Nada máis. Moitas gracias, César. Ten a palabra o Bloque Nacionalista Galego. Isto que lle piden a Xunta, non? Que é a responsable. A Retegal. Retegal, César. Entón, por que non o fan vostedes directamente? Digo, que buscan aquí? Que lle demos unha palmada ou... Digo, claro, é por ter un punto máis no pleno. Ahora van nos dicir vostedes a nosa moción que pero eu temos que poderei presentar. opinar do que vostedes presenten. Home, a ver, é que, claro, entón, digo, este pleno, como ten poucas cousas, eu xa vexo a estrategia de vostedes. O problema non é amordazar a oposición nun pleno para que non fale, ou mentir non dándolle acceso á documentación que sí que hai nesta casa, como acabo de dicir no punto anterior, co tema da UNED. Eso non é. Este pleno incluso dá para 2 plenos, pero vostedes que queren, incluso con puntos que onte nos meteron por urxencia. Vostedes queren que este pleno sexa insufrible.
E se dura hasta as 7, pois cos medios se larguen, entendes? E que ninguén nas súas casas sexa capaz de aturar este espectáculo de tantas horas. Porque senón, vostede dígame que lle impide exercer o seu traballo e moverse para que isto non sexa un problema. Ou quere que aquí non, sigo sin entender cal é a función deste pleno. E entendo as funcións que vostede ten delegadas. E unha delas será precisamente solucionar un problema. Que ainda que vostede pon que un problema novo non é certo. Non é certo. É un problema en varios lugares deste Concello que se leva arrastrando desde fai moitos anos. Eu creo que usted non escoitou o que eu lle dixo. Non, eu leo. A min gustame ler. Vale? Entón, a cuestión é que se se leva tantos anos, terá un responsable. Que se chama Xunta de Galiza. E que gobernan o seu partido, igual que aquí. Entón faga o seu traballo. Non nos veña con este tipo de paridas ao pleno que non valen absolutamente para nada. Moitas gracias. Turno para o Partido Socialista. Nada, eu vou ser moi breve. Nos alegrámonos de que César encontrara o seu sitio no goberno e alédonos que se sinta cómodo nel. Pero vostede de que vai? Pero vostede de que vai? Pero hai algo que insulte a alguén? Que vostede que se alegre de que encontrara o sitio. Mire, cando houve outro concellal de Novas Tecnoloxías? Houve algún outro concellal de Novas Tecnoloxías de que empezou este goberno? Neste goberno non, pero quen está... Dixen eu que houbera outro, acaso? Non sei, pero dixo, alegro de que vostede, que César encontrara sitio. Xa era concellal de Novas Tecnoloxías. Encontrara o seu sitio, obviamente que xa era o seu sitio, xa sabíamos. Non é algo que... Señora... Estou dicindo que me alegro de que encontre o seu sitio no goberno e de que se sinta cómodo nel, que aparte notase que se sinte cómodo no que está falando. Creo que estou no meu turno de intervención. A ver, aquí o que dá pena, pois, bueno, se yo dou pena, pois, pareceme perfecto. A mí dame pena outras moitas cousas e máis non as traigo aquí cando non veñen a conto. Simplemente decía eso, que se nota que se sinte cómodo neste eido. Vamos a apoiar esta medida, xa que é un problema que se ven repetindo no tempo, como ben dixo, e tamén nos parece curioso que este punto veña ao pleno, igual que dixo no anterior. Moitas gracias. Turno para compromiso. Turno para César. Ten a palabra o concelleiro de Novas Tecnoloxías. Señor Vilariño, chamalle paridas a isto que estou dicindo, pero se estou presentando aquí ao pleno esta moción, porque me considero que é interesante para ela e que deben estar todos enterados, nada máis. Moitas gracias. Segundo turno. É unha parida que vostede non faga o seu traballo e traiga esta moción. O que ten é que solucionar o problema e non vir aquí, que eu non dubidarei, obviamente, que neste tema controla. Eu tamén vexo un funcionamento que ten coherencia co resto dos plenos, non? Ora vostede, como xa non ten a dedicación, fala, e a Avelino que pasou a ter a dedicación xa non fala neste pleno, non? Xa é a cuestión dos da primeira bancada. Tiña respeto que se poden meter con vostede. Pero vamos a ver, con quen lle estou falando? A ver, pero hoxe vostede de verdade, o de vostede de hoxe é de traca. En que momento lle falta o respeto a ningún? Digo, que aquí hai uns que falan e que coinciden precisamente cos que teñen salarios cos que non. Entón, hasta agora César non falaba, a min alegra máis que así o faga, non? E tamén é unha persoa que ninguén vai discutir que controla a materia, faltaría máis. Pero, digo, a ver, non nos fagan nun pleno imposible de aturar, polo contido que vostedes traen, traer unha moción que un paripé, que é un paripé. O aquí vais a arreglar? Non, pregunto, digo, pero se vai a arreglar, non vamos a votar a favor. Pero digo, aquí vais a arreglar con isto? Non, verdad, onde se ten que arreglar? Usted fixo algunha xestión na Xunta para que isto se arregle? Porque igual lle dixeron na Xunta, non, mira, arreglámoslo, pero primeiro presenta unha moción no pleno, verdad? E depois xa, anda, vamos a ser serios. Entón, vamos a arreglar algo como este tipo que, ademais, insisto, ten un só responsable de que isto se produzca e que veciños e veciñas de Lalín non teñan, e eu creo que moitas veces ainda é mellor, para o que hai que ver, que non teñan a posibilidade de ter visión. Turno para o PSOE. César, por moito que se cabreo o señor alcalde, nós non decimos as cousas
con tan mala hostia como di o señor alcalde. O que sí, que nos parece interesante, só queríamos engadir unha cousa, que ti eres conocedor deste tema, que hai que poñerlle plazo para que as parroquias de Moa, da Xesta, de Zobra, de Espiño e zonas de Vilatuxe teñan unha visión perfecta, xa non só do que temos agora, senón, como te dixaches, das novas tecnoloxías que están a punto de vir. É dicir, que non se quede aquí a cousa. Isto ten que arreglarse e hai que poñerlle plazo, porque se non, nós sí que nos vamos a encargar de que, por dentro de un tempo, volveremos aquí, porque vos estaredes aquí gobernando. Na Xunta esperemos que non estedes gobernando. Entón, se nos toca a nós, desde logo, corresponderános solucionalo. Xo arreglado o dereito. Eso é. Efectivamente, usted o dixo, señor alcalde. E se vos toca a vos, o que te quero dicir con isto é que hai que facer un seguimiento para que, efectivamente, esas parroquias sexan parroquias como son as de Lalín, parroquias de primeira. Moitas gracias. E ten turno para compromiso? Ben, señor Reboredo, evidentemente vostede é un tema do que non teño a máis mínima dúbida que coñece, non? E, polo tanto, tamén parto da boa vontade da moción pola súa banda. Seguramente aínda non ten o pouso político suficiente, que só adquírese tamén co tempo, como para que se dea conta do absurdo, como decían os meus compañeiros de corporación, que é traer isto a un pleno, sobre todo un pleno desta densidade, non? Eu tamén o combino a que faga xestións pertinentes coa Xunta de Galicia, ante o máximo respeto, digo yo. Dicirlle que nós tamén fixemos un montón delas, non nos fixeron nin caso, algo moi habitual os últimos 4 anos, e que veciños, por exemplo, lembro varias reunións cos veciños de Moa a este respecto, ou prácticamente unha alta porcentaxe das parroquias, cando facíamos reunións cos veciños, sobre todo a xente moza, falábamos da posibilidade de acceso a internet, que no rural de Lalín siga habendo demasiadas zonas de sombra con esta cuestión, e simplemente, como decía o señor Vilariño, vou dicir en un tono máis sosegado, faga vostede o seu traballo, que non dubido que vai facer, e a ver se é capaz de conseguir rendimento a esas xestións, que tamén yo desexo e de bo corazón. Moitas grazas. Ben, pois para rematar no meu turno de intervención, dicirlle que esta moción non é unha paxarada, como afirma o señor Vilariño, porque realmente non ten nin idea de como foi xestada. Esta moción foi xestada porque César dixome a min que había unhas zonas que lle costaban a él que non tiña cobertura. E eu, pois, comproba, non só esas que me di, sino todas as que non teñen cobertura, que ti sabe lo de primeira mão, e as que non teñan cobertura, pois facemos unha relación. Obviamente, non son sospeitoso eu de facer a xestión como facían vostedes, señor Vilariño. É dicir, papeliño para lá e xestión cero. Era a especialidade desta casa. Iso cambiou. E como cambiou, cando nós tiñamos a relación dos sitios, chamei a Retegal. Eu, non César, que César non conoce o de Retegal. Eu non moito, pero sí. E tamén conozco a xente da Consellería. Temos este problema ca cobertura. E dice, pois a única solución é instalar unhas gadfillers, que son microremisores nesas zonas. Tomado un acordo plenario e mandado para cá. Eu dixen a César, fai unha moción, dicindo isto como estás dicindo, máis ou menos, para mandarlo á Xunta, para despois, cando yo mandemos, os 15 días de mandarlo así, xa yo recordarei eu. A nosa pretensión cal é? A nosa pretensión é chegar a un convenio ca Xunta de Galicia, donde o que fan sempre, a Xunta de Galicia pon un aparello, que é bastante costoso, e nós buscamos o terreo e máis levamos ali a luz. Caso non levar a luz, intentaremos facelo con placas fotovoltaicas, e ainda que iso ten un problema, sabedes, que se arrouban, queda sin suministro eléctrico, e máis normalmente rouban as placas, o estar así nun monte, rouban as placas, e máis as baterías. Se arrouban, quedan sin cobertura, obviamente, porque non hai enerxía, pero se non, home, cada paso roubarán menos. Antes era unha novedade as placas, agora cada paso roubarán menos. E se están cerca dun lugar, levamos electricidade a ese lugar. En Zobra saben que o arreglamos cos eólicos, que nos deron un suministro, que pasa que cando os eólicos están en mantenimento, pois non hai suministro, pero non hai outra forma de facelo. E para eses sitios, o mérito é que nos den, o que pretendemos con esta moción non é entorpecer o pleno, señor Vilariño, nada. Vostede pensa que somos da súa condición política e non lle somos. Mire, isto traímoslo aquí para facer o que nos mandou facer Retegal. E é unha moción
para que despois nos dean un par de gadfilers ou 3 donde o Concello ten que gastar pasta porque se non a gastamos non nos poñen, eles poñen un aparello e nós buscámoslle onde. Ese é o que vai facer macanudamente César, buscar o sitio axeitado e mirar o presuposto que nos vale ou ben levar a luz se hai cerca unha ou ben pois poñer unha placa fotovoltaica cunha batería, que é o que podemos facer e non hai outra solución. Por lo tanto, elle por eso. Explicado isto convenientemente nos 3 minutos xustos, vamos a votar. Votos en contra? Non hai. Abstencións? Tampouco hai. A favor? Queda aprobado por unanimidade. Moitas gracias, que estánse dando moitas cousas por unanimidade. Vamos a empezar a desconfiar. Hai unha abstención de... Bueno, pero a Xantalla dixo que estaba de acordo. Técnicamente sí. Pero poñemoslle... Alba, que poñemos hoy? A favor, vale. Entón a favor, César. Moi ben, técnicamente é unha abstención, coa abstención dun edil do PSOE, votando outro edil a favor, e que a abstención técnica dun edil do PSOE, pois aprobamos a comisión. A ver se vamos votar sin estar aquí presentes. Non, pero estaba salindo por aí cando estábamos votando, estaba pasando por onde a ti debía ser culpa túa, que lle debiche dar algo porque xa se para o segundo, xa pillamos o voto. E por culpa túa, se lle fixeras así camao unha barrera, votaba e xa iba despois ao baño. Vale. Imos co punto 14, moción de compromiso por Galicia, solicitude de axudas a clubes deportivos. Ten a palabra o partido Compromiso por Galicia. De la LIN, eso. A ver, de Galicia ou de la LIN, eu digo que como queiran, Non, digo por Paco, non por vostede. De la LIN, eu sinto máis cómodo. Sí, porque o de Galicia pouco vai a durar, me parece. Bueno, vostedes con 66 escaños en Madrid, a ver canto duran tamén. Bueno, a ver o que lle digo eu. E sen poder pagar a sede. Xa se verá o día 10. Non, sí. Xa sei que hai un acordo para volver ao bipartidismo, non se preocupe. Incluso pareceme ben. E incluso gostaré de estar nese contubernio se fixa polo PSOE. Polo PSOE? Bueno, se ficho polo PSOE, sí, claro. Vale. E se ficho polo PP tamén, claro. Tamén. Bueno. Queda o bloque. Queda o bloque. O mellor é o que mellor lle viña, Ideolóxicamente o mellor, sí. Bueno, non digo que non. Podo comenzar, por favor. Nas pasadas eleccións, e despois de numerosas conversas con clubes, de observar a situación do deporte en la LIN e da cantidade inxente de persoas que están facendo deporte en la LIN e que se van incorporando cada vez máis, eu creo que la LIN sí é un concello de deporte. A verdade é que valoramos a posibilidade, por así o prometimos en campaña electoral, e eu entendo que é unha promesa de compromiso que si tiñamos toda a intención de levar a cabo, de incrementar ao dobre as partidas destinadas a clubes deportivos. Por iso levamos esta petición a este pleno, que eu entendo que en pura lógica debía partir dun certo consenso en esta situación, porque todos apoiamos o deporte en este sentido, non teño ningún tipo de dúbida, e ademais, sobre todo por unha cuestión tamén que é a formación dos rapaces e rapaces, a cuestión educacional, é que hai tantos nenos e nenas en este momento en diferentes disciplinas e actividades deportivas facendo deporte en la LIN, que creemos que en un momento de solvencia, o mellor momento de solvencia nas últimas décadas do Concello de la LIN, cando menos se podería intentar facer ese esforzo para que o deporte de la LIN siga con máis forza, aínda que o está facendo a día de hoxe. E tamén, lóxicamente, agora que eu máis alá de que hai xente que o considere unha moda, que eu non o considero ninguna moda, cada vez se incorporan máis equipas femininas ás diferentes disciplinas, creemos que debemos incentivar estas posibilidades, pois precisamente poñendo, digamos, un factor, dun punto de vista de coeficiente, para que aqueles clubes que teñan a súa base nenos e nenas e equipas deportivas femininas vexan aínda máis incrementada esta subvención por parte do Concello de la LIN. Nesta primeira intervención, nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Bloque Nacionalista Galego. Perdón?
Ah, vale, no segundo. Pero despois non me diga que queres solapar os dous. Vale. Vale, vale. No. A cada un que aproveite os tantos candos ten a mão. Partido Socialista? Bueno, pois a ver se desta podo decir o que queremos decir. Nada, pola nosa parte vamos votar a favor, obviamente, é algo que nos parece moi interesante apoiar o deporte do noso pobo, que aparte ten moitos adeptos, e despois recalcar que fai uns cantos puntos, non sei se 4 ou 5, o señor alcalde dixo que o antigo goberno non fixo nada en deporte, literalmente. Home, eu creo que isto, cando menos, unha rectificación. Co goberno anterior xa se aumentaron significativamente as axudas ao deporte, xa se primaban os equipos femeninos, xa se primaban os que tiñan deporte base, e xa se tiñan en conta tamén as familias con menos recursos para que os seus cativos puidesen practicar fútbol, balonmán e outros. Nada máis. Moitas gracias, señora concelleira. Entendeume mal. Eu non dixen que non fixera nada en deportes. Dixen que non fixaron nada en nada. Non en deportes. En nada. Pero especificou literalmente o deportes. No, en nada. En deportes, en petróleo industrial. Eu dixen en nada, Os deportes é unha parte máis. Estás sembrado, se iso non é ofensivo. Hostia. Bueno, ahora resulta que dicir que non fixeron nada de nada é igual que chamarlle a un sinvergüenza. Vostedes ofenden moitísimo. No, escoite, a palabra que dixo vostede é igual que de desvergonza, exactamente igual. No. Como que non? Non lle busque 5 pesos ao gato, que non os ten. Mire, fala vostede pouco. E Abelino ten a palabra, o concelleiro de Deportes ten a palabra. Moi bons días a todos. Bueno, nalgo sí que estamos de acordo, que o deporte en Lalín, en todos os lados, non? Pois é algo importante, é algo que debemos apoiar todos e máis pois no lugar onde estamos. Pero voulle adiantando que vamos a votar en contra da moción e voulle explicar por que vamos a votar en contra, que non ten nada que ver con que nós non apoiemos o deporte e que así o vamos a facer e lle demostraremos. Mire, nós durante a campaña electoral este equipo reuniuse coa maioría dos clubs para saber as súas necesidades e as propostas que nos facían. Moitos deles, máis que nos pedir aumentarlle as axudas, que en algúns casos tamén, pedían que reorganizáramos o sistema no cal se estaban concedendo as axudas nestes momentos e, bueno, como se sacaron estes anos. Nós decidimos que vamos a atender a esa petición e así vamos facer, porque entendemos que é necesario facerlle máis fácil o papeleo e a xustificación. Entón, sobre a cantidade xa o decidiremos cando chegue o momento. A cantidade que dedicaremos ás axudas deportivas vai a depender de como imos a organizar as axudas. Como estaba a decir, non? O sistema que empreguemos é os conceptos polos cales se definamos as achegas. Pero mira, é bastante pouco creíble a moción, porque pide duplicar vostede as axudas que hai uns meses tivo a oportunidade de facelo. É dicir, hai uns meses vostede aprobou unhas axudas e o ano pasado puido duplicalas, non? Tamén lle digo que vamos a ter en conta, porque xa se facía antes de que chegaran vostedes, e que nos piden establecer coeficientes que permitan ter equipos de base e que se incremente en función do mismo. Así tamén, como premiaremos, por suposto, pois aqueles clubs que teñan equipos femeninos, que estamos totalmente de acordo con iso. E mira, permítame tamén que lle diga que en 4 anos vostede, pois, sobre todo os últimos 2, pois, cansouse de presumir da boa situación económica do Concello. Sin embargo, pasaron as axudas aos clubs deportivos de 50.000 a 70.000 euros. É dicir, incrementaron un 20%. Oye, pudo vostede facer, cando estuvo gobernando, tuvo a oportunidade de facer o incremento que considera oportuno, doblalas, poñer o 20% do presupuesto, 100.000 euros para os clubs. Vostede tuvo a súa oportunidade e cansouse de presumir que este Concello tiña unha boa dotación económica. Continúa, Abelino. Como outras cousas, acórdase vostede agora que
xa non goberna, e xa sabe que desde que Santa Bárbara tronou, pois xa pouco hai que facer. Eu xa remato o meu primeiro turno dicindovos que non vos preocupedes, que xa veremos a fórmula que vamos a facer, e desde logo que vamos a apoiar os equipos de Lalín, pero non só nas axudas, senón nas instalacións, no mantemento, que desde logo que temos bastantes queixas, e nunha materia na que non nos poderán dar ningún tipo de lección, xa que xa vemos que non temos nada novo baixo o sol, referente ao Cortizo, pabellón municipal e demais. Moitas gracias, señor concelleiro. Turno para compromiso por Lalín. Bueno, señor concelleiro, no mesmo tono que estamos levando este debate, preocúpame que un concelleiro do Concello de Lalín diga que unha subida de 50 a 70.000 euros é un 20%. Eu non sei, non está José Antonio xa aquí, pero que lle fagan melloras. Que lle fagan, sí, pero un 20% dixo que era. É mellor que lle fagan mellor as contas, pode chamar por teléfono a José Antonio, estas cosas facías ben, digo para que non meta o zanco como en esta ocasión. Mire, señor Cuiña, é dicir, é certo que se equivocou do 20%. Tamén a súa concelleira se equivocou dicindo que había que reclamar a Administración Central cando é autonómica e eu non dixen nada. Xa o correxin eu. Bueno, xa o correxin eu. Pero eu podía correxilo desde a oposición en plan... No, pero para que conste, porque está... Claro que se equivocou, de 50 a 70 non é o 20, que é un pouco máis. Non pasa nada por eso, pero ten que entender que un dato tan importante, eu teño que recalcar que estamos falando de bastante máis dun 20%, e é significativo, non é un falar, vale, de acordo? É ao que me refería, Belino, non era... Bueno, de acordo. Mira, cando nos chegamos ao goberno, ainda están recollidas en hemeroteca, estes anos vou son moi pesado coas hemerotecas, igual que vostedes falan do que facíamos nós ou non, decían que viñan dunha época de crise económica, decían con razón que se viña dunha época de crise económica, e nós tivemos que vir a gobernar en Lalín para aumentar exponencialmente, bastante máis do 20%, as axudas aos clubes deportivos. Punto 1. Punto 2. Nós coñecemos perfectamente as necesidades e apostamos polos clubes da base, despois de incrementar as axudas que tiñan vostedes en bastante menos. Punto 3. Ti podes ir aumentando estas axudas en función de que a situación económica vai mellorando, porque tes máis pulmón. Entón, ese argumento tan recurrente do Partido Popular é que vostedes puderon facelo e tal, non, mire, isto de que nos pudemos facer, seguramente non, porque tiñamos que restar de outras partidas que tamén se consideran importantes para os intereses dos veciños e veciñas de Lalín, pero consideramos que cando íbamos a estas eleccións, e a parte está plasmado por escrito, non un invento que fagamos nós de último minuto, consideramos que se pode ir ao doble nas axudas ao deporte. E eu creo que en cuestións como axudas no deporte deberíamos ir todos da man e non ser unha cuestión de interese político. E que o actual goberno que negue esta posibilidade simplemente porque está facendo un partido que en este momento está liderando ou está, cando menos, na oposición, é sorprendente, porque podían meter algún matiz, podían decir, sí, pero tamén facendo isto, o que se chama unha engádega, pero non, directamente utilizando argumentacións pobres, dicindo que nós o pudemos facer e non o fixemos, e xa acabo de explicar por que, simplemente negan esta posibilidade a un montón de nenos e nenas e a un montón de mulleres que queren practicar o deporte cada vez en mellores condiciones en Lalín. E en canto ao das instalacións deportivas, pois, home, vostede meteu esta cuestión, pero a min o que me preocupa é saber se ao mellor nesta fin de semana que comeza hoxe, e eu que teño, como máis xente aquí, pois fillos practicando deporte na Lalín, a ver onde van poder facer, se van poder facer na Lalín Arena ou non, que eu agardo que sí, unha instalación multimillonaria, que entendo que, bueno, iba a decir unha cousa, pero voume calar, sobre episodios presuntamente escuros do pasado, e que ten deficiencias graves dende o primeiro día. E, polo tanto, eu o que lle pregaría ao grupo de goberno é que pense que este tipo de iniciativa que fai Compromiso en este momento debería estar en contra ou debería estar por riba da liorta política, e que cando vexo que falo de temas fundamentais para o futuro educacional de nenos e nenas de Lalín, e vexo as actitudes do resto de membros do goberno atendendo absolutamente a todo, menos o que está dicindo, excluyo a vostede do que estou dicindo en este caso, é moi significativo do que a vostedes lle importa a actividade deportiva en este concello. Teñen aquí deportistas importantes na historia do fútbol de Lalín,
como é César Reboredo, ten xente aquí que ven do mundo do balonmán que disfrutamos, ten xente aquí que ten nenos e nenas que practican deporte, polo tanto eu creo que deberían apostar por unha moción que o único que fai é partir da boa fe e do interese para que o Concello do Deporte, como é Lalín, que incrementou as súas partidas e que batiu récords de organización de eventos como nunca se viu na historia de Lalín, deberíamos ir todos da man. Moi ben. Bloque Nacionalista Galego ten a palabra. Sí, gustou unha palabra esta de paxarada, vou apuntar para outro caso. Como? O de paxarada, que dixo que me gustou a palabra, que vou apuntar. Por nunca yo escritara, gustou? No, de verdad que me gustou, que apunto. De verdad que apunto para outra ocasión. Ahora xa indo en serio. A ver, aquí hai unha cuestión que eu sempre digo, que ten que ver que en goberno non, que se hai que non creo que exista no mundo un concello da nosa categoría, número de habitantes, que se practique máis deporte que en Lalín, non? Digo, a nivel de clubes, a nivel de gimnasios, a nivel de todo tipo de deporte escolar, etcétera. Por lo tanto, eu creo que iso é algo que marca o que ten que ser unha aposta de calquer goberno. Ben, non me vale o argumento, como igual noutras cuestións podía valer, de que por que non o fixeron vostedes, non? E eu lle contesto por qué, porque aquí este goberno estivo en minoría con un tránsfuga e vostedes estaban en maioría con un tránsfuga. Que quero dicir con isto? Que a posibilidade de aprobar os orzamentos que vostedes queren, poden facelo e aí poden incluílo. E con algo a maiores que tamén permítame que me arrogue, digo, como goberno anterior, esa posibilidade que nós lles deixamos capacidade económica para, desde logo, facer iso. E máis, sin algo somos coherentes na línea anterior goberno, é que as axudas, independentemente dun erro que temos eu primeiro, digo, hora de cuantificalas, nin vostedes puderon discutir que se aumentaron dun xeito moi importante. E non de costas aos clubes, como parece que vostede quiso facer entender nesas reunións que lle pedían. Non, as axudas, eu non levaba deporte, pero constame, as axudas que se facían era previa consulta tamén das necesidades que tiñan os clubes, non? Hai proxectos que di, como citou o pabellón é un proxecto que se aprobou aquí, o que vostedes, ademais, pida aí o papel que tiveron, antes de citar esa cuestión, e se vai facer. Pero, vostedes, nestes 2 anos, van vivir de rentas, por eso, cando escoito que contigo o goberno non fixo nada, algo que me parece profundamente indignante, porque vostedes van vivir de rentas e do que nos lle deixamos. Tanto a nivel de saneamento das arcas... Xa acabou? No, 2 minutos e medio. Falta medio minuto. Remato. Tanto a nivel de saneamento das arcas municipais do Estado que lle deixamos, como tamén de proxectos iniciados para que os executen como están facendo. Vostedes o único que están facendo e que van facer, polo que estou vendo, é o que nos lle deixamos. Por iso, non teñan tanta cara dura, señor alcalde, a decir que non fixemos nada. Non lle gustará o que fixemos, que iso faltaría máis, pero que non fixemos, desde logo, sí que non é certo. Moitas gracias. Turno para o Partido Socialista. Ten a palabra Alba Forno. Nada, nós simplemente queremos dicir que creemos que se debe repensar a proposta, que se lle debe dar 2 voltas e non despachala somente porque presente compromiso. Creo que neste eido, igual que fomos todos da man, cando falamos da endometrose, deberíamos ir todos a unha. Moitas gracias. Ten a palabra o Concelleiro de Deportes, Abelino. Bueno, dígolles que non é que vayamos en contra do que din vostedes, que vayamos en contra da súa moción. Eu que lles digo é que vamos a cambiar a fórmula das axudas dos clubs, nós vamos a facer o que nós lle dixemos aos clubs e vamos a facer a nosa maneira. Unha vez que iso este feito e que se materialice, vostedes poderán opinar, bueno, virá aquí ao pleno e tomarán a decisión, e eu invito-lles que veñan a man connosco, porque vai ser algo consensuado cos clubs e nós vamos facer a nosa reforma. Mire, señor Cuíña, tirando da hemeroteca que
xa sei que a vostede lle gusta moito, ás veces axúdanos e ás veces condenata, non? E ás veces venos en contra. E no seu caso, neste tema, faiselle un pouco, a veces tamén unha gran mentira, non? Que lle temos visto moitas veces nas redes sociales ou decir, non? Que é que con este goberno se chegaron os máximos as axudas aos clubs e demais. Mire, eu voulle sacar aquí, que se quere paso, mire. 2009, las subvenciones para deportes cuentan con una partida presupuestaria de 76.000 euros. No 2007, 91.000 euros. 2006, 100.000 euros. 2008, 100.000 euros. E vostedes están nos 70.000 euros. Moi ben, Abelino. Evidentemente, logo estivemos nunha época de crisis. Deixen terminar a argumentación do concelleiro. Ustedes deixen terminar a argumentación. É que esas cifras, eres moi tramposo. Claro, hombre. Pero, por favor, organiza Sao. Por favor. Está falando o concelleiro e non ten a palabra. Ningún outro non sei o concelleiro non ten a palabra. Abelino, pinza o chisme. Deixa de falar o concelleiro, por favor. Vimos en numerosas ocasións sacar o peito de que con vostede bateron o récord de axudas en club e eu estou dicindo que eso non é verdad. Nos houve anos que chegou as aportacións aos 100.000 euros. E eu o que lle estou dicindo, non estou dicindo ninguna cousa nin outra, que vostede non está nin no top 5 con 70.000 euros, digamos, por poñer un ranking das axudas aos clubs. Independentemente das cifras dos anos anteriores, voulle a lembrar o que pasou no último exercicio, que ademais xa se dira no anterior, e é que dos 70.000 euros que destinaron, houve clubs que non foron capaces a xustificalos. Entón, esta fórmula non nos sirve, porque eu digo, lle doulle 70.000 euros, pero despois os clubs non mo xustifican, pois teremos que buscar a fórmula para cambialo e que os clubs... Aí quería chegar eu. Gracias. Sí, señor. E que os clubs reciban os 70.000 euros. Xusto aí quería chegar eu. Quedalle medio minuto. Ahora sí que señor concelleiro, por favor. Pero vamos a ver, eu non lle dei a palabra a vostede, señor Cuña. Está falando o concelleiro, está interrompindo constantemente. Logo, respecto ao tema do pabellón... Pero vamos a ver, pero usted de que vai? Usted de que vai? Usted non ten a palabra, polo tanto, remítase... Abelino, mira, termina, por favor. E logo, dicíndolle ao señor Vilariño respecto ao pabellón municipal, o que había nesta casa era unha memoria de un proxecto que nós vamos a aumentar e que se vai a refacer, que non vai ser a memoria que quedou aquí no seu día, igual que fixemos con outro, co de Vilatuxe, por exemplo, e xa lles dixen, como lles digo antes, que vamos a dar non só axudas noutra fórmula, senón que vamos a invertir en deporte bastante máis que invertiron vostedes. Moitas gracias. Moi ben, polo que me dio o secretario, son eu que remata a comparecencia. Perdón, eu presentei a moción, teño que pechar eu antes que vostede. Non, señor, sinto... Señor secretario. Ao reglamento me remito que dixen que iba a reter. Non, o señor secretario creo que vai falar. Que lle dou a palabra, non vostede. Eu entendo... Vostede non ten a palabra. Vai falar o señor secretario. Hai un regulamento que dixen que íbamos a aplicar. E ímolo aplicar a rajatabla. A ver, se vou ler... Tranquilo, que o digo ao señor secretario, non se preocupe. Que o digo ao señor secretario. Vou ler os apartados que se refiren a isto. Na segunda rolda da palabra falará en primeiro lugar o proponente durante un máximo de 5 minutos e a continuación os distintos grupos con intervencións cada un dun límite de 3 minutos de duración. Corresponderá o peche á presidencia que poderá realizar a súa intervención durante un tempo de 3 minutos. Así mesmo declarará rematado o debate. Concluído este, someterase o asunto tratado a votación. Si se dese o caso de que un integrante dun grupo que non participase no debate e que queira facelo en senso contrario ao seu grupo, poderá intervenir se así o solicita para explicar o seu voto. Significa que, se non se pide explicación de voto, remata o presidente. Entón, resumindo, señor secretario, por alusión. Quen remata o debate? No, remata o presidente, isto non o debate, pero sempre hubo un último turno para a persona que presenta a moción. Pasou toda a vida aquí. Dixenlle que vamos a facer un regulamento novo. O regulamento estamos aplicando este regulamento. Si quere, por alusións, deixolle unha mini intervención. Veña, pois por alusión, agradezco. Venga, pero unha mini intervención. É vostede bastante máis demócrata que a súa tenente alcalde, polo que vexo, agradezco. Ala, agora tocouche a ti. No anterior me chamou incompetente, que eu descoñecía, pero porque vemos el tamén. Pero reincido no adxetivo.
absolutamente. En termos, perdón, en termos políticos. Mire, sabe o que diría a concelleira? Non, dame igual, ademais. Que ela que pasou pola universidade e non quedou no camiño como a vostede máis eu. Bueno, moi ben. Eu tamén. Mire, señora concelleira, voulle dicir unha cousa, eu nunca me metín con vostede en cuestións persoais, pero asegurolle que... Bueno, veña. Que levas de perder. Mire, bueno, señor concelleiro, por alusións, é evidente que vostedes non queren apostar polo deporte de Lalín, e vostede un tanto tramposo en termos políticos, dicindo que hubo clubes que non puderon justificar. Estaría ben que dixese que clubes e que directivas, quen as compoñía, e xa eran xente bastante próxima a vostedes, estiveron... Xa estamos ca xente próxima a vostedes. Estiveron, hombre, algún iba na súa lista. É que é alucinante. Se me deixa rematar a miña intervención, e como iban na súa lista, por iso digo. Casi levan a desaparición, por exemplo, do Clube Deportivo Lalín, pois estaría moi ben que ese tipo de persoas que lle pregunten por que non son capaces de xustificar axudas récord. E vostedes tiñan no 2013 e no 2014, vostede non, pero bueno, o seu partido aquí absolutamente esnaquizadas as posibilidades de crecemento dos clubes deportivos, e tivemos que chegar nós para poñer as bases do futuro, sobre todo dos nenos e nenas do deporte en Lalín. Nada máis, moitas gracias. Ben. Moitas gracias. E señora Tenente Alcalde... Moitas gracias. Moitas gracias, por favor, non faga alusións. Dentro de que sexa capaz, claro. Non se fagan alusións. Mire, vostedes non aprenderon a lección. E siguen RQR. Ala vostedes, fagan como queiran. Mire, o concelleiro de Deportes doulle un repaso cos datos. Por que? Porque vostedes encheronse de decir que na historia de Lalín eran os que máis subvencións deron. Mentira, demostroulle. Demostroulle, déixeme falar, por favor. Demostroulle. Por lo tanto, é mentira que vostedes foran os que máis subvencións deron da historia, porque moito antes, cando estábamos nunha etapa boa, económicamente dábamos nós moitas máis. Pero a iso hai que engadir que de paso que dábamos os 100.000 euros de subvencións aos clubes, que vostedes nunca os deron. Hai que engadir que fixemos instalacións. Montouse un campo de erva sintética en 2 ocasións, 2 tepes se gastaron. 2 tepes montou o Partido Popular. Fixos o Lalín Arena, que tanto critican, pero eu recordo aínda dunha proposta do PSOE, sendo Manolito portavoz, donde pedían, cando nós trouxemos o proxecto de Lalín Arena, pedían tirar o pabellón vello e onde está o pabellón vello, facer outro pabellón con 2 canchas, pero nin a mitad do Lalín Arena, unha cousa pequena, pero que tuvera 2 canchas. E propuñían tirar os 2 pabellóns que hai, coller a zona da radio. Esa é a proposta que trouxo, que levou electoralmente, e que trouxo ao pleno un día Manuel González ayer. Se fixéramos eso, en vez de facer o Lalín Arena, ahora que teríamos? Que si pasara como pasou co teito do Lalín Arena, non había de entrenar, non había de fazer nada. Ahora, polo menos, hai un problema co Lalín Arena e temos donde facer cousas. Por lo tanto, mire, vostedes criticarán moito que nos fixemos, pero nos demos a máximas subvencións a clubes deronse na historia do Partido Popular. Pero ao mesmo tempo que se daban subvencións, facíanse obras. Moi criticada, sí, esta casa é malo Lalín Arena. Se non as houbera, mire, Vodafone, o que vostedes lle contrataron, unhas cousas do Dusi, dentro dos clientes que teñen, elixeu Lalín para facer un vídeo promocional da súa empresa. Estuvemos onte grabando, elixiron, e sabe por que o elixeron? Polo concello que ten, e porque tamén lles interesa o que aquí pode haber cara ao futuro. Por tanto, mire, esta casa, que tan criticada foi por vostedes, e seguirán a criticando, pero é como que está aí afojando e ainda lle está chamando piolloso, ao contrario. Mire, esta casa é unha gran concello. E o Lalín Arena é unha gran construción. É certo que chove nel, si, ímolo arreglar. Sí, ímolo arreglar. Se non houbera o Lalín Arena, que é un gran pabellón, se non houbera o Lalín Arena, moitos outros problemas tiríamos. Por lo tanto, mire, nos fixemos e demostrámolo. E mire, aquí nunca tanto... O tempo é só para vostedes? Aquí tanto... Perdón, 2 minutos... Mire, déxeme de interrumpir, 2 minutos 37 segundos. Bueno, ala. Quere mediros vostede? Quere que o habilita vostede para medir os tempos? Habilito, non hai ningún problema. A partir de agora mide os tempos vostede. Habilitado quedo. Queda. Por lo tanto, tes competencia.
ante a incompetencia ante a incompetencia da tenente alcalde, habilitado quedo. Non te preocupes, non entres que non vale a pena. Entrou bastante, non vale a porque eu pena. falo sempre en termos políticos. Señor Cuiña, non nos van dar leccións de nada, e moito menos de deportes. As disciplinas que se practican en Lalín xa se practicaban antes, e gracias a facerlle instalacións axeitadas. Cando vostedes de instalacións fixeron nada. Dígame que instalación fixeron vostede ou melloraron en 4 anos. Dígame unha sola. Algo no Lalín Arena, non. Algo no Pabellón Bello, non. Algo no Ancho Cortizo, non. Non fixeron nada. Sí. Xusto. Vale. Gracias. Efectivamente, ten razón. En 4 anos puñeronlle luces ao Cortizo, ben vido sea. Melloraron as luces que tiñamos nós, que consumían moito, e puxeronlle luces ao Cortizo, máis eficientes. De acordo. É unha gran xestión de 4 anos. Perfecto, vamos a votalo. Votos a favor da moción? Non hai. Solo soe? Bueno. Estou pedindo votos a favor, non saben nin que se vai votar a súa moción, e pide seriedade. Está no limbo. Sí. A ver, votos a favor, PSOE, Bloque e PSOE. Votos en contra, perdón, abstencións, non hai. En contra, Grupo Popular. Imos co punto 15, moción de compromiso sobre a constitución do Auditorio de Vilatuxe. Ten a palabra Compromiso por Lalín. Bos días. Bueno, eu nesta moción espero que vayamos da mau, máis que nada porque... Esperas moito, home. Home, espero porque... Espera vostede moito. Tanto vostedes... Sobre todo xugando a facer o que fan vostedes, esperas moito. Home, eu creo que nesto foi algo que tanto prometeron vostedes como a nós. Ten cuidado que te está cronometrando o vosso candidato. Vale. No, pero quero... Pasacho tempo. Xa. Quero decir que isto foi algo que prometeron tanto vostedes como a nós, non? E nós traemos aquí esta moción porque para dar servicio a demanda da Escola de Música da Banda de Vilatuxe, que, por certo, xa empezaron o seu curso, e agora mesmo están dando clases nos pasillos, non? De algo que lle urxe moitísimo, non? Ademais polo tanto, solicitamos que se fagan as negociacións para a compra da finca colindante que está ao lado do auditorio, mas que se tomen todas as medidas que sexan necesarias para cumprir a normativa urbanística do auditorio de Vilatuxe. Xa que nos, no seu día, tamén quixemos montar a caldera, que vostedes nos criticaron tanto, e foi porque foi imposible. Foi imposible colocala, máis que nada, porque soterrar non se podía soterrar, porque non había espacio, e colocar no auditorio, pois non a demos colocado polo tema do arquitecto, do seu informe que fixo. Quedamos sin caldera, que tanto nos criticaron ustedes, pero era un problema do edificio do auditorio, que non se dou colocado. Así que, por último, que se encargue o proxecto para a dita ampliación moi necesaria e urxente, xa que a Escola de Música non pode esperar máis, non? Terminou. Terminei. Moitas gracias. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Eu voulle facer caso a petición que fai Miguel cando empezaba, imos votar a favor. Votar a favor. Partido Socialista. Basicamente vamos a apoiar esta moción de compromiso porque é unha moción necesaria, porque é unha actuación absolutamente necesaria para unha parroquia como Vilatuxe, porque é unha parroquia onde creo que ten moito valor o que está facendo a banda, con todo o equipo e, sobre todo, con a cantidade de músicos e, sobre todo, xente xoven que está aí a diario. Por lo tanto, todo o que sexa favorecer, todo o que sexa prestarlle apoio e incluso apoio económico, se fose o caso, neste caso, nós, lóxicamente, vamos a apoialo. Como é un tema tan importante, porque este tócase, señor Crespo, aquí toca a fibra de xente, non como usted defendeu con tanta inco
a UNED, que tamén non digo que non sea para vostede importante, pero este sí que é un tema importante porque este reconocerlle o que fan os directores, o que fan os profesores de música, o que fan a Escola de Música de Vilatuxe, o que fan os pais, moitos deles de la LIN, levando rapaces a Vilatuxe. Todo eso hai que reconocelo e por eso, señor Crespo, cos matices, lóxicamente, que poidamos ter en política, porque as visións poden ser incluso un pouco distintas, este tema, este pleno, ten que votar a favor, porque é favorecer a ciudadanía. Xa digo, nós non entenderíamos, e iso que a proposta non é nosa, pero non o entenderíamos se non se fixese así. Xa no deporte me parece que houve algunhas consideracións un pouco fora de tono, porque estamos falando dun deporte de masas en la LIN, señor Crespo. E que ten que ver o deporte con isto? Bueno, eu cando tomo a palabra aproveito para dicir. Pero ciñas o tema. E neste que tamén é unha, en la LIN, unha profesión tamén casi de masas con 4 bandas, hai que apoialo de forma unánime, señor Crespo. Gracias. Tócame a min o turno Medela, eu non vou a facer uso dos meus 2 turnos. Solo me quedo cos 3 minutos últimos que me permite a norma como presidente. Así que, segundo turno de intervención, eu non interveño. Paso de intervir neste punto, no meu turno de intervención. No segundo tamén paso. Interveño só os 3 últimos minutos que me dá a lei. Ten vostede a palabra. Eu, como comprenderá, eu que non quero é repetir o mesmo. Eu non quero repetir o mesmo 3 veces, só, veña. Señor Cuíña, deixe de outear como fan así, deixe de outear, de sacar o pescozo así para fora e limítese a escoitar o que di o seu compañeiro. Mire, eu só digo que esta moción é algo que ustedes, además, reuníronse cos pais e ca directiva da escola. Pero esta moción, vostede digo que queira, que eu respeto, pero eu vou contestar cando me parece. Eso foi así, por eso me ten que respetar, porque foi así. Reuníronse a última semana da semana da campaña electoral, reuníronse con eles e prometeron yeso os últimos días da campaña. Agora nos traemos a moción. Home, eu espero que nos voten a favor, que senón non entendería nada isto. Asegúrolle que non llevamos votar a favor, nin de broma, vamos. Pois moi ben. Pero o por qué? Pero por qué? Se yo explicarei. Pero por que non nos explica agora? Se yo explicarei. Pero, home, tiño que explicar agora, porque despois eu non podo falar. Deixo falar a vostede, veña. Vale, moi ben. A ver, Bloque Nacionalista Galego. Segundo turno. Partido Socialista. Partido Socialista. Home, ahora, mire, eu acordome cando vostede se presentaba aquí unha moción e non interviñan, só votaban. Vale? Que pasa, que vostedes poden facer e nós non? Sí. Bueno, por favor, non me rilla a cabeza. Partido Socialista, quere intervir? Bueno, mire, por favor, mire, non lle dei a palabra. Se sigue falando así, chamo yo orden por primeira vez. Non se preocupe. Chamo yo orden por primeira vez, por non ter a boca calada. Fale cando lle toque. Sí, que conste en acta que lle chamo ao señor Cuíña por primeira vez. A ver, el Partido Socialista. Non vamos a seguir contribuindo a que estes plenos se eternicen aquí e non se diga nada. Señor Crespo, vostede, despois de ir, non sei se na víspera ou en plena campaña electoral, pero moito lles doi, Non, déxeme. Na campaña electoral fomos todos a todos os sitios. Tú verá como llevou ao grano, eu non lle vou perder o tempo. De que os rapaces estaban ensaiando, usted pideulle que o atenderon, de prometerlo. Vostede, se non aproba esta moción, é simplemente, bueno, porque ten maioría, pero permítame que lle diga tamén, é unha posición un tanto chulesca, señor Crespo, como a que usted está planteando hoxe neste pleno. É dicir, a moción está moi ben presentada, é moi oportuna, é moi necesaria e, sobre todo, hai que facela pronto. E, mire, se non se aproba neste pleno, eu planteolle a Compromiso por Galicia
volver a presentar no seguinte. Hasta que é que non hai máis remedio que aprobar unha moción porque usted mesmo, e nós tamén nos reconocemos, plantexamos un momento, pero vostede, nós non fomos sacar os rapaces que estaban ensaiando, non nos fomos a sacar do seu ensaio. Vostede sí, e por certo, señor Crespo, algúns rapaces marcharon porque non tiñan necesidade de escoitalo en pleno ensaio, escoitarlo o seu mitin. Así que seamos correctos tamén, que as veciñas e os veciños, neste caso particularmente de Vilatuxe, pero tamén que afecta a todos os veciños e veciñas de Lalín que teñen os rapaces ali no Conservatorio de Vilatuxe. Señor Santalla, se non quixera ser respetuoso con vostede, diríalle máis de 4. Se en vez de estar aquí, no Concello de Lalín, estuéramos nun hemiciclo parlamentario, vostede non tería nin máis mínima posibilidade de non salir de rastro, políticamente falando. Porque vostede que non se entera de nada. Pero, por favor, teña un pouco de respeto cara aos demais. Mire, señor Cuíña, cale, por favor. Vostede cale a boca que non ten a palabra. Vostede non ten a palabra. Vostede non ten a palabra. Vostede non ten a palabra. Por lo tanto, cale. Falta de respeto ten a vostede que non sabe que hai un réximen que hai que cumplir. Entende? Hai que cumplilo. Mire, ou cala a boca, se usted o que pretende que o vote fora, dígamo, porque xa o voto, vaise vostede, porque se non voto fora. Entón, se usted o que está provocando eso, se usted o que está provocando ese, pero se medimos, se houbera un chulómetro, e o poñemos vostede rebento. Se alguén é chulo nesta casa é vostede. Chulo e prepotente. Chulo e prepotente. Por favor, mire, estou falando eu e non lle dei a palabra. Non lle dei a palabra. Non lle dei a palabra, mire, non lle dei a palabra e non lle a penso dar. Por lo tanto, limítese a falar cando lle permitan e cando pida a palabra. Cale a boca, que non ten a palabra. Se usted o que pretende que o vote fora, siga falando. Siga falando. Siga falando. Siga falando. Siga falando. É increíble, é increíble. Mire, señor Santalla, busque un método para saber como se vai nun pleno. Busque-o, por favor. Eu pido-o, por favor. Sabe por qué? Porque sería mellor para vostede e para min. Entón, sepa vostede como funcionan os plenos. Eu sinto que levo máis anos que a vostede e non é que se máis listo que a vostede, simplemente que teño máis experiencia. Entón, mire vostede como funcionan os plenos e mire vostede que cando un ten dereito e o exerce, pois está no seu dereito, valga a redundancia. E se vostede non entende eso, señor Medela, mire, nos ganamos unhas eleccións, aínda que a vostedes lles coste, e non o dan entendido, están doentes os tres grupos políticos, están doentes, morden contra as paredes, reláxense, quedan 4 anos. Mire, nos imos facer non o que nos digan vostedes nas mocións. É máis, con que sigan con esta actitud, simplemente vamos limitando a votalas. Xa está, así de sencillo, a votalas. Non as vamos nin discutir. Mire, o que eu prometín, teño que cumplilo. Ahora ben, vou non cumplir a miña maneira, non a súa. Por lo tanto, non se preocupe, eu fui a Vilatuxe, fixen unha serie de compromisos e trataremos de cumplilos. Se non nos cumplimos, vayan vostedes un dos veciños e díganlle, o PP pasaron os 4 anos e o que vos dixo aquí no auditorio non o cumpleu. Vale? Por lo tanto, vostede terá unha ferramenta preciosa para dentro de 4 anos. Mentras tanto, nós fomos á parroquia de Vilatuxe cunha proposta e vámola a cumplir. E mire, se vostede o que pretende é coller o que levaban vostedes no programa e presentalo vía mocións, teñen todo o dereito do mundo, pero non lle vou a comprar. Teñen todo o dereito do mundo, vou a votar en contra, se yo digo. Por qué? Porque nós imos facer o noso programa, non o vostedes. O que propoñen, aínda que sexa lóxico, nós, se o propuxemos nós, imos votar a favor vostede unha moción. Pero vostede que pino que eu? A ver se é sensato. Nós imos facer como queremos nós, non como queren vostedes. Por lo tanto, nós temos a responsabilidade de gobernar. E como temos a responsabilidade de gobernar este pobo, ímolo gobernar a nosa maneira. Acertaremos ou non acertaremos, pero ímolo gobernar a nosa maneira. Quedoulle claro? Por lo tanto, esta moción imos a votar en contra única e sencillamente porque nós temos un plan para Vilatuxe e imos executar o noso plan, non o seu plan. Quedoulle claro? Interveña, cerre vostede que non me importa. Perdón, dei a palabra ao señor Medela, non a vostede. Dixenlle, cerre vostede que non lle toca. Pero
Pero que ti non dis que... Non, deille a palabra ao señor Medela. Vamos a votalo. Votos a favor? Votos a favor da moción? Estamos vivindo no fascismo Venga, en la lei. perfecto, sí, o que vostede queira. Vivimos no fascismo en la lei. Perdón, señor secretario, temos dereito a falar sí ou non? Que non temos dereito a falar? Non. De acordo. Moi ben. Votos a favor? Oposición. Abstencións. En contra. Grupo Popular queda rexeitada. Vamos co punto número 16. Solicitude de compromiso por Galicia de comparecencia no próximo pleno dos concelleiros do rural e do casco urbano. Ten a palabra compromiso por Galicia. Sí, pois, se na outra votaron en contra, non lle digo nada nesta. Hostia, que... Dios mío, querido, claro. Vostedes pensan que nos van chulear e non son capaces de chulearnos. Non é chulear, pero na outra era algo que prometeron ustedes tanto como a nós, é algo que é urxente, que se ten que facer xa, non sei, non entendo. Temos que votar a favor, verdad? Unha negociación con comprar unha finca, pois hai que empezar, pois non tarda, pois bueno. Señor Medela. Pois a solicitud de comparecencia polo concelleiro rural, polo tema de que pois temos sabían das ciertas de que estuveron desbrozando tanto a maquinaria como personal do Concello pois en fincas privadas. Non temos deronlo para ver despois os expedientes despois do pleno e por iso traemos a comparecencia agora, non? Para ver se tiñan justificación para poder entrar o expediente, pois así o veremos, non? E despois tamén pedimos a comparecencia do concelleiro do urbano, porque do casco urbano, pois, lóxicamente, son fincas que están no casco urbano, non? Terminou? Terminei. Moitas gracias. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Mire, eu pedín por escrito tamén as seguintes preguntas. En canto ás fincas privadas, a Brigada de Obras fixo Rozas, onde están situadas exactamente e a que os propietarios das mesmas corresponden. E a pregunta, a resposta de vostedes, nun alarde absoluto de transparencia, é, como xa explicou a outra formación política da oposición que preguntou, as rozas que se puderon facer en fincas privadas puderon ser produto dun exceso de celo nos traballos de desbroce e non produto dunha planificación concreta de traballo fora dos límites do dominio municipal. Existindo unha proposta municipal relativa a este tema no pleno ordinario do mes de outubro, posterior a esta batería de preguntas e marcada dentro do mesmo período plenario, ofreceránse nel as explicacións oportunas. Isto chámase, outra vez máis, chulería, falta de información, e onde, vostedes están marcando un rumbo que é moi perigoso respecto á opacidade a hora de xestionar. Eu vou escoitar moi atentamente os dous concelleiros a ver o que din, como me remiten aquí as preguntas. Eu o que sí que lle pregunto, xa para antes... Estamos falando da comparecencia, non lle faga preguntas porque estamos falando dunha comparecencia que pide compromiso de que comparezcan dous concelleiros. Como sei que non van comparecer, pero dentro do insulto que é esta contestación, din, a esta batería de preguntas enmarcada dentro do mesmo período plenario ofreceránse nel, no pleno, as explicacións oportunas. Señor Vilariño, as súas respostas eran moito máis claras que as nosas. Hostia, de verdade. Se queren, señor, as que nos contestaban as nós. As miñas, sí. As miñas, as respostas non sei dos demais, eu sei as que facía eu. As miñas poden sinalas sin ningún problema. Agora, teño claro que non van comparecer, pero me choca que din que van a anunciar explicacións oportunas hoxe aquí. Entón vou esperar o segundo turno a ver se xa dentro da opacidade, polo menos, o final desta pregunta é certa, que van dar explicacións. Moitas gracias. Turno para o Partido Socialista. Non intervén. Turno para o Grupo Popular. Ten a palabra o concelleiro de Rural. Bos días de novo. Bueno, o que está claro é que non se fixo ninguna intencionada, visto que tanto o compromiso que nos di que gustaríanos que nos digades as fincas, porque é dicir, ao mellor tamén hai Vostede non ten a palabra. Limítese a falar cando lle toque.
Pero vostede que vai estar así todo ao pleno. Pero que entonces... Señor Cuiña, non lle dei a palabra, non interrumpa, por favor. Vamos a ver, esa finca que estuvo usted onde a mí, según di, é unha finca aquí no casco. Expliquei o caso a vostede. E no cal, a súa resposta díxome que se fixera toda a vida no caso de seu pai. Eso díxome palabras textuales seu, que desbrozar, que se fixera toda a vida hasta no tempo de seu pai. Eso díxome moi diante o Concello. Non, a ver, dixete... Eso, Rafa, eso... Dixécheme que se fixera toda a vida hasta na época do meu pai. Mentira. Bueno, vale. Pepe. Bueno, vamos a ver, esa finca... Controcelismo non. Non, pero que mo dixeches, E dixécheme que se fixera toda a vida. Tamén é mentira. Tamén é mentira. É na época do meu pai. Vale. Vale. E na miña tampouco sabías. Bueno, pois eu sabía, no ano 89, que se desbrozaba, pero bueno. Vale. Ti sabíalo no 89? Sí. O que? Que se desbrozaba? A ver, acabouse a tertulia. Isto non é unha tertulia, señores. A ver, vamos a ver. Bueno, vamos a ver. Está claro. Aquí fala... Perdón, señor concelleiro. Mire, non me cabrén. Aquí vai falar só a persona que teña a palabra. E punto pelota. E o que fale sin ter a palabra, advirto por primeira, por segunda, por terceira vez e voto fora do pleno. Queda vos claro? Señor Pepe Cuñarro, ten a palabra. Que está dicindo compromiso, que por iso lle estaba preguntando a Medela, pero bueno, se lle pregunta a Medela, me responde Rafa, eu gustame que me responda un deles. Vamos a ver, dame igual quen sea. É dicir, eu dixen que desbrozaran o Rúa Tirabeque e o edificio, o solar que hai na Rúa Tirabeque. No cal, cando pedín explicacións, estuverestes con vos que baixo, dixeron que se fixera como toda a vida o facían en obras, como se estaba facendo estes últimos anos. E aí hai un solar que teño aquí, que podo vos enseñar, que é o solar do Tirabeque. Vale, foi o que mandei a desbrozar a Rúa Tirabeque e o solar do Tirabeque. Vale, eso foi o que mandei a desbrozar eu. Cando pedín explicación foi o que se me dixo. E aparte deso hai outra cousa, que casualmente, que vostedes sempre se plenan en decir que son os meus asesores, un dos asesores, que non son meus solos, pero bueno, é dicir, teño que convertir con eso, é dicir que son os meus asesores, un dos asesores estuvo hai un ano traballando na Brigada de Obras. E hai fotos que se mandaban pasar e onde se desbrozaba. Se quere tamén entramos nesa cuestión. Para mí non ten cuestión de entrar, é dicir, o tema debe estar limpio. Nós tamén, na rúa que sube por aí a Habana, sí que mandei o trator encima da acera e darlle un pouco o bordillo ese que era por aí, porque se... Non. Pepe, por favor, non interactúes con ninguén que che queira facer perder o tempo nin as formas. Fala para o pleno. Vale, entonces sí que se subiron encima das aceras. Algúna vez o trator exidou para que non viñera a maleza para a acera, porque a xente que é viandante e poida pasar, creo que é consciente de poder facer eso e de poder pasear polas rúas de Lalín. Eso foi o que é o casco. No tema de finca privada, a única que se fixo é que sí que foi constancia e podemos garantizalo foi un Souturón ou por petición dos veciños e non tiña recursos, que a señora está na residencia, falouse con ela e non tiña recursos para facelo. Era un perigo para a iglesia, para o cementerio, e foi no que actuamos. Bueno, pero xa vos lo estou dicindo. Señor Primo, pídolle, por favor, que non faga tertulias con ninguén, sobre todo cos que queren estorbar no pleno, como é o señor Cuiña, porque está posto nunha posición intransigente. Vostede fale o que teña que falar. Vale, entonces foi que se fixo. Non faga digo tertulia. Que, vamos a ver, eu creo que, Medela ten que sabelo claro, que non se anda diálogo atrás das máquinas, se manda a desbrozar, se mandan uns puntos, e como que se metan demais. Si, hai outra cousa que sí que teño que aclarar, é dicir, cando chegamos a este goberno, o grupo de goberno tiñámoslo claro, que non se lle cortaran as puntas ás silvas. Faltalle medio minuto nesta intervención primeira. Que collera é que se entrara, ao mellor, nun terraplén, que se entre un metro ou dous nunha finca, non discuto, porque a xente da brigada dixenlle que debrozara, non que lle cortaran as puntas, e non tiña máis nada que dicir. Moitas gracias, señor Pepe Primo. Ten a palabra o concelleiro que presentou a moción. Bueno, este é a solicitud dunha comparecencia, non... Se nos quere dar respostas agora, pode explicar o que queira, pero é a comparecencia. Entón pasamos a votalo. Pasamos a votalo? Claro, é que é a solicitud da comparecencia. Pregúntolle, pasamos a votalo. Moi ben, votos a favor? Abstencións, non hai. En contra, o Grupo Popular queda rexeitada. Imos que a seguinte moción
do PSDG-PSOE sobre a radio municipal. Ten a palabra o PSOE. Bueno, esta moción estuve comentando a ca señora Teniente de Alcalde. Despois, creo que houve unha reunión de portavoces. Creo que tedes algo, creo que hai algo avanzado. Pero, en todo caso, pois, eu creo que é unha moción necesaria. Se está avanzado o comentades, pero penso que é unha moción necesaria porque, lóxicamente, pensamos que os medios, se son públicos, pois son de todos, os medios de comunicación. Os que son privados, pois xa sabemos como son, pero se os medios de comunicación son públicos, pois son medios de todos. Os medios de comunicación de la LIN é propiedade deste Concello, os pagan, ou os pagamos, cos impuestos das veciñas e dos veciños de la LIN, lóxicamente, quererán escoitar de vez en cando, pois, aos seus representantes, a eses que democráticamente votan e que están representados en este pleno. Por iso, que o que pretendemos con esta moción pois é que se avance en comunicación en términos democráticos. Eu sei que o señor Crespo vai dicir no, é que a mí non me deixaste falar. Hombre, a ver, señor Crespo, estou-me adelantando, pero a veces pois fago deste xeito porque conocémonos e sabemos por onde vai vir. Pero o que quero dicir con isto é que o lóxico é que a oposición pois teña o seu tempo na radio en términos, nos pensamos, que similares que o pode ter o propio equipo do goberno. Por que o digo? Hombre, pois ciñámonos, se queredes, aos medios públicos. Non tanto os de Galicia, se me permitides, os medios públicos de Galicia, porque, lóxicamente, creo que están bastante máis a favor do goberno actual, pero se nos ceñimos aos medios públicos do Estado, como pode ser a Radio Televisión de Galicia, pois eu creo que así é unha forma democrática, é unha forma sana e é unha forma, sobre todo, transparente para os nosos cidadáns, que poida todo o mundo, cando lle toque, pois representalos ou dicir o que queira a través dun medio público como é Radio Lalín. Por iso, o que plantexamos, insisto, creo que está moi avanzado na reunión de portavoces, é poder participar en términos parecidos, en términos similares, a como fai o propio goberno. E, desde logo, por iso insistimos tanto nesto, porque o que sí xa sería un verdadeiro retroceso é se isto se fixera como fixo o señor Crespo 25 anos. Bueno, pero vostede sigue me metendo o dedo no ollo, pero vostede non ven a reunións de portavoces e por meter o dedo no ollo. Moi ben, tranquilo, terá cumplida resposta nesta moción. Non se preocupe, ten cumplida resposta. Vostede ou é parvo políticamente falando, ou senón non entendo nada. Temos unha reunión de portavoces. Bueno, siga por aí, non se preocupe, acabe. Por iso estou dicindo que na reunión de portavoces eu creo que se avanzou no tema. Só pretendo dicir, señor Crespo, o que non se pode é volver atrás. E logo despois, tamén pensamos que no caso das instalacións, pois, nos comentan os traballadores, pois tampouco están nunha situación, pois, posiblemente de todo o adecuada, co cual veríamos con moi bons ollos, incluso apoiaríamos, se por consenso, insisto, por consenso deste pleno, si chegara pois a aprobar esa moción que incluye tempos na radio e, por suposto, melloras tamén para os traballadores da radio. E non se sulfura tanto, señor Crespo, pero é que usted... Moitas gracias. Bloque Nacionalista Galego, ten a palabra. A ver, esta era unha moi boa moción e eu penso así. Agora, despois do acordo da Xunta de Voceiros non lle vexo máis sentido á propia porque, efectivamente, desde o BNG que pedíamos o que non podía ser é que non Carrero non cumprir a función primordial para nós que informar os veciños, non? E como non estaba acontecendo así en igualdade de condicións, nos en reiteradas reunións pedimos que isto se modificara. Eu entendo que hai un acordo de que
de que falamos na Xunta de Voceiros para que a Radio Municipal responda a ese objetivo, e tamén hai un acordo respecto de cambio de ubicación inmediato xa das instalacións, non? Entón, non sei, digo, nos, o da Radio Municipal, o que queremos é que cumpla eso, nos queremos para que a xente coñeza o noso traballo e opinións, e entendo que eso estaba, ou que está, non? Que está pechado nesa Xunta de Voceiros. Moitas gracias. Turno para compromiso por Galexe. Non, simplemente decir que eu comuniquei tanto ao Goberno como ao resto dos partidos da oposición que nos adherimos ao acordo, non estaba pechado de todo, pero bueno, en Xunta de Portavoces e, polo tanto, non temos máis que decir a este respecto, que respetamos ese acordo. Pois eu non estou de acordo. Despois de que temos un acordo da Comisión do Goberno que viña vostede a meterme aquí o dedo no ollo, falando de involución democrática, falando... Vostede de que vai? Sabe unha cousa? Que o acordo que hai xa non hai, porque nós non estamos de acordo. Volveremos a reunirnos os voceiros. E vostedes, se queren ter o acordo que teñamos, pídenme disculpas polo de hoxe. Porque senón, voulle dar o mesmo que me daban a min. Iba o señor Cuña un día, a semana seguinte eu, a semana seguinte de volta o señor Cuña e a semana seguinte ninguén. Ese era o que estábamos facendo na anterior corporación. Estábamos 10-11. Agora estamos igual 10-11, só co revés. Por lo tanto, chegamos a un acordo, eu creo que é satisfactorio, pero se vostede ve unha moción e me mete un dedo no ollo, a vostede non lle informou a Alba Forno do que acordamos. Non lle informou. Eu convoquei unha reunión de voceiros. Vostede mandou a Alba Forno. Eu creo que chegáramos a un acordo. Se chegamos a un acordo, e máis, dixen eu, non sei, aquí ando o meu gabinete, falen co señor Cuña se está de acordo con isto e tal, e por WhatsApp, e mandou o Medela, é verdade, veu Medela. Concho, e acusarme agora aquí, despois de darvos o doble de tempo do que tiñamos nós, é dicir, dábamos fiti-fiti, 2 días vos e 2 días nós, e resulta que metes aquí un dedo no ollo. Pois sabes unha cousa, vouche votar a moción en contra e volveremos a falar nunha reunión de voceiros. E xa falaremos, claro. Ben, a quen lle dou a palabra? Partido Socialista, ten a palabra, Román. Mire, señor Crespo, mire, este voto que lle dé a gana, pero, de verdad, non dou crédito ao que vostede está dicindo. É que non dou... O sea, pero usted que considera a política un capricho seu? Ou quéreme dicir a min o que teño que dicir neste pleno? Creo o pleno, o señor secretario, ao qual eu agradezco e valoro que recolla todo, creo que non se dixo máis nada que tiñamos que avanzar para que a xente nos escoitase, porque non representamos a xente, non a representa usted solo, señor Crespo. Ou usted pensa que a representa usted solo? Mire, voulle dicir unha cousa, a min con amenazas en este tema, digo así de claro, con amenazas en este tema, en temas democráticos e en temas de falar na radio, non me vai asustar, nin me vai amedrentar, Sabe, porque eu levo loitado moito na vida, moito. E levo loitado, ademais, hasta no tempo do franquismo, fixose este ben. Así que sei moi ben do que estou falando e do que estou dicindo. Se usted cambiou de idea, pois usted será un cambia-chaquetas en términos políticos, pero nós non somos cambia-chaquetas ningús. Nós vimos aquí a representar o mellor que podemos aos veciños e veciños da LIN. E imos falar na radio, inda que usted non queira, imos falar na radio, sabe? Porque chegaremos á radio, sentarémonos ali, poñerémonos ali e falaremos ali. Porque de algo sabemos, que sabemos o que é loitar. E xa lle dixen, usted, en términos democráticos, non vai a amedrentar ao pueblo de la LIN. Teño moi en cuenta, señor. Usted dedica ao sindicalismo porque a política non é usada. Non, na política sí, porque estamos falando de comunicación, sabe? Estamos falando de comunicación. Usted non fala de nada. Estamos falando de poder falar a xente. Non pode usted contestarme. Usted, como non me dixo o que quería oír, xa me encaprichei e xa non lle voto. Como pode ser usted o alcalde de la LIN falando neses términos, hombre? Señor Vilariño, vostede estuvo nesa reunión e este señor que non ten nin idea, non. Vostede... Pero faga o que queira, home, faga o que queira por min como se se quere, por min como se se quere, pero, mire, vostede non se entera de nada. Eu lamento que vostede non se entera de nada. Eu dixen yo soe, díceme Alba, mantemos a moción, e digolle, sí, levade ao pleno, é o que acordamos aquí, é o que imos dicir ali. E ven vostede aquí a insultarme. Sí que me estuvo insultando, falando de involución democrática.
recollido un acta, non o insultei en absoluto. Pero non me... Só dixen que queríamos avanzar. Mire, perdón. Porque non temos que pensar en... Bueno, veña, ten razón, señor Santalla. Bloque Nacionalista Galego. A ver, claro, eu creo que este pleno claramente estamos vendo unha involución democrática importante, non? Pero non neste tema, sin algo precisamente tiñamos un acordo para que a Radio Municipal, insisto, cumpla unha das funcións fundamentais, porque ninguén se escapa que tampouco é unha competencia propia. Por lo tanto, entendemos que se algo ten que cumplir a Radio Municipal é de informar os veciños de Lalín das distintas iniciativas e opinións que podamos ter, non? Nos, o que estamos vendo, ademais, desde o BNG é curioso, non? Porque, claro, nos xa sufrimos o veto totalmente caciquil e sin precedentes desde fai moitísimos anos de Radio Voz por culpa da persoa que trabalha ali, da Amelia Ferreiro, a cousa que xa nos fai estar nunha desventaxa importantísima, incluso esta persoa sempre con bulos contra nós e xogando un papel totalmente antidemocrático o evitar que o BNG exprese as súas opinións como ela impide sistemáticamente en Radio Voz. O BNG comigo de portavoceiro e cos dous anteriores leva moitos anos sin pisar Radio Voz, cando o resto dos que estades aquí o facedes sistemáticamente, pero o que ala cada un co papel que xoga, evidente que Amelia Ferreiro Señor Vilarín, eu pido que se centre no municipal. Só se quere falamos do Faro de Vigo, da Voz de Galicia e do Correo Gallego. Estou no meu turno, insisto, e polo tanto todo o que digo é certo. E se minto algo no que digo... Que ten que ver iso co que estamos falando aquí? Na argumentación da importancia que para o BNG ten que a Radio Municipal cumpla o papel que ten que cumplir. Insisto, e eu entendo, nós desde que se celebraron as eleccións non volvimos pisar a Radio Municipal. E por eso estou situando a importancia que para o BNG ten que a Radio Municipal cumpla o seu objetivo de transparencia e de información. En base a iso tivemos unha xunta de voceros. Chegamos a un acordo e eu pido que ese acordo se cumpla. E é un acordo que chegamos e é un acordo con luz e taquígrafo onde entendo que a cidadanía de Lalín ten todo o dereito a escoitar as distintas opinións que representa unha sociedade plural como é a de Lalín. O que non pode estar acontecendo é o que está agora, que nós ali non a pisamos, Eu, permítame, defender que, desde logo, xa estamos vendo que os plenos responden o que responden. E antes pisábana? Sí. Como grupo político? Como grupo político? Como goberno. Como grupo político pisábana? Sí. Como BNG pisaba a radio, como voceiro do BNG? Eu, de verdade, a miña opinión, xa expresei na Xunta de Voceiros, que eu penso que a Radio Municipal está moi ben chegar a un acordo de cotas, por chamalo así. Nos aceptámoslo e nos parece bo, insisto. Agora, eu penso que a radio, como calquer medio, tiña que ter a libre disposición de que se hai unha noticia igual nun mes, alguén ten dúas noticias importantes e ten que ir. E depois ten que igual pasar 2 ou 3 meses sin ir porque non xenera información. Eu creo que eso, pero bueno, se non se quere ir a iso, pois cheguemos ao acordo que chegamos, que eu creo que para todos, e precisamente o admito aí, que quen sai perdendo de compromiso e chegou ao acordo. Polo tanto, mire vostedes, eu antes a pisaba, bueno, pois non... Pois sí, a pisaba cando tiña que pisala, non era... Nos, desde logo, eu no goberno nunca lle dicía cando tiña que ir ou tal. Botaba meses sin ir, e outras veces se había, non sei, cousas que organizaba. Eu entendo que este acordo é para cuotas dos partidos, pero despois os concelleiros do PP, en función dos concelleiros do goberno, perdón, en función da dinámica que se nere no seu goberno, terán que ir máis veces. Eu eso entendo, pero tamén a oposición, se saca para entendernos unha bomba, terá que ir a explicala, non? Digo, a mí esa flexibilidade me parece normal, pero insisto, que a radio local que non este como un mordaza, como está agora. Eu quero ir a ela para explicar a política do BNG e as súas iniciativas, e creo que estamos no total dereito, e para eso chegamos a un acordo. E eu reivindico que ese acordo se defenda. Este pleno, de verdade, que está sendo un despropósito desde o minuto 1. E xa hai un acordo que chegamos, que ademais penso que é un acordo, bueno, importante, en ese sentido, que deixaba todas as partes contentas,
pois que se cumpla, non? Intervencións para a que lle toca, Partido Compromiso. Bueno, eu sinto unha fonda tristeza do que está acontecendo tamén, como decía o compañero de Nega, en este pleno. Miren, se chegamos a un acordo pode haber matices, pero hai que respetar eses acordos, e o que non pode ser é que o rexidor, enténdaseme ben, que non intento faltar, como se fose un neno pequeno que aguanta o aire dicindo que vai afogar se non lle fan o que el quere, diga que xa non valen ese acordo sin ni siquiera consultar co resto de compañeros e compañeras que ten aquí do seu goberno. Este unipersonalismo e este decir, como non vaiades polo rego que eu quero, aquí non vai a acordo de nada, é triste democráticamente. Triste democráticamente. Eu creo que este acordo, se falou en xunta de portavoces, aquí o único partido que salía perxudicado desta cuestión era Compromiso. Nós, durante estes anos pasados, tivemos, sí, porque intervíamos menos, pero doiche algo. Sí, o que me doi majeta. Pero se me deixes continuar, vasme entender ata ti. Hasta ti. Ata ti vasme entender. Hasta ti. Gracias, listo. Gracias, listo. Bueno, coño, a ver, eu non te teño por especialmente inteligente, pero cada un ten as súas limitacións. Vale. Bueno, mire, retiro ya a palabra, por favor. No, claro, ti me fas a jeta, eu non podo. Ti me fas o de a favor da moción. Retiro ya palabra. Retiro ya palabra. Alguén máis quere intervir? Señor Santalla, quere enmendar a plana? César, dixen fascista. Retirar a palabra despois de facerme así, pero ti que te crees? Ti que te crees, home? Por favor. Dixen fascista, mire, apunte unha. vostede non pode... Vostede, mire, eu son facerme así. Cando menos son tan listo como a vostede. Estaba sendo absolutamente educado. Cando menos son tan listo como a vostede. Bueno, xa sei que vostede para vostede é máis, porque o seu ego é moi superior ao meu. Entón, claro, para vostede. Pero sabe unha cousa? Xa sei que é moi listo. Si é respetuoso, sí. E termine, e non fale cando non lle dou a palabra. Digo por isto, vale. Porque me deixaba ir un día ao mes, e vostede digo doble. Compromiso, digo, que en este acordo sale perxudicado, pero entende perfectamente, porque durante os 4 anos anteriores, sendo alcalde, estivemos indo con máis regularidade. E debemos ter, faltaría máis, a xenerosidade co resto de ceder. É ao que me refiro. E creo que hasta, insisto, que é perfectamente comprendible, entendible, o que estou dicindo. Pero tamén os comportamentos en termos políticos de nenos pequenos non poden afectar ao funcionamento de un ente público como é a Radio Municipal, que, por certo, hai que decir sempre que os seus traballadores foron, durante os gobernos anteriores, e estes absolutamente impecables no seu traballo. E que é unha mágoa que salgan salpicados aquí, porque o único que fan é seguir instruccións do que teñen que facer ou non en función do que se aproba no pleno. E entón o que lle digo a presencia do pleno e o grupo de goberno que teñan a xenerosidade suficiente de darlle para adiante un acordo no que estamos todos de acordo e que nos deixemos de cabreos absurdos porque unha intervención non guste a presencia do pleno, porque di moi pouco da calidade democrática que estamos vindo na lei. Terminou o seu tempo. Tócame intervir a min. Miren, vostedes deben pensar que son máis listos cos máis. E aquí somos todos igual de listos. O máis parvo fai a bios. Eu non lle vou a tolerar que me chuleen políticamente falando. Porque, mire, fui moi xeneroso na xunta de portavoces. Deilles o doble de tempo que me daban a min. Vostedes tiñan, o goberno, o alcalde tiña, en os 4 anos anteriores, 2 intervencións ao mes e eu unha. E os demais dos grupos non. Entón, que pasa? Que eu ainda teño que ceder, e ainda por riba, e ainda me queren botar na cara. Bueno, por favor, mira, non quero perder un minuto máis. Eu xa convocarei unha xunta de portavoces e levantarei o acordo por escrito, se é que chegamos a un acordo. E levantarei o acordo por escrito, e firmarán. E mire, señor Santalla, se vostede non pode ou non quere vir á xunta de portavoces, ten todo o dereito do mundo. Pero se manda outra persoa, ten que respetalo. Se non a mande. Está respetando que a intervención que fixo. Pero, por favor, pero vamos a ver, chegamos a un acordo de tempos, era unha vez o goberno, outra vez a oposición, turnándose volos 3. É o acordo que chegamos a un acordo, a Radio Municipal, que vostedes nos tiñemos nun sitio que estaba, digamos,
o sitio non era moi axeitado polas humedades, etc. Pero vostedes en 4 anos non fixeron nada, nada por ela, nada, ni moito nin pouco, en ningún sentido. E resulta que, dixemos, mira, a nosa intención é traela aquí para o Concello, estamos mirando o tema do radioenlazo, ou pola Lín Arena, ou por tal, foi o que lle dixe, parecenos ben. E logo, dámosvos o doble do que nos deste vos a nós, o doble, non un pouco máis, o doble. E resulta que aínda vides aquí a reprocharnos políticamente isto. Pois non estou disposto, non, señor. Xa rubricaremos un acordo, se chegamos a él, na próxima xunta de portavoces que convocarei na semana que ven. Na semana que ven. Non, eu vou votar a moción en contra, xa eu dixen. Eu non vou dicir unha cousa e facer outra. Votei a moción en contra e se chegamos a un acordo para respetar os tempos, para repoñer os tempos na radio municipal, chegaremos, e se non chegamos, pois non chegamos. E se chegamos, pois, desde logo non vai ser por culpa miña, pero eu desde logo o que non fago é, cando chego a un acordo con outro grupo político que me dá o doble de tempo do que teño, a encima reprocharlo. Ese é o que non fago. Pero, señor Crespo... Votos a favor da moción? Pero, bueno, que nadie lle reprochou nada, pero, bueno, estivos... Abstencións? Non hai? En contra? Aprobámola. Denégase. Imos co punto 18. Ah. Faltan 4 más 7 de urgencia, más 2 de preguntas. Ben, pois... non, tanto non creo, pero... Ben, o secretario dice de parar. Vou a parar o pleno 30 minutos exactamente. Canto che fai falta, secretario? Pero... Se hai 7 por urgencia, hai 4 mocións, máis rogas de preguntas, sí, hai 7 por urgencia. Hai 1, 2, 3, 4... Hai 5. Hai 5. Non, a ver, estamos de broma, ou? Eu teño compromiso tamén a mediodía, eu ainda teño que ir comer a Pontevedra. 15 minutos. Eu teño que ir comer a Pontevedra e non podo ir. Chegarei ao café. Pero... Bueno, pois 15 minutos, veña. Comer un bocadillo e volvemos. Como toca a túa moción, empezamos. Reanudamos o pleno. Moi bons días, tardes a todos. Imos co punto 18. Moción do BNG relativa a dotar a comarca de Deza dunha ambulancia medicalizada. Ten a palabra o portavoz Paco Villariño. Ben, trouxemos esta moción con data do 21, pois obviamente con algo que fixo que se volvera, que entendíamos que era fundamental que neste pleno se volvera a tratar, porque pasou o inevitable, o que tantas veces desde o BNG estábamos advertindo, e que foi a morte dun veciño desta comarca. Como foi dese veciño, pudo ser absolutamente de calquera dos que estamos aquí ou de calquera
dos veciños desta comarca. E digo isto porque aprobamos unha moción con anterioridade no mes de xuño ou xullo, non me lembro cando, mas onde pedíamos ambulancia medicalizada, pero, bueno, é evidente que non se fixo nada ao respecto e, claro, argumentos hai de sobra, non? Eu creo que o nivel de debate deste pleno xa non é vai pasar, marcar os tempos, non? Porque aquí, claro, respecto ao que pode ser, claro, pois patoloxías que necesiten a atención en tempos curtos de plazo, non? Para ter unha resposta positiva. Pero até agora os debates, digo, nalgo que o BNG sempre pediu, o que houbera unha ambulancia medicalizada nesta comarca. Até agora era vai pasar, pero agora cambiou o verbo e agora é que pasou, non? E o problema é que volverá a pasar, E isto pasa única e exclusivamente por unha política do Partido Popular na Xunta, que esa política, como eu digo moitas veces, mata, os recortes en sanidade matan e a política do Partido Popular mata en sanidade. E digo isto así de claro, por qué? Porque non foi por non advertirlo. Porque se nos remontamos, vemos como moitos anos, teño aquí varias, o BNG presentou mocións neste pleno denunciando as carencias a este nivel de dotación e que esas carencias que aquí aprobamos e que quedaban nun mero recurso institucional, despois chegaban, que supoño que chegarían, a Xunta e ali non se facía absolutamente nada, non? Ben, cal é a sorpresa, non? Desgraciadamente temos un falecido e claro, volve a estar o tema arriba, non? Ben, a Xunta admite que non había para este veciño ambulancias para atender, por eso se tardou máis de 45 minutos en atendelo, que evidentemente eso é a causa fundamental, a carencia de resposta. E frente a iso, obviamente, políticamente, se fai denuncia, o BNG incluso leva ao Parlamento a través da nosa voceira nacional e temos un presidente da Xunta tan terriblemente indigno. Que pasaría se isto, eu sempre fago esta reflexión, se isto pasara, se se xogara coa saúde e coa vida das persoas e se mentira, como fixo o presidente da Xunta, seguramente noutro tipo de democracia teria que estar dimitido o minuto seguinte. Pois aquí resulta que minte descaradamente dicindo que iba a haber unha nova ambulancia para Larín, non? Cousa, claro, que era sorprendente porque, claro, no concurso... Claro, porque faime gracia, porque despois algúns de vós, supoño que a argumentación... Non xa sabíamos que iba a haber esta mellora. Mira, vos nin sabíades que iba a haber esta mellora, por ridícula que sexa. Por que? Porque cando sai o tema de que falece esta persoa, a Xunta de Galicia non di nada. Cando se planifica o tema do CIS, hai só unha praza, verdade? Para unha ambulancia, 75 metros cuadrados aparecen aí para unha soa ambulancia. E isto, claro, vemos que menos de, claro, pola mañá acontece isto no Parlamento e minte descaradamente, e xa nunca falando, nin tan siquiera dunha ambulancia medicalizada, e mirando o concurso que teño aquí, por certo, a adxudicación no lote de Santiago, que é o que nos afecta a nós, o lote 12, se non me lembro mal, pois vemos como millora unha de apoio. Que quero dicir con isto? Se a Xunta de Galiza quixera dotarnos a nosa comarca dunha ambulancia, xa o sacaría na licitación. Punto primeiro. É a proba máis clara de que a Xunta de Galiza non quería ningún tipo de ambulancia, igual que nos condenou. Nos saca cunha mentira do máis vomitiva que eu escoitei en sede parlamentaria
a un diputado e sobre todo o presidente da Xunta mentindo, es que nin tan siquiera o presidente da Xunta lle fixo reflexionar que falecera un veciño. Nin eso lle valeu, mentiu descaradamente, tivo a arrogancia aínda de insultar a quen lle facía dito requirimento como era Ana Pontón, e resulta que o seu anuncio, que era un pequeno anuncio, insisto, desde o Benegal xa dixemos ese mesmo día, cando incluso quixemos confiar na palabra del pola mañá e reaccionamos, que non solucionaba o problema, que era un parche, pero resulta que nin eso é. Porque esta ambulancia de apoio, o que non se dixo, que hoxe tamén sai, que non está nin a tempo completo, non ten nin persoal, salvo un técnico, que obviamente, como di outros, se conduces, pois non podes atender a persoa que necesita esa atención. Algo que, por certo, é totalmente incontrolable, porque é un servizo que pon a maiores a empresa adxudicataria como millora para que lle dé puntos. Que ninguén pense que o Partido Popular meteu esa ambulancia porque quería mellorar. É unha millora para a licitación que fai a empresa. Insisto, planificada con unha soa persoa, con un só técnico, que evidentemente vai facer as funcións de conductor do propio vehículo, un vehículo que, ademais, mirade se é indecente o anuncio do Partido Popular, se é indecente, que na LIN xa houve unha ambulancia de apoio. E deixou de existir en febreiro do 2018. E mirade se non hai control sobre a mesma, que a retirou a empresa e non pasou nada. Non se deu explicación e ninguén se enterou que se retirou. Vaya terminando, por favor, que dalle medio minuto para esta primeira intervención. Moi ben. Entón, fixádevos o que nos está ofertando como solución. Polo tanto, eu creemos que obviamente, desde o BNG vamos trasladar todo isto, obviamente, de novo ao Parlamento, pero entendemos, e que quedou demostrado, as mentiras indecentes do presidente da Xunta, tamén que se hai un falecido, ten un responsable político, e o que pedimos... Continuo despois, ainda 5 minutos, que pasaron 8 minutos e pico. Vale, moitas gracias. Turno para o Partido Socialista. Ben, pois nada, é dicir que desde o Partido Socialista levamos moito tempo loitando por ter unha ambulancia máis para o noso pobo. No pleno de xullo levamos unha moción na que o fin era exixirlle á Xunta que dotase a LIN dunha ambulancia máis para facer fronte aos servicios en tempo e forma, non como vemos que ocorre últimamente, desgraciadamente. Este mesmo mes o PSOE solicitouno tamén no Parlamento. E indo máis atrás, incluso no anterior mandato, en 2018, o noso compañeiro Nicolás trouxe ao pleno unha moción similar. Fai uns días Feijóo agasallábanos cunha boa nova, dicíndonos que dotaría o noso pobo e a comarca de unha ambulancia a maiores. 2 días despois resulta que xa non é ambulancia, xa non ten técnicos, en definitiva non sabemos moi ben o que é. Un engano, eso sí que o sabemos. Obviamente vamos votar a favor da moción e seguiremos traendo a pleno todas as veces que sexa necesario hasta que consigamos o propósito. Moitas gracias. Turno para Compromiso por Galicia. Moi ben. Pois pareceme un tema de especial gravidade, non? E pareceme especial gravidade, sumándome os argumentos do resto de compañeiros altovoceiros da oposición, porque outro día no Parlamento Galego que un presidente da Xunta, que eu respeto, non ten nada que ver unha cousa que outra, pero en esta cuestión concreta, diante da familia do finado, que sexa capaz de facer unha afirmación para poñer unha venda dunha ferida na que segue brotando sangue permanentemente, e que diante da familia, insisto, diante dunha familia do finado, poida, non vou decir mentir, pero sí dar datos que non se corresponden coa realidade, pareceme grave. Pareceme grave que o Partido Popular de la LIN, na persoa do seu líder, de José Crespo, en redes sociais, tamén diga que se consigue esta ambulancia para la LIN despois das xestións que fixeron estando na oposición. Como dicindo que as palabras do presidente da Xunta, que se corresponden coa realidade, vai haber unha nova ambulancia a la LIN, con unha ambigüidade calculada de non decir se era medicalizada ou non,
ata que o traballo parlamentario, neste caso do BNG, descubre que efectivamente é un engano grave. Coa sanidade das persoas seguro que non se xoga. Eu podo entender que pode haber en un momento dado dificultades para dotar determinado tipo de servicios a determinado tipo de zonas. Eso pode chegar a ser entendible. O que non é entendible é que cando trona Santa Bárbara nos acordemos dela. E xa pasou no PAC da Estrada e xa pasou en Dozón hai poucos días. E coa sanidade, insisto, non se xoga. Señores do Partido Popular, creo que deben calcular ben ata que punto están dispostos a facer política coas necesidades sanitarias dos galegos e das galegas e da xente desta comarca. Creo que hai suficientes temas de batalla política ao longo deste bendito país como para debatilos largo e tendido. O que sí creo é que mentir en sede parlamentaria, cando menos presuntamente, ten unha gravidade suficiente como para deixar de creer algunhas persoas que debían ter moitísima máis dignidade polo cargo que representa. Moitas gracias. Turno para a Conselleira de Sanidade. Ten a palabra. Bo día de novo. Vou intentar, creo que como máis ou menos a argumentación que expoñedes é toda a mesma. Intento respostar un pouco en xenérico, ainda que afonde en algunha particularidade, sobre todo no Bloque Nacionalista Galego, que foi o que máis se pronunciou ao respecto. En canto a de si coñecemos ou non coñecemos a situación de que había esta mellora, decir que dentro do Partido Popular de Lalín, falo eu personalmente, seino, e non me dá emprendes decilo, non sei, estes pregos salen o 29 de abril, e eu reconozco, e non me importa recoñecelo, eu entérome, e así o digo, o 28 de agosto, porque fago un traballo de campo e porque dentro do Partido Popular de Lalín nos preocupa a sanidade de Lalín e porque entendemos que a política en sanidade se fai dun xeito diferente. Entón, ben é certo que non sabía que todavía, aínda que todavía, o sea, que xa se había adxudicado, estuve en pendiente de mirar de vez en cando, pero non había visto que xa fora adxudicada. E en canto a todo o que se falou na prensa estes días, a min o que me dá mágoa é que cando incrementamos os servizos, aínda así se desvirtúe. Eu como lalinensa e como membro do Partido Popular de Lalín, se falo en clave localista ou se falo en clave egoísta, ou mellor, eu non quero para Lalín nin tan sequera unha ambulancia medicalizada, ao mellor quero un helico, quero un helicóptero. E ao mellor non quero tampouco pois un centro integral de servizos. Ao mellor prefiro un hospital, e non un comarcal, porque non son defensora del, sino que ao mellor prefiro ter un hospital de primeira línea. A realidade é que, como case todos os que estades aquí, en algún momento gobernástedes, tamén entendedes que hai que facer, o sea, que hai que priorizar. E a min dame rabia que se desvirtúe indistintamente de que poidamos querer ou non querer que se amplíe esta dotación. Alégrome que agora no pleno se fale de ambulancia, porque dou unha sensación de que tanto en redes sociais como en prensa se quería dar a transmitir que era un vehículo de apoio, como dicindo que non era unha ambulancia, e de feito insisteuse moito en isto. O sea, é unha ambulancia, efectivamente é de apoio, pero é unha ambulancia, non é un vehículo de apoio como estuveron intentando vender, porque de feito incluso eu non teño redes sociais, pero que mirei un pouco por encima, incluso hai xente que preguntaba que tipo de vehículo era entón. E efectivamente é unha ambulancia. Hei de decir que en Lalín, no PAC, contamos con 2 médicos. E isto significa que, como xa dixen en varias ocasións, aínda que eu no pleno anterior en que se falou do tema, incluso dixen, eu son das que diría, pidemos unha ambulancia medicalizada, e literalmente o dixen, para que poidamos conseguir avances, obviamente, eu son das que digo que temos que ir a máis para intentar conseguir cousas, pero ben é certo que eu como sanitaria tamén sei que unha ambulancia é medicalizada no momento en que hai un médico dentro. E nós, a día de hoxe, no PAC de Lalín, dispoñemos de 2 médicos no PAC, de tal xeito que en Lalín somos capaces de medicalizar 2 ambulancias se dado o momento coincidiran no mesmo punto, o sea, no mesmo momento cronolóxico. En canto ao que comenta o señor Vilariño, de que no CIS non se contempla,
Home, vostede dime que di que hai unha plaza de ambulancia de 70 metros cadrados. Sí, bueno, estuve revisando onta noite, é de 70 metros cadrados. Eu creo que unha ambulancia non ocupa 70 metros cadrados, de feito, creo que ocupa uns 12 metros cadrados. É dicir, o feito de que aí non se contemple, o que figura é un garaxe de 70 metros cadrados para ambulancias. Eso non significa que aí non se poidan poñer máis ambulancias. Os datos que deu Sergas, o plan funcional, e teño aquí, se quero enseño, o plan funcional é... O plan funcional... O sea, no momento en que se faga, ha de ir o que haxa nese momento no pliego de contratación. Pero vostedes están dicindo que no CIS non se contempla que se amplía a dotación. Quedalle medio minuto, señora concelleira. A maiores disto, eu creo que co CIS tamén melloraremos en acurtar os tempos, xa que vostedes o que non din tamén é que aí se contempla, di que se contempla de unha, o sea, aí vai se contemplar o garaxe de 70 metros cadrados, é dicir, que podemos ampliar a dotación de ambulancias en caso de que fora preciso, o que se necesitara van os habitáculos necesarios para que o persoal este aí. Decían vostedes que... Señora concelleira, terminou o tempo, sinto. Ten a segunda intervención. El señor Vilariño ten a palabra. Sí, eu pido flexibilidade neste debate e admitindo que menudo papelón ten a concelleira. Mire, me fala como de verdade. Claro, como o que é indefendible dá igual que non o defenda, porque non ten capacidade para facelo. Me fala de médicos, non? Eu lle vou dicir o que esta semana publicou unha médica que estivo en Lalín, 5 anos, e di así: traballei 5 anos nas urgencias do Deza. Atendíamos os concellos de Dozón, Rodeiro e Agolada, 40.000 persoas, un tercio da provincia de Pontevedra, unha población dispersa. Perdón, 40.000 persoas oncho moito medramos, Estou lendo... 40.000 persoas, no, pero vamos a ver, 40.000, pero xa se ve a falsedade de entrada, 40.000 persoas é o que ten a comarca do Deza. É o que se está referindo? No. Hostia, a ver, me deixa... Dixo Rodeiro e Dozón. No, Rodeiro e Dozón é a comarca. Bueno, déixame ler a carta que fixo público. O PAC que hai en Vila de Cruz, o PAC que hai en Silleda, atende a Vila de Cruz de Silleda. Na comarca, a ver, aquí temos dúas ambulancias. O PAC de Silleda... Aquí temos dúas ambulancias, unha con sede en Silleda, outra en Lalín. A de Silleda, Vila de Cruces, e a de Lalín, vale, Lalín, Rodeiro, Golada, me queda... E Dozón, evidentemente, vale. Entón, deixádeme... Non, Cruces vai coa de Silleda. Deixádeme ler isto e espero que o marcador vaya a cero. Vale. Creo que nunca pasei tantos apuros serios na miña profesión. Atendíamos accidentes agrícolas e de tránsito, infartos e patoloxías graves de todo tipo. E tiñamos que trasladar as emerxencias hasta Santiago, ocasionalmente a Ourense desde Dozón. O helicóptero podía supoñer un apoio, pero podía estar ocupado ou ser de noite. Nunca agradecerei o suficiente a profesionalidade e solvencia dos técnicos con base na LIN, curtidos en mil situacións dificultosas. Eles e elas foron grandes compañeros e un enorme amparo. Pero tamén lembro o difícil que era tomar a decisión de mobilizar esa ambulancia. Porque se usabas con alguén que non a precisaba estritamente, a poboación quedaba máis de 2 horas en vehículo de transporte urxente e había que recorrer o de Silleda Cruces ou xa os da provincia de Ourense, que cubrían outras áreas. A central de coordinación do 061 para min tamén é un apoio importante. Creo que o Deza sempre estivo necesitado de reforzar a súa atención á emerxencia. Haberá que estar atentos porque isto non quede moita promesa electoral máis e haberá que facer seguimento do tipo de ambulancia que se está a prometer. Fixádevos o que di unha profesional do que ti di, Seba, de que os médicos fan con ambulancia sexa medicalizada. Falso. Os profesionais, como ela, non se atrevían, e así o relata, non se atrevían a chamar a ambulancia por si podía ser aínda ser chamada por outra urxencia aínda máis grave. Isto é o que vivimos en Lalín a día de hoxe. O que promete, eu non te quero meter nesto, o que promete o Partido Popular é algo que tivemos. Mira, no 2015 xa tiñamos o que prometedes, e do 15 ao 18 aquí a tedes. Isto xa o tivemos. Que estades prometendo? O que xa tiñamos. Menuda indecencia do Partido Popular. Nestas ambulancias, ti sabes mellor que a min, que está con un só técnico, se hai unha urxencia, como pasou xa neste Concello, e non quero citalo, por se alguén da familia se sinte ofendido, foi esta ambulancia a atendelo e só tiña o técnico que fai funcións, obviamente, de condutor e non podía facer no traslado outras funcións. Verdade? Por lo tanto, con un descontrol absoluto, traballando sin ser as fins de semana. E se estaba ocupada
En desplazamentos ordinarios, de rehabilitación, por exemplo, xa non está a disposición de ninguén. Isto tivémolo. Insisto, en febreiro desaparece, porque lle deu a gaña a empresa que tiña o anterior contrato e aquí pasou algo, alguén deu explicacións. Mirade se hai descontrol sobre o mesmo. Por eso, dentro do malo, que haberá que presionar, o que haberá que presionar é que esta ambulancia, que non nos vai solucionar nada, polo menos este dotada de 2 técnicos para que non pase o que estou dicindo. Que vostedes non tiñan contemplado nada, é máis evidente, insisto, por senón no concurso estaría reflectido ese contrato. Mire, esas ambulancias que vostedes din, os médicos de aquí, os propios médicos, non querían utilizala, esta de apoio, que é o que prometen para a LIN, porque non collían físicamente nela. É unha ambulancia que tiñamos, insisto, e ensino as fotos para que non digan que é mentira, aquí están, 2015 e os últimos 3 anos, que non collía o médico e a enfermeira, só collían o paciente e o acompañante. Vai terminando, señor Vilarinho, quedalle medio minuto. Pidolle algo de flexibilidade, penso que... A ver, pero algo de flexibilidade, perdóneme. Non me pida flexibilidade, non me tome o pelo, porque vostede, que é un concelleiro, ten 3 mocións neste pleno, E por que non lle tomo o pelo? Hombre, porque, vamos a ver, parecelle pouca flexibilidade deixándolle 3 mocións neste pleno cando na Diputación o grupo do PP deixanlle 2, e a nos deixámonos 2 nos plenos. A veces deixámonos unha por urgencia, porque non lle quedaba máis remedio. Nos a vostedes lle metíamos todas as que presentaban. No, perdóneme, por urgencia. Nos a vostedes lle metíamos todo o que presentaban. Se traballaban poquito, se eran de traballar poquinho, pois non é culpa nosa. Eso non é certo, leva 3 mocións, e que pida flexibilidade. Un concelleiro con 3 mocións, por favor. Señor secretario, se lle metían todas as mocións ao PP ou non, cando nos gobernábamos? Todas non, que xa non as pedíamos nós, porque tiñamos 2. Porque costa traballo facer. Xa non as pedíamos nós. Home, non diga que costa traballo facelas cando non é normal. Se un concelleiro presenta 3 mocións, vostede quer nos ter aquí sujetos hasta as 5 da tarde, xa lle digo que non estou disposto. Non é normal. Digo o que tiña que decir, pero o que tiña que decir dixe igual en 5 minutos que en 10. Xa está ben. Continúe, por favor. Que aburrimento. Levaba 4 minutos gastados, que dáballe un minuto. Retómeo. Necesito un minuto máis, collo. Vale. Entón, vai dicir o mismo? Non vou dicir o mismo. Bueno. O que quero, e depois, mire, lle vou dar outra... Mire, estaba vendo aquí, pois para non repetir, porque non me repetí en ningún momento. O servicio, a situación das ambulancias, no servicio programado de ambulancias, tamén ten deficiencias. Tamén ten deficiencias. Como se está repetindo, e, por exemplo, por poñer un exemplo, a semana pasada, unha señora estivo, despois de ir á quimioterapia, 5 horas agardando... A ver, señor Vilariño, non queira facer un debate da sanidade. Como non? Estamos falando dunha ambulancia. Home, terá que ver coas ambulancias. Home, pero leva falando 10 minutos. Estou falando dunha ambulancia no servicio de programado. Que unha persoa, como é posible que unha persoa que vai ao servicio de quimioterapia teñan 5 horas como nas condicións que sais despois dese tratamento para volver? E isto é habitual. Claro, e o CIS que vostedes prometen contempla o mesmo persoal, pero a que estamos xogando? Estamos xogando electoralismo ou teñen que pasar, ten que morrer máis xente? Remate, non abuse da paciencia. Leva 15 minutos falando desto, por favor. Entre as dúas intervencións, leva 15 minutos, que quere votar media hora? Que pensa que só existe usted aquí? É un concelleiro, na máis, convéncese de que é un concelleiro de 21. E levamos 15 minutos aguantando o mismo. Por favor, estou lle dando... Mire, leva xa 3 minutos, casi 4 a maiores. Remate, por favor, para concluya. rematar, hoxe moito lles molesta que se fale, pero verdad? Porque non me molesta, o que quere que cumplan o reglamento. O de pleno de hoxe será unha estrategia de vostedes de decir, vamos impedir que a oposición fale. Eu houve moitos puntos que nin falei, e sin un tema que a decisión política marca a fina línea entre a vida e a morte non é importante e non se pode ter flexibilidade, xa non sei o que vai ter. En definitiva, nós pedimos como sempre pedimos, unha ambulancia medicalizada para que, desde logo, esa fina línea da vida e da morte non vaya por lado da morte. Moitas gracias, señor Vilariño, moitas gracias. Ten turno o Partido Socialista, por favor. Sobranos medio minuto para un tema... No, ten 3 minutos. Para un tema sobradamente debatido, que eu creo que a todos é un tema de piel, que nos sobra sintonía con este tema. De feito, así o fixemos en un pleno en junio, que eu creo que aprobouse unha moción por unanimidade.
E o que sí é que hai que asegurar que o que se aprobou no Parlamento, perdón, o que planteou a oposición, neste caso os socialistas e tamén o Bloque Nacionalista Galego, e por palabra do propio presidente da Xunta de Galicia asegurou que iba a haber unha ambulancia para Lalín, temos que asegurar que esa ambulancia chegue. E temos que asegurar que sea unha ambulancia, efectivamente, que reúna as condicións que son necesarias a día de hoxe. Non vamos a entrar xa no detalle, desde logo vamos a apoiar a proposta do Bloque, porque é o que falamos, podíamos facela tamén como unha proposta nosa, e además son mocións que penso que hai que traer, aunque sea todos os meses, porque hai moitas cousas necesarias en Lalín, moitas, eu non sei, pero poucas cousas son máis necesarias. E, ademais, teñen neste momento tanta unanimidade, seguro que deste pleno tamén, pero da nosa población como unha ambulancia. Por lo tanto, o noso apoio e a nosa reivindicación e, desde logo, nos estaremos moi pendientes de que esa ambulancia que se dixo no Parlamento chegue. Moitas gracias. Turno para compromiso. Hai anos, despois dun debate en televisión, eu botei en cara a Xosé Manuel Beiras unha afirmación que fixo de que os recortes nas políticas sanitarias do Partido Popular mataban a xente. Eu dixenlle que despois do debate, dixenlle que me parecera un exceso e que ninguén se merecía que lle dixesen eso. Equivoqueime, evidentemente, outra vez máis na miña vida. Equivoqueime porque é evidente que este tipo de cuestións, como a que pasou en Dozón, consiguen que a xente morra. E parto da base de que, evidentemente, o Partido Popular de Lalín non ten culpa ninguna, faltaría máis, nin desexa semellante cousa, faltaría máis. Pero si a aplicación das políticas dende Compostela con este país están provocando ese tipo de circunstancias. E deberían ter un poquinho máis de altura de miras. E insisto nos argumentos da primeira quenda que mentiuse en sede parlamentaria sobre esta cuestión gravemente diante da familia do finado. Non consta que eu saiba, se me equivoco, prego disculpas previas, ningunha sola disculpa por parte de ninguén do Goberno galego nin do presidente da Xunta cara á familia do finado por esta situación. Posteriormente, diante deles, dice exactamente o que eles querían escoitar. É moi triste o que está pasando en este país, señor rexedor e señora concelleira. Non teño ninguna dúbida que vostedes queren para Lalín unha ambulancia medicalizada, faltaría máis. Ata aí chegamos, Pero tamén lles digo que se non chega é seguramente por defecto da súa xestión, da xestión de vostedes que están gobernando en este momento. E que fagan toda a presión política, ben sexa en reunións privadas, ahora que non son oposición, ou en reunións públicas para que isto sexa necesario. Porque morre xente. E estou convencido que cada persoa que siga morrendo por falta de atención dunha ambulancia, dun servicio tan básico no século XXI, seguramente vai acabar na conciencia dos responsables políticos en ese momento. E de boas intencións non teño dúbida, pero sí teño máis dúbida das capacidades de xestións. E o gallá que me anuncien a semana que ven que efectivamente para Lalín hai unha ambulancia medicalizada con todos os sistemas. Porque o primeiro que se vai alegrar é quen lle está falando, faltaría máis. Moitas gracias. Ten a palabra a concelleira de Sanidade. Nada, eu o que quero é deixar moi claro de que, pola miña parte, eu sí que vexo que si se nos ten en conta, si se está mellorando a sanidade de Lalín, e que para poñer a diferencia sustancial que vostede, señor Paco Vilariño, non estás poñendo encima da mesa, no Concello de Lalín non había unha ambulancia de apoio como o que vai haber agora mesmo. Explícollo, non se ría porque yo vou explicar. Vostede leu os plegos de contratación do contrato actual? Do actual e do que vai a salir? Do que vai da licitación? Do anterior? O anterior. Pois voulle dicir como estaba o contrato actualmente. O contrato actualmente estaba con que no seu momento os plegos de contratación ofertaban que daban 5 puntos, o sea, puntuación para a adxudicación
se, como mellora, as empresas aportaban unha ambulancia de apoio na área de Santiago de Compostela. E con un máximo, contemplábase un máximo de compromiso dun 50%. A día de hoxe, o que temos é algo moi distinto. É unha ambulancia específica con base en la LIN, porque así se requireu, con unha puntuación nese baremo como mellora de 15 puntos, nos que se valoraba... Así se requireu. Por favor, señor Vilariño. Por que se requireu? No prego de contratación, o que piden como mellora, e leollo se vostede quere, o prego de contratación, o que pide como mellora, literalmente é a disponibilidade de vehículos adicionales para realizar servicios de apoio, que son 15 puntos. Pero para onde? Para onde? Para Mazaricos ou Ordes? Escoíteme, escoite, por favor. Lote 12 da área de transporte sanitario urxente de Santiago, un para Santiago de Compostela e outro para Lalín. É dicir, se eles ofertan como mellora o de Santiago de Compostela, non terían esa puntuación de mellora e que, polo tanto, non collerían, o sea, puntuarían diferente. O que había anteriormente era unha ambulancia de apoio do 50% que tiña que prestar o seu servicio na área de Santiago. O que temos agora é unha ambulancia cun compromiso moito maior e que ten que ter a base en Lalín, que así se indicou. Home, se para vostede non hai diferencia, entón xa me deixa claro que está xogamos dotada de hoxe aquí. persoal, de medios? Sí, é obligatorio. E onde aparece eso? Léase o pliego de contratación e léase o decreto 52, que é o que teñen que cumplir. Que vergüenza que estás dicindo. Non é ninguna vergonza, señor Paco O sea, Villarín. que claro que podo querer máis servizos. Agora xa está ben, non? Agora esta merdallada eu podo querer máis servizos, pero que dan aí de esmola para sair dun... Señor Vilariño, non interrompa, por favor. Sempre vou querer máis servizos, pero a realidade é que tampouco vou deixar que o equipare o que había actualmente. As normas e o contrato cambiou. O que pasou foi que esa ambulancia era para toda a área de Santiago, cun compromiso do 50%, e que puntuaban con 5 puntos, a diferencia do que temos agora mesmo. Eva, tes que rematar, sinto. Vale. Non tiña por que estar. A ver, señor Vilariño, non ten a palabra. Señor Vilariño, señora concelleira, suspendo o pleno. Aquí, cando un interrumpa a outro, eu suspendo o pleno. O tempo que me parece razonable, relaxadesvos e reanudamos o pleno cando eu estimo oportuno. Pois non interrumpa, digo despois o que tiña que dicir. Porque esa ambulancia estaba aquí e o sabes que coñeces a esta persoa que conducía. Ten para facer a conclusión, señora concelleira, 30 segundos. Se esta ambulancia estaba aquí, era porque eles o decidiron así, non porque estuvera requerido no prego de contratación. Ahora mismo está requerido. Explico o sentido do voto. Estémonos, votamos en contra, votamos a favor. Só un minuto, por favor. Pero un minuto non che podo dar... É que considero que é moi importante. Eva, non che vou dar un minuto. Dá a conclusión, astémonos, razón na abstención, non dis? Que me dixeches? Non, o que, aparte quero que se sepa que é unha decisión miña xa, persoal, aparte, que lle pido ao Grupo Popular de Lalín. Porque eu estou me dando conta de que aquí xogamos a políticas distintas en torno á sanidade. E eu son sanitaria e son política a día de hoxe. E creo que hai cousas que as que non se xoga e non se poden desvirtuar certas cousas. E dende aquí seguirei loitando para ter sempre as mellores prestacións en Lalín. Pero non vou permitir que se desvirtúe todo o que se está facendo a día de hoxe porque estamos ante a maior inversión sanitaria en Lalín nos últimos 3 anos con ADO, un CIS... Mira, Eva, non milites no PP. Non fagas aquí a escena. Para iso non milites no PP. Hombre, mira. A día de hoxe, en Lalín está se facendo a maior inversión... Señor Vilariño. Se vos cachou con unha mentira indecente o presidente da Xunta Mire, mentindo. repaso o prego de contratación. E mire cales son os requerimentos que lle piden a esta ambulancia aos que lle pedían no prego de contratación anterior. Estaba Lalín na licitación. O equipamento. Estaba Lalín na licitación. Figura como mellora específicamente. O agora vos ides contentar cunha esmola deste tipo. No. Non se trata de esmolas, trátase de ser realistas e de dicir a verdade e non de engañar a xente. Se non hai, non hai, e se hai, hai. Pero non hai. E as circunstancias non son as mesmas que vostedes pon. O sea, así que sea sincero vostede tamén. Se vostede non o sabe, mire o ben. Esa esmola vai cambiar... Eva, rematou o debate, que votamos? Eva, rematou o debate, que votamos? Eu quero votar en contra
porque dende hoxe quero deixar moi claro que a política se vai facer en sanidade en Lalín, mentras eu estea aquí, vai ser a política que se está facendo agora, que probablemente sea a da acción, aínda que falemos moi pouco, porque por contactos, hasta por cousas nimias, que se chaman a consellería e que se chama a xerencia, por cousas que non salen na prensa e que non teño pensado dicir, teño moi claro que a política sanitaria que se vai facer en Lalín, polo menos mentras este eu, vai ser outra. E, polo tanto, eu non vou a seguir con este xogo no que están entrando vostedes. Paco, por alusión, se quere... Vostede xa non, Paco sí que é o que presentou a moción. Non vai a mediar nada. Paco, ten a palabra. Mediar? Mediar, quere mediar con Paco. Pero non ve que Paco a vostede creo que lle quere tan ben como a min. Bueno, eu... Paco, por alusións, ten vostede a palabra para cerrar o debate. Se fai o favor. Piso o chisme. Digo que sobran esas sobradas, nunca mellor dito. Mire, é sumamente indecente, e sabes que a ti ademais teñoche aprezo, por eso non o tomes nunca en clave persoal, que o Partido Popular de Lalín vai a votar en contra de ter unha ambulancia medicalizada. O que votáchedes fai, porque se mo di o PSOE, que nunca estivo a favor dunha ambulancia medicalizada, vale. Pero es que vos emendáchedes a proposta miña, home, isto non é unha cuestión que é así. Home, Román é así, pero se non fala co teu voceiro anterior. Eu estou falando... Román, permítesme falar? Bueno, pois, mira, a ambulancia medicalizada é algo que o BNG defendeu moitas veces en solitario. Había outros modelos, e o sabíamos no anterior goberno, perfectamente válidos, con argumentacións válidas, que era unha ambulancia Paco, por favor, RSTU. Sí, que quero dicir con isto? Que a nós, que o Partido Popular cambie en 2 meses o sentido do voto, cando aquí había unha unanimidade para iso, é gravísimo. Vos non tedes, non tedes nenhuma legitimidade, mentíchedes despois dunha morte, imaginadevos o Gallá, que non sei se o escenario, pero toda apunta que pode pasar, que o escenario non volva ser o de ter máis mortes. Eva, ti sabes de sobra que este parche non é solución, o sabes moito mellor que a min. Polo tanto, aquí sí que, insisto, volvamos facer un acordo unánime respecto a pedir para Lalín por arriba e non por abaixo. Moitas gracias. Santalla, se quere, pero só por alusións personales, non me entre na moción? Non entro. Por na moción, as alusións personales, non máis. Vamos a ver, eu creo que o tema é tan importante, e eu sí que non vou Fale das alusións persoales, por favor. En cousas que a ver, non ten a palabra. É para alusións persoales. Merece a pena, se fai falta darnos un receso, pero este tema ten que salir por unanimidade. Porque é tan importante que se neste pleno non somos capaces de sacar este tema adiante, estou de acordo. Vannos tirar das orellas. Entonces, eu, por eso, che pido, Eva, pero é que non estamos representando a xente, non debemos tomar este tipo de cuestións como cousas personales, sabes? Todos representamos a nosa poboación e temos que ir máis alá, temos que ter unha visión bastante máis amplia dos temas personales. Entonces, a ver, señor Santalla, usted pide unha palabra por alusións. Estou mediando, alcalde, estou mediando... Non está mediando nada, por alusións cando fan algo de un. Xa, pero... Usted dixo que cando falaba Paco que tiña que falar por alusións. Eu quero... Que alusión lle fai Paco? Quero que a concelleira... Vostede preguntou ao seu antigo líder desta formación o tema da ambulancia medicalizada? Falou con el deso? Sí, coño, nos falamos disto, nos falamos desta vertente. Por logo. A ver, nós temos claro, porque dice Paco, que nunca quero decir, esas cousas non se deben decir, Paco, non, perdona, esas cousas non se deben decir. Nós sempre queremos unha ambulancia medicalizada, pero se non hai unha ambulancia medicalizada, lóxicamente quereremos a de soporte vital. Ou, home, que queremos é que cae unha persona dentro, iso está claro, digo eu, non? Pero ese é o que pretendemos. É dicir, efectivamente. Pero como non imos querer unha ambulancia medificada? Non é certo, mira, no que se xudicou... Non interrompades máis. A ver, vostede quere terminar a alusión. Terminou? Eva, por favor. Por alusións. Querías intervir por alusións. Tes un minuto.
Tes un minuto. Non hai máis intervencións, por favor. O que quero decir é... Está suficientemente debatido o asunto. Eu sigo tendo e terei e manterei sempre a decisión e se teño claro o que quero pedir e como quero que sea a sanidade en Lalín. Teño clarísimo, en Lalín e en todas partes. Pero tamén teño claro unha cousa, e digo desde hoxe, e pedirei ao meu partido e como grupo de goberno. Eu non vou a votar ningunha moción máis a favor cando aquí o único que se está facendo é abrir a boca. Eu teño claro, desde que cheguei aquí, incluso como oposición, que eu viña aquí para traballar. E moitas veces é un erro, non vender o que se fai. Pero non abrir a boca e non salir con aspavientos para decir o traballo que se fai non significa que non se faga un traballo. E creo no traballo que se está facendo. E creo que o que se conseguiu foi gracias a facer un traballo diferente ao que vocês fan. Moitas gracias, perfecto. Votos a favor da moción? Perdón, só unha cousa. Eva, por favor. Eva, que non che vou a dar a palabra, sinto. Eva, sinto. Eva, que eu sinto que non tes a palabra, por favor. Estou xa tema suficientemente debatido. Votos a favor da moción. Abstencións? Non hai. En contra, o Grupo Popular. Queda rexeitada. Punto número 19. Soitudo Benega de comparecencia do Pleno da Conselleira de Política Social. Ten a palabra o Benega. A ver, si neste tema, claro, cando antes falaba, cando me negou... Señor Vilariño, a ver, advirtulle unha cousa, non desvirtúen o pleno. Eu voulle dicir unha cousa, cando pidan a comparecencia dun membro do goberno, cando nos entendamos que é un tema de suficiente enxundia para comparecer, vamos a comparecer. Cando ustedes nos queiran tomar o pelo, como pedindo que comparezca Pepe Primo, que comparezca por chorradas todos os días, en todos os plenos, non. Por lo tanto, se vostede non quere debatir a moción, Paz comparece sin problema ningún, porque ten que comparecer no próximo pleno. No próximo pleno, reserva as baterías que ten. Entón, vostede quere que comparezca? Ningún problema. Non estamos de acordo, non entremos en debate. E comparece no próximo pleno e aí temos todo o debate que usted queira. E aceptamos a comparecencia, porque entendemos que este é un tema que ten peso para comparecer, punto. Así como o que pidan de Pepe Primo, entendemos que non. Correcto. Parece ben? Pero aprobase a comparecencia. Sí, claro. Perfecto. Estamos todos de acordo? Pois entón votamos. Votos en contra? Non hai. Abstencións? Non hai. Apróbase por unanimidade. Queda comparecencia de Paz para o próximo pleno. Punto 20. Soitudo Benega de comparecencia no pleno municipal do Concelleiro de Festas. Aquí xa non é o mínimo, señor Vilariño. Ten a palabra. Xa... Bueno, porque é distinto, Concho, o de Paz ten que explicarlo, claro que ten que explicarlo. Claro, o de Paz é un escandalazo padre, e isto, claro, porque... Eso creo vostede que é un escandalazo. Joder, claro, eu non falo por lo que eu penso. E isto, claro, non falamos do servizo máis importante, non falamos de algo que costa máis de 600.000 euros, pero falamos dun acordo plenario, Begoña non está, dun acordo plenario que se adoptou aquí. Un acordo plenario no seguinte sentido, que é a raíz dunha moción do BNG do mes de agosto, que era que as festas de Lalín tiveran un horario que se fixera evidente público para que a xente pudera coñecer e acceder a él sin ruido, para a xente que tiña distintas capacidades e permitir iso. E, por outro lado, a proposta do Partido Popular, que tamén houbera, pois nada, houbera fogo sin ruido, non? Ben, un acordo unánime, sí, penso que fora unánime de todos os grupos e que non se executou. Claro, a maior defensa que vin de vostedes é colgar no seu Facebook do Partido Popular un requirimento que lle facía a Policía Local a algún feirante. Eu podeme creer que falei con varios e non atopei quen dixera que falaran con eles. Agás que era que se falaba diso, pero que non se concretara por parte de ninguén. E máis, teño aquí, despois o saco, se mo negades, o teño aquí, algún feirante en concreto nas redes tamén dixo que era unha absoluta mentira,
que se cumplira que se executara ese acordo, que non houbera para nada eses horarios e que ademais que eles non tiñan ningún problema, como nos lo dixeron bastantes, como incluso decían, xa o fixemos en Pontevedra e en Pollo, non, perdón, en Pontevedra e en Marín, e para nós non tiña absolutamente ningún problema. E máis, é unha medida de máis integradora, que quero dicir con isto? Que non só vai, e así na nosa moción aparecía, non? Para os nenos, non? Que teñen distintas capacidades, que se non é por isto, obviamente, non poderían utilizalo, senón que tamén para o conxunto dos nenos, de todos os nenos, non? Que quero dicir, moitos pais, e igual tamén lle fala alguén que lle molesta moito o ruido, pois, bueno, escapamos daquel sitio das atraccións porque aquel é un auténtico desmadre de sonido, non? Xa non digamos a quen ten problemas de capacidades. E isto que vostedes demostraron é a falta de empatía nas peores festas. Xa non vou entrar nin en valorar as festas, que eu non me canso de dicir que foron as peores festas da historia de Lalín de largo, non? E penso que é un sentir moi mayoritario e unhas festas que teñen un responsable claro, non, das mesmas, a máis con bastante chulería o responsable das mesmas, non? E con bastante incapacidade tamén. Pero neste sentido, vostedes só tiñan, porque non chegará, porque se a súa defensa que lle enviaron á Policía Local unha circular, vostedes teñen obrigación de facer cumplir estes acordos, cousa que non fixeron. Por lo tanto, me parece grave, sobre todo cando se creou unhas expectativas. Comentábame moita xente, que lle aseguro, que non é do BNG, ni nunca vai votar BNG por algunha que mo dixo, que incluso había xente da comarca, en concreto esta que mo dicía de Carballiño, que quería saber cando era, que o escoitara nos medios, que o vira nos medios, non sei como, e que, pola súa situación dos seus fillos, que estaba moi interesada en saber. E, claro, eu nunca lle pude contestar, porque, como non existiu, nunca fixeron públicos esos datos, non? Por lo tanto, penso que algo tan sensible, e que só requería, no tema dos fuegos, requería gasto, era unha proposta que nin tan siquiera cumplen as súas propostas, e no tema das atraccións sen ruido, só requería un mínimo de sensibilidade e compromiso facelo, cousa que vostedes amosaron que carecen do máis mínimo ao respeto, non? Iso é o que eu quero, que vostede compareza, que o expliquen, se teñen algo para justificar, o que evidentemente evidente que non, e en función deso facer unha serie de preguntas ao respecto, non? Pero, desde logo, todas as contestacións que vostedes deron contra isto é absolutamente mentira. Moitas grazas. Turno para Partido Socialista, non? Turno para Compromiso. Suscribimos o dito polo vocero do BNG e pregamos ao Goberno sensibilidade con este tipo de cuestións. Señor concelleiro delegado, ten a palabra. Bueno, bons días de novo. Dicir que isto non foi cumprido o acordo plenario porque temos un informe da Policía Local que se entregou a todos os feirantes. Bueno, non podes dicir que sea mentira que non teño un informe de que se foi xa, pero é un problema. Dixémolo aquí no pleno pasado, volvo a repetir, antes de ser cabaleira que ser mozo de cuadros, feirantes levo 10 anos tratando con eles, sei como son, e falan con da comisión e dinlle que non lle dixeches eso, que monten ali, falas con outro, e son así, é dicir, porque a min algún, cando fostes falar con ele, chamoume, que estuvera desa oposición falando con eles. Vale, non, dixer que, vamos a ver, o problema dos puestos foi o seguinte, que o sábado, e algún día que choveu, eles tiñan para parar das 19 ás 20. É normal que, cando volvan a arrancar, se son as 20:35, non van cumprir a hora. É dicir, porque non lle pon. Algún cumpliron, non cumpliron todos, pero tamén unha cousa, aquí, desde aquí, mandouselle facelo, estaba a Policía Local avisada que miraran de que o cumpriran, trataron de mirar, hai veces que ao mellor recurreuse algunha suxerencia ou urxencia ou que a Policía Local non estuvo no seu posto e non se pode acreditar ao 100%, pero sí que realmente se cumpleu. Paco, a mí extrañame que me dixas, algún día sí. O venres, por exemplo, estuvemos nós aquí e sí que se cumpleu. Non, Paco, non o podes negar porque hasta estuveche comigo aí enfrente. Como que non se cumpleu? Se tiñan dar 7 ás 8 e non marchamos aquí ás 7:30 estaba cumprido que non tiñan o sonido.
No, home, bueno, e aparte hai outra cousa, que me pos que dicieches que escaparades aí da zona os pais e os nenos, eu vinte varias veces aí, non te vin correndo cando marchaches. Como? Dixeches que marchabades asustados polo volumen das atraccións. Eu coincidí varias veces contigo aí. Pero ti tes algo máis de inteligencia que para decir eso. Bueno, non, é que... Marchei, como dice, marchei... Non, dixeches que pais marchaban... Por favor, non interrumpa, por favor. Que ti cobres un salario público. A ver, se interrumpides, por favor, eu, cada vez que interrumpades o que este falando, cada vez que interrumpades o que este falando, corto pleno. Home, a ver... Bueno, que triste. Ten a palabra, continúe, que denlle 2 minutos, señor Pepe Cuñarro. Vamos a ver, o único que lle digo é eso, que sí que se pasou a todos, por excepto que se entregou a todos por escrito, no cal temos un informe da Policía Local da persoa que estaba, que sí que lle entregou, non temos máis nada que dicir. Moitas gracias. Señor Vilariño, ten a palabra. Mire, vostede é capaz de distinguir entre un recurso a hora de falar, cando eu digo que teñen un volumen moi elevado, digo eu di calquera, vale? Eu non escapo de ningún sitio por eso. Eu creo que hasta vostede, se fai un esforzo mental, é capaz de entender a miña expresión. Vale? Será capaz de entendelo. Eu non escapei de ningún sitio, é máis que evidente. Pero digo que teñen un volumen, para os que non temos ningún tipo de problemas a ese nivel, moi elevado. Vale? E eu estudín todos os pais. E dicir que escapas del é un recurso. Vale? Mira, eu nunha publicación dun xornal, cando puxeron isto, despois das festas, vou lerlle 4 comentarios, que os 4 van seguidos. Paso yo para que vexa que non os tarxiverso. O primeiro dun feirante. Hola, onde vostedes decían que sí que se cumplira. Hola, aunque yo fui y de los 5 días que duraron y siendo feirante la música sí que ha sonado, a ver si tienen pensado hacer algo para el año que viene. Dunha veciña, toda razón, en ningún momento as atraccións funcionaron sen ruido, solamente cando estaban apagadas. Outro, claro que houve horas sen ruido, cando estaban pechado. Outra, última, yo vivo aí, e la música sonó continuamente, hasta aburrir, non parou en ningún momento. Vostedes mentiron descaradamente. Vostedes, se me din, pois nos esquecimos de levar o control, só mandamos esa circular, pois sería... E os fogos estes que prometeron vostedes, que non falou nada deso, é cando se votaron tamén. Entón, vostedes miren nun tema como este, e vostede lle debía máis que a cara de vergonza, nun tema como este, minte descaradamente. Agora só di que foi o venres. Pero es que é mentira, o venres, cando abriron, non se fixo en ningún momento. En ningún momento. Pero agora resulta que xa dos 5 días ahora só vostedes admite que só foi o primeiro día. Só foi o primeiro día. E cando nós, mire, é que non sei como se chama. Bueno, este que puxeron aí, este comisario, a levar as festas, ese lle dixo a varias xente, algún hostelero en concreto... Non falta respeto a ninguna persona que non este aquí presente. Eu a que me falta o respeto, o trato... Ese señor non é ningún comisario político. Comisarios políticos é os que ten o DNG. É o peor comisario político que fixo as peores festas da historia de la Liga. Un tío que, ademais, igual que vostedes saíron en rolda de prensa anunciando, saíron en rolda de prensa anunciando que iba a haber fuegos e festas sin ruido. Estos saíron vostedes, con foto a toda plana un domingo. E despois non fixeron absolutamente nada. Nun tema como este, vergonza. Vergonza o que tiñan que sentir por non facelo. E non a argumentación de que o venres sí que se fixo. Mentira tamén. Señor Vilariño, ten a palabra o Partido Socialista. Non, compromiso. Bueno, eu quero decir que non dubido da vontade do goberno de cumprir ese acordo, pero non se cumpriu. Punto 1. Punto 2. Eu quero dicir que o martes das festas, sobre as 6 da tarde, na baixada esta que hai onde se pon no mercado de hortícolas nas feiras, o 3 do 18, atopeime co presidente da Comisión de Festas, en termos coloquiais, subía polas paredes porque lle comunicaran que ningún día se cumprira a cuestión do ruido. Da súa atitude, eu o que entendín é que evidentemente el sí quería que se cumprise e non se cumpriu. E digolle unha cousa, supoño que haberá un rexistro por parte da Policía Municipal tamén
desas notificacións, de que foron entregadas, de que foron recibidas, non o poño en dúbida, pero sí lle quero decir que comerciantes feirantes que, como vostede entenderá, despois de varios anos de organizar as festas de la LIN, nós tamén temos relación, e dos que temos relación hai anos xa, ademais, e falando con eles, aseguran que ese acordo non se cumpriu. Aseguran eles, e que eles foron os primeiros en non cumprilo. E que vostede quería que se cumprise, eu non o dubido. Por que non? Porque vou dubidar eso, da súa boa fe. Pero a veces en política resulta que o que queremos facer e logo non se fai é susceptible de crítica política. E sobre todo de solicitar que se corrixan ese tipo de cuestións, que para eso están os plenos. Gracias. Moitas gracias. Ten a palabra o señor Cuñarro. Bueno, eu só quero dicir que o tema do Benres citeino, señor Vilariño, por favor, o Benres só citei porque coincidimos usted e eu, e por iso que estaban as atraccións, eran as 7 da tarde, aí ante o Manhattan, e non tiñan ruído, estaban funcionando. Só citei o Benres, non dixen que só non se cumprirá o Benres. Foi o día que coincidín esta hora aquí. O sábado teño constancia das atraccións e da policía local que empezaron despois das 8 da tarde porque chovía. Entón, sí, que se me dio o sábado, sí que lle dijo que claro que non se cumpleu. É dicir, como se iba a cumplir, estaban pechadas. E despois da hora, arrancaron despois das 8, esperaron. Por favor, continúe, señor Cuñarro. Non te interrompís. Falo, por favor, estou explicando polo que che dixen o do Benres. É dicir, todos os días non estou aquí a esta hora para iso. Fríjome do que me din eles, de que algún día que sigo cumplindo. Vostedes din que non, pois non sei, non o cumplirían. Nós pasamos, do que foi parte do goberno, pasouselle a policía local para que o entregara, que tamén foi a que quedou encargada do tema dos postos, como todos os anos. Non fixamos nada, foi o acordo que lle demos e tratamos de cumplir o acordo plenario. E nada máis. Moitas gracias. Votos a favor? Señor secretario. Oposición. Abstencións. En contra. Do goberno queda rexeitada. Imos co punto... Vamos nas mocións de urxencia. Fora do orden do día, hai unha... Era a do PSOE sobre o Sagrado Corazón. No, pero hai un acordo, déxame... Hai un acordo donde falamos na Xunta a través dos portavoces e doi a palabra a Eva como concelleira de Educación para expoñela sobre o Sagrado Corazón, que non é moción, sino que é un acordo, é un comunicado, ou como se quere chamar. Sí, é un acordo, o que nos pedía o Comité de Dirección é un acordo institucional do Concello sobre a problemática do Sagrado Corazón. Mandaban unha serie de puntos que eu mandei que consultaran con Bosco e que me dixeron que estaba de acordo. A ti, por favor. Nada, eu solamente decir que este do goberno estivo atento dende o primeiro día e informando e xestionando o mellor que se podía ou hasta onde se podía o tema, neste caso, o Sagrado Corazón. Non. Vale, eu entendo que fomos todos. Vale, pois... Concelleira, por primeira vez neste pleno ten razón Cuña. Vale. Estou de acordo, entón... Non faga como fixo o PSOE, Vale. cagando na predicación. Vale? Hai un acordo dos 3 grupos políticos. Leo, por favor. Eu o que... O acordo... Home, teño aquí. Espera, vamos un segundo. Non, está aí na moción. Sí, pero non a teño aquí. O acordo foi... Era o que iba a decir, que nos reunimos co comité e o acordo, que creo que xa falaron tamén que as outras, xa falaran eles previamente co resto de forzas políticas, acordouse facer algo aquí, toma. En consenso, teño aquí. E o acordo sería apoiar públicamente as reivindicacións laborais dos traballadores do Sagrado Corazón, aos que se lles adebedan varias mensualidades, e solicitar ás distintas consellerías da Xunta de Galicia relacionadas co tema que fagan un seguimento das presuntas irregularidades que posiblemente están a producir no Sagrado Corazón e que medien no conflicto para garantir os postos de traballo e a continuidade do centro. Ese é o acordo que se firmou, o que estamos de acordo os 4 grupos políticos. Entón, se vos parece, non o debatimos, non? O sometemos a urxencia
e despois sometemos a urxencia, votamos primeiro a urxencia e depois o fondo. Votos en contra da urxencia, non hai, abstencións non hai, apróbase por unanimidade. Votamos agora o fondo, votos en contra non hai, abstencións non hai, apróbase por unanimidade. Fora do orden do día, por urxencia, hai unha modificación de crédito da urbanización da rúa Manuel Rivero, saneamento. Foi un proxecto que quedou do anterior goberno, que Maripada vos explica porque resulta que se meteu po DUSI un proxecto que o DUSI non pode levar ese proxecto que se encargou, porque o DUSI non financia unha certa de cousas. Entón, explica Maripaz que ocorre nesa calle e nese proxecto. Efectivamente, este é un proxecto que xa quedou do anterior goberno dentro da previsión das actuacións a levar a cabo dentro do DUSI, e esta modificación de crédito que hoxe traemos é para cubrir os gastos de saneamento que corresponden a esa obra, porque os gastos que corresponden ao saneamento non hai que facelos con recursos propios, non se poden incorporar como gastos elexibles dentro do DUSI. Entonces, esta partida destínase para cubrir eses gastos que están valorados polo técnico municipal. Simplemente Intervencións, o bloque non está, bloque nacionalista galego. Efectivamente, o proxecto mantense igual. Demos resposta a unha alegación que había, pero o proxecto mantense igual e isto é única e exclusivamente con fondos propios para cubrir os gastos de saneamento. Llegaré al postre. No, Juanete iba para el sitio de Fausto. Ben, Bloque Nacionalista Galego. Tócache a ti. Estás de acordo? Partido Socialista? Tamén a votar a favor da proposta tal como a explicou a teniente de alcalde. Eu non vin o expediente técnico, pero damos por feito de que se non entra dentro do plan DUSI e hai que facelo, pois vamos a apoiarlo. Moitas gracias. Non hai que facelo, débese facer. Porque podes deixar sin reformar o alcantarillado, non lle faz a separación de pluviales e fecais. Temos que levantalo. Lógicamente, non votamos por votar, falamos con Nico. Que non sei por que no DUSI non entran o alcantarillado, non sei se é unha necesidade vital, porque un alcantarillado que non ten separación de pluviales e fecais é unha urbanización exactamente igual que a poñer calquer outro chilpo, pero bueno, parece ser que os técnicos do DUSI, neste caso os Didón, dinos que hai que quitar o alcantarillado aparte, porque a mí parece un auténtico absurdo, que non hai por onde collelo, porque faz unha urbanización, vas deixar o alcantarillado sin lle tocar. Eu caso a manteca, pero bueno, eu que nos din, motivo polo que iso pagarémoslo de fondos propios e facemos esta modificación de crédito por fondos propios, vale? Compromiso por Galicia? Simplemente decir que evidentemente estamos de acordo e que é unha demostración máis de que eso que intentan vender, que entendo que moita xente non lle compra, de outra, mellor sí, de que non fixeron nada, non se corresponde coa realidade, nada máis. O de non facer nada, señor Cuña, é unha expresión. Non remate, ao executar un plan noso. Gracias. Executar un plan de ustedes que previamente deixamos nos consignado a contratada empresa que fixo o proxecto. Vale? Do DUSI. É tan certo como o resto. Ben, claro que non nos vamos poñer de acordo porque para ustedes fixeron moito, para nós non fixemos nada, e viceversa. Nós para ustedes non fixemos nada e para nós fixemos moito. Bueno, vale. E terán que valorar os veciños, porque nós non somos imparciales. Nin nós, nin ustedes. Vamos a votarlo, entonces. Votamos primeiro a urxencia. Votamos a urxencia. Votos en contra, non hai. Abstencións, non hai. A favor, por unanimidade. Votamos agora a fondo da cuestión. Votos en contra, non hai. Abstencións, non hai. Apróbase por unanimidade. Imos co terceiro punto fora do orden do día. Modificación de crédito 50P, financiamento e elaboración do estudio museológico, museográfico e museográfico. Ben, traemos isto aquí porque, bueno, parece que o pleno se enderezou un pouco e, polo tanto, tampouco quero ser malo.
A ver, explico. Había 50.000 euros para o proxecto museográfico e museológico do Plan Concellos. 50.000 euros. E 90.000 euros para a implementación dese museo. É o que había. Bueno, pois, tiño que explicar Begoña, pero está nun acto, entón teño que facelo eu. O que lles quero dicir é o seguinte, que traémoslo aquí por o seguinte, porque cando quixemos contratar, a diferencia do que fixo Lara, que, inda que non este aquí, eu digo, foi a concejala máis inútil que tuvo a democracia na LIN. Acaba de decir polo presidente das festas que non se fale en esos termos de xente que non está presente. Totalmente de acordo. Para todos. Totalmente de acordo. A ver, mire, aquí hai 50.000 euros para un proxecto museográfico e museológico. Nos puxémonos a mirar para facer o proxecto museográfico e museolóxico. Pois resulta que facer ese proxecto museográfico e museolóxico, pármense vostedes, había apartados no Plan Concellos 50.000 euros. Nós queremos pedir un cambio deses 50.000 euros por outras cousas. Non sei por qué, pero anda a concellerme dedo. Sabe por qué? E vamos facer este proxecto museográfico e museológico con un menor. Sabe por qué? Porque nos dixeron que en ningún caso unha empresa de Barcelona, outra empresa, creo que era de Madrid ou de Valladolid ou por aí, e outra empresa, dice, o máximo que pode costar un proxecto museográfico e museológico para o que vos pedides non supera os 15.000 euros. Xurulles que é verdad, porque senón nós íbamos a contratar. Xurulles que é verdad. Iso que puñan 50.000 euros, faise por 15.000 euros. Pero aquí non nos pideu ninguén máis. Porque eu dixen, a ver se vai ser que ao mellor este que lle pedimos, entón pedín a un. Oye, Begoña, extrañame moito. Como van facer isto por 15.000 euros? Como van facer isto por 15.000 euros? Pois sí, 15.000 euros máis IVA, ou 14.000 máis IVA. Un menor, dixo, eso dáse feito por un menor, non perdades aí esos cartos, facendo con un menor. Bueno, pois resulta que non contento con eso, chamamos a Onda Museo da Marioneta un concello que nos deixo vir a volta, un concello non, un museo que se chama Tópico, xa non me acordo, perdone, total, que tamén lle din, oye, isto sona ya chino. Entón, chamamos despois, aquí en Galicia, por certo, buscamos aquí en Galicia debaixo de todo a vida por haber. Total, que nos din que o proxecto museográfico e museológico faise con contrato menor, é dicir, 14.000 euros máis IVA. Non, 15.000 euros máis IVA. Interventor, os menores son de 15.000 máis IVA ao tope. 15 máis IVA. Entón, bueno, como explícolles, se lle metemos os 15.000 máis IVA aos 50 que hai na Diputación, digamos, para este fin, resulta que hasta que acabemos de executar os 15.000 máis IVA máis e certificalo, hasta que este certificado eso, non podemos dispoñer do resto que queda, sobro. Sabe, Medela, como funciona esa historia. Que eu, como non vivín o Plan Concello, vos sabedelo mellor que a min, que Begoña que o estudiou tamén. Entón, que facemos nós? Con fondos propios, unha modificación de crédito, facemos un menor para o proxecto museográfico e museológico, e eses 50.000 ímos destinar a outra cousa, porque así podemos pedir xa o cambio para a semana que ven, para outro fin, porque, como sabedes, ten que estar executado a finales do ano que ven. Danos tempo de sobra, pero se esperamos a que nos fagan o proxecto museográfico e museológico, pois ao mellor xa estamos en febreiro, marzo, co cal, cando tal, vamos a andar, despois ainda temos que pedir o cambio, e despois darán o brao, e pois quedanos 3 meses, como sempre, e andamos ca boca, como se dixo, andamos ca lengua na boca. Decir que sí, hai que recoñecer que isto ocurre por un problema de que a Administración, lexos de convertirse en máis operativa, parece ser que se convirteu na Administración de altos funcionarios. E, por lo tanto, resulta que a parte, eu sei que non lle vai gustar ao interventor nin ao secretario, pero a parte inmaterial de calquer proxecto leva o doble, valga a expresión, a parte inmaterial de calquer proxecto leva o doble de tempo que a parte material. Non debería ser, pero o que? E como hai que cumplir, non queda outra. Entón, en teoría, debíanos dar tempo de sobra, pero por medo, preferimos facer cun menor o proxecto museográfico e museológico, por iso creamos crédito, e logo despois os 50.000 destinaremos a outra cousa, obviamente, pois da mesma línea que estaba. E o motivo de facelo cun menor é non gastar deses 50.000 euros é iso, para poder ir dispoñer deles
xa ahora para pedir o cambio. Eso é o que tiño que dicir, tanto para a urxencia como para despois para o fondo da cuestión. Intervencións. Bloque Nacionalista Galego. Pise o... Perdón. No, estaba pensando que eu creo, estaba facendo repaso na miña cabeza, que eu creo que leva todos os plenos recriminándome que fale de xente e se pon terriblemente cabreado que non está presente no pleno. Pois aplique iso mesmo no caso que o fixo, non? Bueno, pero é distinto, porque esta persona foi concelleira. Sí, o señor Romero non, bastante máis educada co señor Romero ou co señor Daunez que falamos antes. Bastante máis educada e por esa boca saíron cousas moito menos ofensivas. Pero non ca mesma responsabilidade. Moito menos ofensivas da boca de Lara que desos dous elementos que falamos. Señor Vilariño, eu dixen que estábamos terminando o pleno en paz. Bueno, pero digo, vostede me pode recriminar a mí... Hombre, pero mira unha cousa, que farían vostedes, que faría vostede, especialmente vostede, que é especialmente incisivo, por non dicir outra cousa. Que diría vostede? Sabe que diría vostede? Puto escándalo maior, porque unha cousa que se pode facer por 15.000 euros, había consignado 50.000. Claro, diría eso, eu sei que o diría. Entón eu estou sendo super generoso, Concho. É certo que mencionei que non debía mencionala, de acordo, pero non é menos certo que é un escándalo mayúsculo. Unha cousa que vale como tope 15.000 euros que se consignen 50.000. Hai que mirar as cousas un pouco antes. Entón, Concho, estamos sendo generosos, non me meto o dedo no ollo. A ver, eu teño claro... A ver, eu, de verdade, a ver, non é un proxecto que o levara nin que coñeza moito, non? En todo caso, entendo que se iso vai valorado haberá algún informe que avale ese precio. Eu descoñezo o expediente, pero é evidente que ten que haber un informe. Eu cando era concelleiro... Non hai, porque cando pides o do plan concellos non tens que levar un informe. Cando nos pedíamos o plan concellos sabías o que che valían as cousas. Traballabas antes o tema, non lle ibas pedir o chou. Se pedía plan concellos para unha obra, tiña valorada esa obra. Claro, ten que ir un técnico no informe do plan. Aí hai un informe seguro. O plan concellos require os informes dos técnicos. Pode dicir que nós non o topamos, porque eso que vostede pregunto eu. Oye, quen dixo que isto que valía 50.000 euros? Aseguro eu que aí hai un informe, porque o plan concellos require Pois, a ver, señor Cuña, pero, a ver... Se fora a decir, vale 45, bueno, eu xa nin dicía nada, non? Pero, Concho, é que a mí que me chama a atención é isto. Descoñezo que vale. Bueno, pois miraremos a ese informe logo. Seguro que hai, porque no da Diputación exixenxo para... Vamos, joder, se xo exixen. Xa verán vostedes como si. E depois, mire, eu aquí tamén vou ser coherente co que sempre... Dime o secretario que sí, que tiña aquí unha memoria. Claro, é que é evidente. Que este ben ou mal, pero quero dicir, aí as cantidades van avaladas con un informe sempre. Entón, o dun técnico, cal é a cuestión? Eu aquí vou ser coherente co que sempre pensei. Vostedes que proxecto, a mí me gustaría coñecer neste punto o proxecto que teñen nisto que imos aprobar sobre o Pazo de Liñares. Digo, para que se fai isto e con que intención e con que visos nos é para facer un proxecto museográfico e museolóxico que eu que se vira a volta para, digamos, chegar a un acordo con nos que deixar ali os apetrechos que teñen. Pero que se vira a volta? Ter o Pazo inteiro, no, que se vira a volta? Home, non. Exixe ter un proxecto para o Museo de Marioneta ubicado en Liñares, non que sea todo o Pazo ali hai unha sala de Loriga, hai ali o de Gilgen, hai outro, pero extrañame, o Pazo é imposible. Isto que se vira a volta o estaba facendo xa o anterior goberno e eu as dúas rodas de prensa que escoitei de vira a volta na campaña electoral non iban nese sentido. A ver se vou ser sospeitoso eu. Non, eu refiro-me á prensa, non, eu vinlle dúas rodas de prensa en campaña electoral e non lles valía, por eso vostede está dicindo nós falamos con eles co que íbamos facer e dixémoslle se podíamos chegar a un acordo para retomar o proxecto da Marioneta e o que se nos dixo a nós, Paco, é vos facede o proxecto museográfico e museológico e cando este feito sentámonos, pero xa non nos fiamos das palabras de ninguén. E cando este feito o proxecto museográfico e museológico, antes de comprar os apetrechos, é dicir, antes de gastar os 90.000 euros, sentámonos e falamos. Obviamente, se nos din que despois non nos deixan os trastos, non continuaremos, perderemos 15.000 euros. Digo, a min algo se me escapa porque era evidente co anterior goberno, porque vostede mesmo estaba dicindo que había dotación e que se tramitou isto, estaba xestionando este proxecto. Digo, entón, o que non entendo o que pasou en campaña
E tampouco entendo que un valga e outro. Non entendo. Non me caso. Pois a mí non me pregunte, pregúntello a Lara. No, eu... Inda que non está aquí, pois te pode ver claro, na calle. A mí que me preocupa, por eso decía con ser 40, a mí me preocupa que o Pazo de Liñares cumpla unha función moitísimo máis amplia, con un protagonismo importante do Museo da Marioneta, pero desde logo que cumpla unha función moito máis amplia e que sexa un lugar dinamizador e punto de encontro da cultura, non? Por eso eu facía a pregunta, non? Vale, moitas gracias. Continuamos que a intervención Soe. Bueno, con respecto a isto, que é complicado de entender. Certo. Porque foi un dos grandes temas da campaña e da precampaña. Os que o víamos desde fora en ese momento e que non entendemos a velo, a entendelo a verdade que nos costou un pouco. Porque, claro, con un presupuesto de 50.000 euros, que se poden, que por certo, eu tamén quixera apoiar a xestión de Lara con respecto a todo o que fixo na súa concellería e máis non estando aquí, pois eu penso que hai que valorar a súa xestión. Pero con un presupuesto de 50.000 euros, se o interpreto mal, pois teredes que aclararmo. Pero sei que o grupo, pois, clamou ao cielo, non sei cantas rodas de prensa se fixeron, que as cousas non se facían, que non sei que, non sei cuánto, sei que Crespo se reuneu con eles antes, víspera das eleccións, despois das eleccións, etc. etc. Bueno. Eso é mentira, señor Santalla, por que mente? Pero... Eu reunome con eles cando ganei as eleccións, antes non. Antes que responsabilidade tiña cero. Bueno, e agora resulta que falamos de 15.000 euros. Hombre, non, bien, pues é un 15.000 máis IVA. É un contrato menor, efectivamente, tal, pero se antes 50.000 non valían para nada, non chegaban a nada, entonces agora 15.000 para que van a valer? É que non o sei, como tampouco vin o proxecto, non vin nada, é dicir, que antes tiñan moita máis superficie. Non hai proxecto, non hai proxecto. Moita máis superficie para a súa exposición do Museo Marioneta e agora vai quedar só unha vitrina, ou como vai ser o tema, porque senón estou seguro, e convencedor de vir a volta, pois supoño que salirán a dar rodas de prensa, van a salir á calle, e nós, lógicamente, teremos que apoiar. Porque, xa me dirá vostede, se antes con 50.000 non había maneira de sacar o proxecto adiante... Creo que non está entendendo a operación moi ben. É posible, pero vostede sí que me entende a mí. Vostede sí que me entende. Entonces, bueno, pois, claro, se é un contrato menor, vostedes van sacar, non sei logo para que o traen tamén ao pleno, pero bueno, en todo caso será para... A ver, por favor, Román, temos que ter ao pleno porque non temos crédito. Temos que xenerar crédito de remanentes para poder contratar o contrato menor, porque os 50.000 euros que hai, explíqueme dela como este contubernio que o sabe el. Bueno, por desfacerse dos 50.000 euros. Dela, por favor, ao final explica yo que ti vai te creer, a mí non. Por desfacerse dos 50.000 euros e plantar os 50. Non nos desfacemos deles. Non, desfacerse deles quero decir que van a dedicar outras partidas que entendo, aí sí que van ter que traerlo a pleno. Xusto. Efectivamente. Tampouco é así, Román. Entonces, o que quero decir é que a ver se nos lo explican un pouco, porque senón, visto así desde fora, pois é difícil de entender. Moitas gracias. Compromiso por Galicia. Ás veces... Perdón, me estaba rindo de algo. Ás veces sin entender as cousas acláranse mellor. No, digo que ás veces, falo por min, en determinados temas como este, mellor non dicir o que un está pensando. E, por tanto, non o vou dicir. Nada máis. Moitas gracias. A verdade é que sorullo que non, pero... Eu vou dicir que sí, pero non. É un tema no que levei decepcións persoais con xente que apreciaba realmente. Ahora podo entendelo. E se digo realmente o que penso, pois ardería Troia. Pero bueno, vamos a deixalo así. Ben, señor Santalla, foi a súa compañeira de goberno que lle explique tomando un café, Lara, de por que o fixo. Eu non lle podo explicar. Eu podo explicar porque non o entendo. Non o entendo porque supoño que tamén engañarían a ela. Quero pensalo. Non ten objeto para que lle vai poñer unha cantidad a outra. Ela poñería esa cantidad porque alguén o dixo. É así de sencillo. Porque... Por eso digo. Nós agora démonos conta ao poñernos a operar, que non había forma... Bueno,
que lles iba a decir? Se queren, vamos a votar a urxencia. Sobre este tema, queren debatir máis ou non? Señor Vilariño? Non. Alguén quere debatir máis? Vamos a votarlo entonces. Entón, primeiro votamos a urxencia da modificación de crédito esta. A modificación de crédito é de 20.000 euros, porque é 15.000 máis IVA, son 18, entón, bueno, depende do que salga, pero por aí máis ou menos saldrá. Entón, poñemos 20.000 euros para eso. Vamos a votalo. Primeiro votamos a urxencia, votos en contra, non hai. Votamos abstencións, non hai, por unanimidade. Imos agora co punto, co fondo da cuestión. Votos en contra, non hai. Abstencións, abstención da oposición toda. A favor, queda aprobado por maioría. A la que xa estamos acabando, tranquilos. Modificación de crédito, actuacións de reparación da cuberta do Lalín Arena. Ten a palabra o Concelleiro de Deportes, Avelino. Reparación provisional. Bueno, teremos esta modificación porque, bueno, como sabedes, pois o 4 de... Non, si, non, o meu non é. Os móviles ustedes cerca do chisme, inda que os teñades en silencio, acóplanse co parapeto, co altavoz. Gracias. Continúa, Avelino. Como sabedes, pois o día 4 de xullo produceuse a granizada, despois non choveu, tardouse tempo en descubrir hasta que viñeron as primeiras choivas que o tellado do Arena sufrira daños cando entrou a auga. Unha vez que isto pasou, pois o concelleiro nese momento puxose a traballar cos técnicos e ca empresa que instalou o tellado. No primeiro momento deronlle unha solución provisional que era como unha especie de pintura para tapar os ocos. Isto é ausencia, perdón por non lle quero dicir, ten que justificar a ausencia de... Claro, é o que vou facer. Deronlle para a pintura para tapar os ocos. Nas primeiras chuvias parece que, bueno, parece non aguantou, pero coas chuvias fuertes que viñeron agora, pois non aguantou. Con consecuente, procedemos a poñerlle unha lona e agora traemos isto por urxencia, porque para poderlle dar unha solución definitiva necesitaríamos, superaría a inversión dos 400.000 euros, ter eso 2 meses descoberto, e como todo o mundo entende, pois non podemos facer isto no inverno. Entón, pois, surdiu esta posibilidade de poñer unha especie de... con unha lámina xeosintética de 15 milímetros, que, bueno, segundo a empresa danos viabilidade de 20 anos. Nos, xa, de momento, poñémolo como algo provisional para poderlle dar vida ao Arena, e por iso traemos a modificación para poder reparar a cuberta e, de paso, pois, tamén van a reparar os canalós. Fan todo, cubren todo. Primeiro vamos votar a urxencia e despois entramos no fondo da cuestión. Se vos parece, na urxencia case non debatimos, votamos a urxencia e depois entramos no fondo, para non debatir dúas veces a mesma cousa. Votos en contra da urxencia? Non hai. Abstencións? Non hai. A favor? Por unanimidade, aprobas a urxencia. Ben, a parte do que dixo Avelino colleu a Delegación de Deportes xusto nesa metamorfose. Quen sabía deso, pois, era César, e máis eu, o que pasou ca coberta do Lalín Arena, que por segunda vez rompeu cun pedrazo. A empresa que o puxo, que é unha empresa solvente, que é a empresa Framiñán, obviamente, cando nós non nos enteramos que rompera hasta que choveu dentro, porque houve pedrazo, aquí en Lalín romperon moitos tellados, pero Lalín Arena, como é como unha especie de colchón, se anduvestes pola cima do Lalín Arena, polo tellado, podería delo comprobar. Como é como unha especie de colchón, nin por asomo pensamos que rompera iso. Bueno, cando empezou a chover, e cando subimos en riba, vemos que está todo carteado. Chamamos á empresa, que eu mesmo había contratado no último ano de mandato, e dixen á empresa, oye, mira o que pasa con isto é normal. Pois non é normal. A empresa trouxe aquí o colocador, que é un colocador dos bos que hai en Galicia, a subcontrata que fixo neste caso Framiñán, é un bo colocador, ademais de reconocido prestixio, e dixo que lle extrañaba moito que eso rompera co pedrazo. Que probablemente a lona acartonara, ten un nombre técnico que non sei como se chama, bueno, puxose rígida, e entonces perdeu flexibilidade, entón o caer a bola de xeo rompeuna. Ben, en teoría, esa lona ten unha garantía de 10 anos, en teoría. Bueno, esa é a garantía que dá o fabricante.
Entón, o que se fixo foi coller unha muestra, bueno, neste caso 2 ou 3, as que dixo a empresa, e mandarnos a analizar o único instituto que hai en España. Entón, nestes momentos, están analizando a resistencia da lona para ver se hai que executar o seguro do fabricante da lona, que probablemente non o podemos saber, pero hai posibilidades de que así sexa, ou polo menos é o que me din a min, pero eu non son técnico. Entón, a lona que tiña un seguro de 10 anos, pois durou 5. Durou 5. É certo que foi por un pedrazo, pero non debería haber roto. Puxémonos a mirar as distintas posibilidades que había. Ninguna deles se podía executar neste plazo, porque había que fazer un proxecto que era, estamos falando de entre 280 e 1.000 euros, caso de poñer unha lona de última xeración, en vez de ser do país que era, pois esta era americana, habría esa posibilidad de poñela por encima da que hai, con unha inversión de 280.000 euros aproximadamente, ese era un presuposto solo, que despois sería o que sería do concurso. E a outra opción era quitar todo, é dicir, deixar a lámina, quitar a lana de roca, máis as 2 lonas que hai, e poñer unha nova. E entón, eso iría 60.000 euros máis caro. Ese é o presuposto que nos deron e que teño ali en riba. Bueno, dixemos, bueno, pois, entón a solución cal é? A solución que me dan é, mandamos unha pintura siliconada que aguanta o inverno e logo tedes tempo de fazer un proxecto, axudicalo, e cando acaben, digamos, os torneos, nos meses de verão, pois ponse, porque se executase máis ou menos en 20-30 días. É unha execución rápida, incluso menos. Bueno, pois con esa idea traballábamos. Entón, deronnos o modelo de pintura, compramos a pintura, botámoslla, e como di Abelino, porque subivino eu, que subín ali, creo que é a quinta vez que subo acima da arena, pois resulta que aguantou, pero aguantou pouco. En canto que choveu un pouco fuerte, todo aquilo reventou todo e meteu a auga para baixo. Entón eu volvín chamar á empresa e dixen, oi, mira, que pasou isto? Entón, agora, pois viñeron e dixeronnos, bueno, é unha solución que quería, pero aí sí que non hai unanimidade, unha solución que quería era, sai quitar a chapa toda, poñer panel sándwich e acabábase para sempre. Que ocorre? Que a Lalín Arena ten moi pouca caída. Entón, o que nos din é que, ao ter tan pouca caída, que ten o 2,5%, resulta que para o suelo, perdón, para a chapa sándwich, o mínimo que fai falta, dicen que aconsellan o mínimo 5%. Ali hai a mitad, o 2,5%. Entón, dime, como hai que solapar as distintas lamas que non garantizan a estanquidade. Se non garantizan a estanquidade non vale, porque habrá que facer algo definitivo. Por certo, que ese segundo techo puxémoslo sin que o Concello lle costara un duro, executando un aval que había de Galla. Iso contratamos yo no Soframiñán, pero executando un aval de Galla. O Concello dese segundo techo non pagou nada. É certo que rompeu, pero seguro que por culpa da empresa non, porque se saleu mala partida, ahora ímolo ver, pois saleu mala partida. Entón, a chapa sándwich dicen que empatándoa, que con menos desa pendente que non funciona. Pero falamos con outra empresa especializada no tema, falo do panel sándwich, e dixo que para meter unha con outra, para solapar unha con outra, que 2,5% de pendiente, que é moi pouco, efectivamente. Pero que se fai todo un tramo, ten que vir nun transporte especial, pero é o que mide, por exemplo, unha aspa dun eólico, é o que mide. Que así que podría vir, entonces desde o cume, que o cume iría así, que o cal aquí non hai problema de sellalo, e chegaría hasta a canaleta, que o cal, efectivamente, hai moi pouco impedimento, moi pouca pendente, pero faríase unha lama única, desde o cumeo hasta a canaleta. Iso sería unha solución definitiva. Obviamente, eu non son técnico, hai que estudialo. Agora temos un problema que facemos todo o inverno, e máis hasta que eso se poida facer, que ten que ser no brao. Pois surgenos esta posibilidade que hai de poñer unha lona, que nos dicen que esa lona, bueno, ese material, que poda aguantar 20 anos, ese é o que nos din, pero eu sei que é unha solución provisional. Imos facer algo provisional, porque ese techo non vai aguantar, porque ese techo ten un problema, e é que cando hai o sol, cando pega o sol directamente, o techo negro dilata moito, a bomba para arriba, e despois pode vir o aire e arranco. Entón, vamos poñer a solución provisional porque non topamos outra. Non topamos outra mellor. Había dúas, unha poñer unha especie de microfilm e máis a goma, e resulta que o técnico estuvo as vendo e dixo que, bueno, cada lona tiña máis garantía, entre outras cousas, porque a casa nos dá unha garantía.
danos unha garantía relativa, pero eu xa sei que non é definitivo, pero, bueno, a ver como se comporta, tamén o imos vendo, e tamén o veremos despois no Brao. En todo caso, eu xa non me fío, porque o tema de lonas non me fío, porque é a segunda vez que pasa, e, por tanto, como non me fío, vamos mirar, pero eu sei que é unha solución profesional. Claro, estamos falando de 40 e pico mil euros masiva, frente ao que vale poñer o techo, que son 300 e pico mil euros. Bueno, 300 e pico mil euros que se vai en panel sándwich, probablemente sea moito máis. Bueno, moito máis, algo máis. Pero vámoslo a ver, eu comprométome a darlles a información cando teñamos o estudio, porque como hai diversas opinións sobre o da lonas ou non, eu se pode evitar as lonas, non quero volver poñer ali lonas, pero se non se poden evitar, pois non queda máis remedio. Estuve no César en primeira persona, que ali estuvemos barrendo auga máis dun día ali na cima, pero iso agora xa non ten solución, porque as lonas que ven, bueno, inda que esta sexa máis fuerte, agora esta americana dá unha garantía de 20 anos. Bueno, pero que a outra deron unha garantía de 10 e non durou nin a mitad. Ben, ese é o que teño que dicir con respecto a esta modificación de decreto. Señor Vilariño, ten a palabra. Claro, a mí o único que me fastidia aquí é escoitalos a vostedes que isto culpa do anterior goberno. Non, eu non lle estou botando culpa ninguna a vostedes. Dixeron públicamente, sí que dixeron públicamente estes días. Que chovera no Lalín Arena que era culpa do anterior goberno? Nunca ninguén o dixo. Sí. Díxechelo algunha vez? Claro, é que de verdade é moi triste. Claro. É moi triste. Por so dixemos en tono a mea culpa. Se alguén do meu goberno dixo eso, é que desconocía por completo o que estaba pasando ali. Pois fale cos de prensa ou... Vale. Se alguén do meu goberno dixo eso, que era culpa... Outra cousa é a xestión do Lalín Arena, non confundamos. Non. O que chovera é un error, non é certo. Choveu por culpa, desde logo, eso non foi culpa de vostedes. Culpa de vostedes eran outras cousas, pero que chovera ali... Ahora, se lles caera o pedrazo, tamén iba a chover con ustedes. Sí, igual a solución que aplicaron... Que, por certo, van caer moito máis pedrazos, porque agora, eso... cada pouco, por desgracia, vai haber pedrazos. O cambio climático é por culpa do bloco, o cambio climático. O meu coche outro pedrazo xa non che aguanta, que xa non o quixeron arreglar, deixa de pedrazo. Pero, en todo caso... Ben, aclarado este punto, pois nada, hai unha solución que non funcionou. Claro, o debate aquí era, claro, vamos gastar uns cartos que non van ter continuidade, pero efectivamente... É certo, eu non engaño a ninguén. Exacto. Eu creo que a situación é insustible. Eu ver esta semana como adestraban, por exemplo, cando fun buscar a miña filla o pabillón vello, que onde adestra sempre. Ali nas pistas do... Cemento. Sí, os cadetes de balomán era algo que non mo creía porque nunca vira tal cousa, non? Pero efectivamente é o que está pasando, non? E menos mal porque as instalacións do vello pabillón, que eu sempre digo que algún día seremos dignos con elas e faremos unha especie de museo polo que se teñen empregado, ese pabillón vello que lle chamamos, pois dan ainda albergado ali. Como se nota que usted como xogou ali tenlle cariño? Eu prefiro que o balomán... Bueno, hasta Abelino foi outro día ali. Atopeime ali con Abelino no balomán que tamén me alegrou velo vendo deporte. Entón, a cuestión, bueno, é evidente que hai que buscar unha solución xa, non? E a máis urxente, a máis rápida, e nos entendemos que o que falábamos antes, non? Se en algún sitio se practica deporte en Lalín e hai que buscar unha solución xa. Moitas gracias. Partido Socialista. Bueno, pues nós pensamos que aquí hai que plantearse dúas cousas. Unha cuestión clara de xestión e outra cuestión, bueno, posiblemente máis técnica, que tamén quixera referirme un pouco a ela en canto ao tellado, ao futuro tellado, al menos. Pero non estou dicindo nada que non dixera anteriormente o concelleiro actual de Deportes. Caeu unha granizada o 4 de xullo e non nos enteramos hasta que choveu, ou hasta que choveu ben. Entonces, eu penso que o da granizada enterámonos todos. É dicir, parece que os únicos que non se enteraron foi o equipo do goberno. O equipo e máis os asesores, que os asesores
para algo teñen que estar. Eu xa sei que están agora full time preparando o agosto do día 2, eso xa o sabemos. Pero que se prepara o agosto do día 2 non se tapan os buratos. Entonces, señor Crespo... Que quere que o tapen os asesores? Señor Crespo... Non sea tan malo. A vostede o que lle pasou é que usted contaba que o cambio climático non choverá hasta diciembre. Pero resulta que choveu antes, porque o cambio climático é o que ten. Este ano para nós é un ano normal. Está vindo un ano normal e está chovendo cando ten que chover. Está vindo unha primavera de outono extraordinaria. E como se lle adelantou a choiva, pois pillounos a ustedes enredados noutras cousas. Miren, é obvio que aí hai unha deficiencia estrutural da construción, está claro, está claro. Pero o señor Crespo, que é máis de acción e non tanto de intención, vese tamén que ten fallos como o resto dos seres humanos. Cierto. O señor Crespo é tamén de intención. El tiña intención de arreglarlo. Gústame o calificativo eso, é máis de acción que de intención. El tiña intención de arreglarlo, tiña boa intención, pero a intención non chega porque estou seguro que, casi seguro, porque senón sería unha responsabilidade política xa moi grande, que nin siquiera o anterior concelleiro, señor César, lle dixo, oye, mira ese tellado que se chove non vaya a ser que rompera a lona e estei goteando por todos lados. Bueno, en todo caso, póñanse a traballar, hombre, póñanse a traballar porque ustedes están agobiados por o traballo que lle deixou o anterior goberno. Eu, posiblemente que sea, a miña compañeira Alba tamén, dos máis novatos aquí neste pleno, vemos que todas as partidas, partida presupuestaria, remanente do 18, ustedes non dan gastado o que teñen, pero o que teñen que poñerse é a traballar, señor Crespo, porque senón vai volver chover, seguramente este fin de semana volver chover, e temos o... Perdón? Temos o chollo sin arreglar. Mire, só unha consideración de tipo técnico, dúas. Aquí Alba é unha experta en seguros. É posible que non fixeran ben a petición da responsabilidade civil do seguro? Pense-o ben. Usted quen lle puxo naquele momento a lona foi unha empresa. E en canto a chapa sándwich, eu non vou facer ninguna valoración da chapa sándwich, máis que en positivo. Pero eu se quere, con usted tomamos un café e digo-lle como se fai. Non se preocupe usted por 2 centímetros, digo eu como se pode facer, ou senón que lle diga a un técnico, que para iso están. Pois veo un empresario e malo colocador e trouxeron a unha mellor empresa que en teoría que eu non conozco, os que a mellor colocador de chapa sándwich de Galicia, e dixeronlle que con 2,5, que o mínimo, trouxeron unha folla técnica, os que enseño, que dixeron que o mínimo é 5% para que funcione. Bueno, se usted me dixera que tiña que ter unha pendiente do 10%, pois bueno, podría ser tamén, pero se usted me está dicindo que a diferencia é 2,5%, estou seguro... É case plan, Román? Xa o sei, pero estou seguro que algunha fórmula haberá para poñer esa chapa sangue que se a nós nos pide consello, xa lle dicimos agora mesmo que sería o que ten que facer, porque efectivamente non sería unha coberta para 5 anos ou para 10, senón que sería unha coberta para moitos máis anos. Ben, compromiso por Galicia. Estamos a favor da modificación e da necesidade de canto antes que puedan volver á normalidade as actividades deportivas. A mí sorprende, é un dato que me sorprende bastante, porque este non o coñecía no área o da inclinación do 2,5%, porque pasan máis edificios municipais, é unha das causas polas que, por exemplo, entra a chuvia de xeito recurrente no Salón Teatro, precisamente, esa inclinación que é da mesma porcentaxe, non? E iso supoño que o firma algún arquitecto ou algún director técnico de obra. É unha mostra absoluta de incapacidade, máis tendo en conta a climatoloxía que temos en Lalín. Non sei quen firma, a verdade que neste momento non o sei, eses proxectos, pero é sorprendente porque son as mesmas eivas. Santiago de Naos, foi o que fixo o proxecto. Por certo, que fixo moitas instalacións deportivas en Galicia. E a verdade é que os arquitectos teñen todos un problema, e é que non se dan conta, desde logo, a min non creo que me volva a pasar.
nestes 4 anos, e é que teñen unha manía de meter as aguas por dentro, sabendo que os canalos se tupen, e teñen outra manía de que non se pode ver porque estéticamente, bueno, aquí no Concello funciona ben as lamas, por que? Porque está metida a lama esa mismo que ten o Lalín Arena, ten a metida, e por riba ten uns croios de cuarzo que se caen pedras, rompen ali, e o sol non lle dá directamente, e, polo tanto, rayos suba, non joden non fastidian a goma. Por lo tanto, está claro que o aire libre non funciona ben, por moito que digan. Pero, en todo caso, é unha manía en xeral dos arquitectos, especialmente os galegos, cando en Galicia saben que chove todos os anos, máis ou menos, pero chove. Por lo tanto, é unha manía que teñen, é unha das cousas que vamos mirar cando reformemos a Liga Arena, é a posibilidade de quitar o canalóns para fora. E se non os canalóns, polo menos, se non se dá a quitar o canalón pola estrutura do edificio, sacar todas as baixantes que baixan polo medio da historia, da parede, que quitalos para fora, van quedar feos, pero van ser operativos, porque senón o problema é que non hai forma humana de dalos mantidos. É unha manía que teñen todos os arquitectos. No Colexio Manuel Rivero, novo, fixos hai pouco, as augas do ximnasio están así para dentro. E teñen unha canalenta polo medio e unha tubería de 20 para sair. Cando caeu unha tronada, choveu no medio do gimnasio. Por qué? Porque a tubería de 20 non dá evacuado para sacar o canalón. Pero como ten que ter un canalón no medio do gimnasio? Non se pode facer en vez de así, porque estéticamente é mellor. Por non sei pon a foto aérea, porque por outra cousa non. Unha cousa só. Son amigo de... Bueno, ahora venderon a empresa de un dos donos de Gaia, de Amador, nos que estiveron, bueno, facendo o proxecto este, e eu non hai moito preguntei por esta cuestión, precisamente. Dicíame que seguiran os mesmos criterios que para outras construccións semellantes que fixeran en Valencia. E claro, eu decíalle, pero eu decíalle que en Valencia, que lóxicamente non había, pero ele falábame... Non hai xiada? No, pero hai gota fría tamén, e que evacuaban sen ningún tipo de problema ali, é o que me decía... No, pero aquí a lona o que acarteou foi 40 grados en agosto e menos 5 no inverno a xiada. Eso foi o que cuarteou, perdeu a elasticidade, que para min, ainda que non sei como vai sair, pero seguro que está mal a lona por culpa do sol e da xiada. Ben, vamos a votalo, entón, votamos a urxencia. A urxencia xa votamos, non? Votamos o fondo. Votamos o fondo. Votos en contra? Non hai. Abstencións? Non hai. Por unanimidade. Moitas gracias. Imos ca última, que é unha modificación de crédito que lle explico en 5 minutos como é. Mire, a banda de Lalín quedou sin director cando se foi a señora Rubio. Quedou sin director e, obviamente, non queda máis remedio que poñerlle un director. O director da banda de música tradicionalmente pagou no Concello de Lalín. Tradicionalmente, desde que se refundou, época de Tuno Valdés, que eu que non entendía moito deso, entre ela e Manolo Gómez, sempre tiveron unha especial preocupación con ese tema, e o Concello de Lalín pagaba a banda, pagaba o director da banda. Non sin certos conflitos por parte das outras bandas, porque vían como a banda de Lalín se lle pagaba o director e as outras non se lle pagaba o director. Era sempre un tema que traía a colación o que levaba a banda de Vilatuxe, o señor José, e que tiña cada agarrada con Tuno Valdés que non vos podedes imaginar. Obviamente eu puñéme de perfil, pero no fondo eu entendo que teñen a mesma razón, que teñen razón. En todo caso, nós no programa electoral levamos unha cousa que era claro que o equivalente aos costos dos directores pagarlo a todas as bandas, a todas, e a de Lalín non vai ser unha excepción, nin vai ter outra mellora. No seu momento, a solución que se lle buscou, desde o meu punto de vista non acertada, é que se contrataba un director para o conservatorio que, daquela maneira, facía de director da banda. Todo foi ben con Marcel Bambrí, todo foi ben con Fernando V. Arias, e logo despois foi mal con Bran Snickers. E é que a banda non o quixo, botaron fora, e nos quedounos aí unha rémora que herdaste la vos, pero xusto connosco, quedou aí cobrando como director dun conservatorio alguén que non era o director do conservatorio de feito. De dereito sí, pero de feito non. Entón quedou aí nunha situación en terra de naide e ao final tiña un compromiso connosco de que no brao do ano 2015 se iba. Como perdemos as eleccións, non se foi. E tuvestes
arreglastes despois vos con el, pero 2 anos despois. Entón, bueno, o tema, claro, o tema é que eu non me parece que eso sexa razonable, por lo tanto o conservatorio ten que funcionar por unha rama e a banda por outro. Entón, nós o que preferimos é o que pactei ca banda, e comento yo agora a vostedes, é que lle vamos dar unha subvención para contratar o profesor, pero contratan eles. Están de acordo, entón nos damos unha subvención, en vez de contratar o Concello e metelo o director do conservatorio, que non exerce e que realmente o que é o director da banda, o mellor é que sea só o director da banda, entón damos unha subvención. Entón, como para o ano que ven, no presuposto do ano que ven, queremos meter unha partida para facerlle frente aos directores das bandas, incluída a de la LIN, quédanos porque nos dicen que, lóxicamente, teñen que preparar o concerto de fin de ano, etc., e, por tanto, que lle fai falta o tempo e que queren contar con director xa. E, entón, nós o que aprobamos é, para pagarlle daqui a final de ano, facemos unha modificación de crédito para poder darlle unha subvención á banda de la LIN para actividades, a fin de que paguen eles directamente o director e non sexamos, nos pagamos, ou sea, esta casa paga yo indirectamente, pero que non contratan son eles, co cal quitámolo do conservatorio, que entendemos que facilítanos moito as cousas. Ese é o motivo de que traigamos unha modificación de crédito para hoxe aquí, por urxencia, motivado para que poidan pagarlle, que non chegará a tempo de todo, pero polo menos eles dixeronme que podían adelantar eles algunha nómina, co cal, pois, a idea é pagarlle desde aquí a final de ano, é dicir, os meses de outubro, bueno, o que outubro, novembro, decembro, pois pagarlle, o que queda de outubro, pagarlle o equivalente ao que costa o director e que o contraten xa, porque senón non dan preparado nin o concerto de fin de ano. É un pouco a idea que traemos aquí esta notificación. E votamos a urxencia e despois entramos no fondo da cuestión, se vos parece. Votos en contra, a urxencia me refero. Abstencións, a favor, aprobase por unanimidade. Entramos no debate. Bloque Nacionalista Galego. Eu entendo que isto vai contratar o padroado, polo que estou escoitando. Non. Nos damos unha subvención nominativa a banda para quitalo do padroado. O que queremos é quitalo do padroado, que bastante dolor de cabeza nos dou. E unha pregunta, por que onte non houve padroado? Incumplíndose... Pero que chegamos a un acordo, teránse que cumplir os prazos. Os xoves antes de cada pleno hai padroado. Onte volveu a non existir padroado, nin convocatoria, nin nada. Isto non é nada serio, Bueno, pero quero dicir, isto é como os plenos. Os plenos acordamos un calendario, vale. Bueno, Paco, tes razón, pero se vamos ter a semana que ven, despois xa se volverá a normalidade. Que tes razón, digo. Que tes razón, pero eu desta semana vámoslo ter para a seguinte... O normal é que isto, no padroado, ainda que irades desligar, se tratara... No, pero, a ver, no padroado vai haber, agora vai haber probablemente unha ou dúas sesións, motivado porque antes de aprobar os orzamentos do Concello, temos que aprobar os orzamentos do padroado. Entón, se todo vai ben, e o interventor pois lle dá tempo, pois eu calculo que máis pronto que tarde está ultimando os orzamentos do ano 19. Entón, convocaremos po día anterior o padroado, aprobar os orzamentos do padroado, e pois aprobamos os do Concello aquí. Entón, en canto que teñamos documentación, xa vola pasamos para poder convocar as comisións informativas e, como antes dixemos, pois, poder ter un pleno dos presupostos a parte do que é o pleno ordinario. Entón, témolo para a semana, César. Eu dixeronme que había uns asuntos aí de intervención, unhas facturas e que daría máis a semana que ven. Entón, en canto as teña que convoco. Vale, pois entón o lunes se remite a intervención á Secretaría, para a semana témolo cunha semana de retraso. E a Comisión Executiva está se reunindo? Se algunha vez reunimos, pero sempre con temas, pola conta que nos ten, sempre con temas, Aí sí que se reúne, non? Paco, non sexa vostede malo. E xa me entende, porque o padroado tamén. Vale? Sí, pero asegúrolle que ten asuntos pola Comisión Executiva, eu que debulla, é como a Comisión do Goberno do Concello, é que debulla casi todo. Pois a última reunión da Comisión Executiva estuvemos ali hora e media, e non precisamente tocando o claribencho, non estivemos traballando hora e media, porque entre outras cousas queremos reabrir o Seminario de Estudos do DEZA,
estuvemos mirando, para que sexa plural. Eu xa vos dixen que podedes opinar e falar de quen estimedes oportuno, e así o vamos a facer. Ben, Partido Socialista, Román. Bueno, pues nos con este tema, a verdad que un pouco tamén en consonancia co que falábamos antes. Quédanos algunha cuestión por saber, ou se non entendín ben, quen vai a contratar o director? Entendo que será a xunta directiva, o sea, entendí que era a banda. Pero A banda, a quen lle dé a gana. Obviamente, eles, non cabe duda, que contan con os apoios, ou non poden contratar, eu non vos engaño. Eu, desde logo, non lle vou dicir a banda quen ten que contratar, vai contratar a banda quen quera, e o que contrata a banda vou non apoiar. Bueno, pues nós vamos a votar a favor porque, efectivamente, pues, si estamos dicindo que o noso Concello é un Concello de músicos e que temos que apoiálo en Vilatuxe, que temos que apoiálo en todos os lados, lógicamente, pues, aquí na Cabanda de Lalín, pues, en términos parecidos. O que sí, bueno, pues, a ver si somos capaces de arranxar o antes posible non só este déficit, senón algúns déficits que hai por aí, que somos conscientes que os veñen arrastrando desde fai tempo, pero, lógicamente, que temos que intentar arranxalos. Moitas gracias. Compromiso. Ben, é un tema polo da cultura de Lalín no que non quero entrar demasiado. A min sorpréndeme porque, por unha cuestión, nos intentamos varias vías cos técnicos municipais, tamén a vía da subvención para poder contratar aos profesores de trompa e trompeta. Removimos, xa falamos na reunión anterior do Empadroado, Roma con Santiago. Díxonos que non era posible facer isto. Tamén en numerosas ocasións intentamos, polas cuestións da productividade, incrementarlle os pagamentos a Isamel María Rubio, e só foi posible en unha ocasión. E a mí me sorprende, e teño dúbidas sobre a legalidade da cuestión, que se poida contratar un director de banda mediante unha subvención cando non se pode contratar no pasado profesores de trompa e trompeta. Pero non penso nin pedir ningún informe, nin a Secretaría, nin a Asesoría Xurídica. Eu creo que é solvente que a banda teña director ou directora e que haxa profesores de trompa e trompeta. Pero hai cuestións que, cando menos, e non é culpa, evidentemente, en este caso, dos políticos, me sorprenden. Ben, eu só para aclararlle, falamos de cousas razonablemente distintas. Eu sei que vostedes non o arreglaron, pero sei que se preocuparon para intentar solucionar o profesor de trompa e trompeta. Nós tamén, desde o minuto 1, foi unha preocupación importante nosa. E creo que lle buscamos unha solución. E temos unha solución. Pero esta é unha cousa totalmente distinta. Esta é a contratación fai na banda. O sea, o padroado non vai ter nada que ver ca banda. No, pero é que a profesor de trompa e trompeta non vamos contratar por esa vía, se vamos contratar como membro dentro do padroado. Por iso fixemos unha catalogación de posto de traballo dentro do padroado. O director da banda queda totalmente ao marxen, precisamente o sacamos ao marxen para liberarnos, porque senón non dábamos feito outro tampouco. Entón, iso sonlle moitas horas de traballo. É que isto é unha contratación que fai a banda. Nós damoslle unha subvención á banda. Antes o Concello contrataba o director da banda, agora non, damoslle unha subvención. Porque a ensinanza do conservatorio é arreglada, entón temos que telo na nosa RPT. O director da banda non, pero o profesor de trompa e trompeta ten que estar na catalogación de posto de traballo. Asegurolle que démoslle voltas a eso, Asegurolle que, mira, Begoña, Maripaz e eu preocupámonos bastante deso, e para buscarlle solución vímonos micos, aseguro yo. Ben, vamos a votalo. Aquí a urgencia votámosla xa, non se hace así. A urgencia está votada, sí. Vamos a votar. Votos en contra? Non hai. Abstencións? Non hai. Apróbase por unanimidade. Antes de levantar o pleno, pediríalles, se son tan amables, rogos e preguntas, se os poden mandar ao secretario por correo electrónico e que os incluya no pleno, vale, porque son as 4:30 da tarde, un servidor tiña que ir ao homenaxe de Fausto, que se jubila Fausto, que ti conócelo perfectamente. Fausto non lle fan o homenaje, tiña que estar ás 3 en Pontevedra, chegarei ao café, pero vou ir porque lle debo obligación. Eu, alcalde, a mí lévame, sabedes, medio minuto. Sí. Medio minuto. Esta segunda parte do pleno, a verdad que funcionou moderadamente ben, ve que a oposición responsable, señor alcalde,
e pídolle que, referente ao tema da radio, Se dixen que iso iba a convocar unha reunión, pero sabe unha cousa, a reunión vai ser por escrito. Bien. Eu vou poñer reunidos, fulano, citano e mengano, acordan. Pois perfecto. E, lóxicamente, tamén, sabe unha cousa, que iso non lle iba a poñer, eu voulle poñer, antes tiñamos, e agora eu propoño. Para que non me digan que non hai ninguna mellora, porque hai o doble de tempo. E un rogo a este pleno. Hai cousas de moito contido e eu penso que dá tranquilamente para 2 plenos. É dicir, non fai falta cargar isto porque a xente tamén nos quere seguir, quere Román, escoitar. xa temos un pleno extraordinario para o presuposto. Despois temos o ordinario. Que quere, ter un pleno cada semana? A xente quere seguirnos, quere escoitarnos, pero que é imposible hasta as 4 da tarde. Querán seguirlos a escoitalos os seus acólitos, porque a xente se pon a escoitar un pleno, non creo que haxa moitos que escoiten un pleno. A ver, eu precisamente non son o que quero os plenos. Eu que sei o que lles propoñería, se vostedes queren, é algo que ao mellor podía ser interesante, e é os plenos que os preparemos o día anterior, e os plenos se os puderan poñer ás 8 da mañá, porque así acabábamos a unha hora decente para xantar, joder. Pero ás 8 da mañán sería unha... Mira, primeiro fun o primeiro que non quixen os plenos ás 8, pensando que iban durar 3-4 horas. Pero ahora, visto que duran, supoñemos ás 8 da mañá, o normal é que... Eu explico por que non. Por que? Porque... E sobre todo porque para poder consultar... Para poder consultar, como mínimo ás 9, para poder consultar algo cos técnicos. Pero plenos tarde, non terminamos para xantar nunca. A min, unha cuestión que di Román... Falamos na xunta de portavoces. E xa o dixemos no pleno e na xunta de voceiros. Podemos facer a ver varios se vai, a ver se che vou preguntar pola Comisión Ejecutiva do Patronato. Levantamos a sesión. Queda para a reunión de voceiros. Ti queres plenos como a churros? É que Román...